Ben, pois moi bo día. Imos dar inicio a esta sesión plenaria, ordinaria, do mes de maio. Infelizmente, imos facelo gardando un minuto de silencio polas vítimas de violencia de xénero desde o último pleno. Ben, a continuación e antes de dar inicio ao que é o desenvolvemento dos puntos da sesión, é un placer para nós recibirmos aquí e ter o abeiro xustamente da declaración institucional feita por unanimidade de todos os grupos que conforman a Corporación de Apoio ás Persoas Afectadas por ela, a María Jesús Seoane, Susi, vicepresidenta de Agaela. Tamén lle damos a benvida a Fran, tamén de Agaela. Cando queira, pois pode comezar. Moitas grazas. Antes de comezar, quería facer público o agradecemento en nome de todos os afectados, os enfermos, a Gaela e no noso propio nome, por suposto. Estar en Santiago, estar na capital galega é sempre un motivo de ledicia e hoxe é un motivo de orgullo ao ser consciente de que toda a corporación apoia estar ao carón dos enfermos. Pido desculpas se falo un pouco lento, pero a enfermidade fai o seu terrible traballo e teño que parar de vez en cando a tomar aire. Penso que igual tamén é bo porque neses momentos en que teña que parar a tomar aire, eses breves segundos valerían tamén para facer ese segundo de silencio polos 3 mortos diarios por ela que temos en España. Sen máis, agradecendo de verdade de corazón, comezo a lectura. O pasado 12 de marzo, o Congreso aprobou, por unanimidade de todas as forzas políticas, admitir a trámite a proposición da lei ELA. Esta aprobación supón asumir a necesidade de que as persoas afectadas por esta cruel doenza, as familiares e as coidadoras, sexan amparadas en igualdade de trato co resto das persoas enfermas de calquera patoloxía, coa cobertura sociosanitaria que precisan para poder vivir con dignidade. O 12 de marzo foi, sen ningunha dúbida, un día para o recoñecemento e gratitude polo traballo realizado dende hai tanto tempo polas asociacións de persoas afectadas e entidades colaboradoras que, coñecedoras de primeira man da dura realidade desta enfermidade, non deixan de loitar arreo para garantir algo tan básico como a vida, dereitos en o cal o noso estado social, o noso estado de dereito e o noso estado de benestar se veñen abaixo sen remedio. É un orgullo para todas as galegas e galegos que a Asociación Agaela, Asociación Galega de Afectados e Afectadas pola Esclerose Lateral Amiotrófica, declarada de utilidade pública pola Xunta de Galicia no ano 2023, fose unha das que encabezou esta loita e que estivese representada na xornada de presentación da proposta de lei do pasado 20 de febreiro.
O 12 de marzo tamén foi un día para a renovación da esperanza das persoas afectadas directa ou indirectamente por unha patoloxía neurodegenerativa sen cura e sen tratamento hospitalario, que fai recaer toda a carga do cuidado das persoas enfermas na súa rede persoal de apoio, familia, amizades, coidadoras, sen esquecer que a nosa actual configuración social e demográfica fai que moitas carezan incluso dese recurso básico imprescindible para a súa vida. Dende esa data, 2 proposicións máis foron aprobadas de xeito unánime polo Congreso, que debe implicar que se traballe coordinando esforzos e recollendo de cada proposta o máis axeitado para a defensa dos máis que entendibles intereses do colectivo ao que se dirixirá a norma final. Desgraciadamente, unha persoa enferma de ELA non son precisamos dunha estructura forte e comprometida de apoio humano que ten que deixar todo atrás para a atención 24 horas que precisa a persoa afectada, senón que a carga económica que implica a dependencia enerxética, a tipoloxía e duración dos cuidados necesarios, os produtos de apoio básico para a vida diaria, a reforma e a adaptación dos fogares para facer fronte a unha realidade tan inesperada como devastadora e inevitable, fan imposible afrontar os custos mínimos non xa para manter unha vida de calidade, senón simple e desgraciadamente a vida mesma. Precisamente por todo o exposto ata o de agora, a xusta reivindicación social non pode volver ser anulada por trámites burocráticos, por deixamento legislativo ou por establecemento doutras prioridades. Todas as persoas falecidas dende a paralización e posterior decaemento da anterior proposición de lei presentada en novembro de 2021 e aprobada tamén por unanimidade en marzo de 2022, interpélanlles de xeito directo. As administracións deben dar resposta de xeito inmediato ás persoas que xa non están connosco e a todas as que día a día incrementan a cruenta listaxe de novas diagnosticadas. O sistema legislativo español é claro respecto ás competencias sanitarias e as diversas leis que identifican estas competencias e as atribúen ben ao Estado español, ben ás comunidades autónomas, non deixan dúbida da importancia que ese eido competencial ten no día a día da nosa veciñanza. É certo que a Lei 7/85 de 2 de abril, reguladora das bases do réxime local, non recoñece competencias sanitarias aos concellos, mais esta corporación entende que os municipios, como as entidades públicas máis achegadas á realidade cotiá da súa poboación, non podemos, non debemos e non queremos darlle as costas àquelas que máis precisan do noso compromiso público para superar o seu día a día. Con este punto de referencia, o Concello de Santiago quere empregar a súa voz para facer llegar unha petición alta e clara ás Cortes Xerais españolas de que o seu mandato debe ser exercido coa eficacia e eficiencia que debe rexer o funcionamento xeral das administracións públicas. Non existe norma, sexa do contido que for, que poida ser considerada prioritaria frente a aquelas que buscan únicamente evitar a morte innecesaria e injusta de persoas enfermas, o esgotamento dos recursos propios e familiares na súa atención e a desesperación das persoas afectadas. Ademais, no ano 2023, Galicia foi a primeira comunidade autónoma que desenvolveu unha medida destinada ás persoas diagnosticadas con ELA,
a través dunha orde de axudas destinadas ás persoas diagnosticadas con esta enfermidade, no DOA número 67 do 5 de abril de 2023. Así mesmo, Galicia no ano 2018 tamén foi a pioneira neste ámbito ao crear o proceso asistencial integrado, o PAI, de esclerose lateral amiotrófica. O abeiro deste procedimento de actuación axilizouse a atención das persoas diagnosticadas desta enfermidade establecéndose dúas vías. Unha a nivel sanitario para axilizar o diagnóstico e outra a nivel social coa implementación dunha vía preferente para a valorización da dependencia das persoas con ela para que poidan así acceder a un recurso no menor tempo posible. Por todo isto, propóñense ao Pleno para o seu debate e aprobación os seguintes acordos. Primeiro, o Concello instará por escrito nos próximos 30 días ao Poder Legislativo Estatal para que proceda a tramitación de xeito preferente, urxente e prioritario nunha proposición de lei que recolla as mellores achegas de cada unha das normas aprobadas unanimemente e non esqueza que a garantía dos cuidados 24 horas, 7 días debe constituir a base fundamental da futura lei. Segundo, o Concello instará por escrito nos próximos 30 días a Deputación Provincial da Coruña e a Xunta de Galicia para que, dentro do ámbito das súas competencias sociosanitarias, teñan en conta as necesidades do colectivo de doentes e familiares á hora de deseñar, implementar e aplicar políticas que poidan incidir na mellora da calidade de vida das persoas afectadas. Terceiro, o Concello comprométese a continuar prestando apoio público a reivindicación legal contida nesta moción ata o momento en que a norma sexa publicada e entre en vigor. Cuarto, o Concello comprométese como forma de colaboración directa desta administración local coas persoas afectadas pola ELA a poñer a súa disposición o asesoramento técnico dos servicios sociais municipais á hora de tramitar todas aquelas axudas e prestacións establecidas para a mellora da calidade de vida das persoas enfermas e das súas familias, sexan de ámbito municipal, autonómico, estatal ou europeo. Quinto, o Concello comprométese, dentro das posibilidades técnicas, orzamentarias e logísticas municipais, a colaborar coa Asociación Agaela naquelas accións que esta asociación leve a cabo para dar visibilidade e concienciar sobre a realidade desta patoloxía. O Concello de Santiago, mediante a aprobación desta declaración, invita a todos os municipios galegos a que se unan a esta necesaria reivindicación e amosen públicamente o seu apoio ao colectivo de persoas afectadas pola ELA. As persoas enfermas, as súas familias, as súas asociacións e entidades colaboradoras fixeron un exercicio exemplar, ou tentamos facelo, de dignidade, de superación e de valoración da vida. É hora de que os poderes públicos se poñan á súa altura. Moitísimas grazas no nome de todos. Grazas.
Moitas grazas a ti, María Jesús, e a Gaela por todo o traballo que fan, e xa vos confirmamos que como isto é unha declaración institucional, converteuse niso, todos os grupos políticos aquí representados asumiron xa previamente todas as cuestións que veñen no acordo, así que procederemos a dar conta, a dar traslado ás distintas administracións e tamén a cumprir o que nos corresponde á administración municipal neste sentido. De acordo, así que moitísimas grazas pola túa presenza aquí hoxe. Ben, pasamos daquela aos puntos da orde do día. En primeiro lugar está a aprobación, se procede das actas correspondentes ás sesións ordinarias do 24 de abril e extraordinaria do 11 de maio, ambas do corrente ano 2024. Se non hai nada en contra, dámolas por aprobadas. Despois temos tamén dúas declaracións institucionais. A primeira delas é esta declaración institucional de apoio ás persoas afectadas por ela, que acaba de ser lida, e a segunda é a declaración institucional, tamén asumida polo conxunto de forzas políticas desta corporación de apoio ao Día do Orgullo LGBTI Plus 2024. E pasamos daquela ao debate conxunto, tal e como se acordou na Xunta de Portavoces, dos puntos 4, 5 e 6. Todos eles relacionados coa resolución de discrepancia e aprobación dun expediente de recoñecemento extrajudicial de crédito relativo ás facturas, e vou ler as dos tres puntos, F/2023/2693, F/2023/3102, tamén a F/2023/3814 e F/2023/4722. Ten a palabra a señora Louzao. Bueno, moi bo día a todos e a todas. Antes de nada, quero saudar a Susi, a vicepresidenta da Gaela, e agradecerlle o inmenso traballo que fan e que é tan importante para tantas familias. Ben, o Concello de Santiago presta de xeito indirecto diferentes servizos como a Escola Municipal de Música, varias escolas infantís, o servizo de madrugadores e de comedor en varios centros educativos e servizos para facilitar a conciliación nos períodos vacacionais. O Departamento de Educación é a unidade administrativa a quen lle corresponde velar polo efectivo cumprimento dos contratos dos servizos citados. Ata principios do ano pasado eran as empresas adxudicatarias as que cobraban directamente as familias por este servizo, pero desde xaneiro do ano pasado pasou a facelo o Concello. Por tanto, o Departamento de Educación ten que recoller, verificar e sistematizar os datos das persoas usuarias destes servizos co fin de simplificar os procesos de inscripción nas actividades e facilitar o tratamento posterior por parte dos servizos administrativos e económicos do Concello. Na actualidade, o Departamento de Educación carece dos medios persoais necesarios para a realización íntegra destes traballos, polo que é preciso contar cunha asistencia externa. Sen este apoio, non sería posible ofrecer á cidadanía os servizos educativos de calidade que demanda a Administración municipal. Este Goberno está poñendo en marcha os cambios organizativos precisos para que deixe de facer falta este apoio nos vindeiros meses. A intervención municipal considera que o gasto das facturas das que estamos falando debería terse imputado á política de gasto 93, que comprende todos os gastos correntes á administración financeira da entidade, entre outros os relativos á xestión, inspección e recadación de ingresos municipais, e non a política de gasto 32, tal e como se fixo, que comprende todos os gastos derivados da creación, conservación e funcionamento dos centros e institucións de ensinanza e os seus servizos complementarios. Ao non considerar a aplicación proposta para a imputación do gasto contraído a axeitada a natureza deste, a intervención municipal repara estas facturas. O traballo feito por esta empresa é un traballo propio de asistencia técnica e asesoramento ao Departamento de Educación. A empresa non fixo traballo ningún de recadación nin de liquidación de prezos públicos. Ademais, o expediente tramitado como contrato menor foi contabilizado de conformidade polo órgano de xestión orzamentaria e contabilidade deste Concello sen ningún tipo de reparo nin observación. A maiores, este expediente cumpre os requisitos exixidos: facturas detalladas, actas de conformidade, documento contable que acredita a existencia de crédito axeitado e suficiente e o informe xustificativo de necesidade do servizo. Polo tanto, sendo un traballo de apoio ao Departamento de Educación, é este que entendemos que ten que xestionar o contrato e na política de gasto correspondente aos servizos educativos. Por iso propoñemos a este pleno, con esta argumentación, a resolución da discrepancia e o levantamento deste reparo. Moitas grazas. Ben, polo Partido Socialista, señora Val, cando queira.
Moitas gracias. Bueno, en primeiro lugar, quería aproveitar, xa non están aquí, pero para saludar a María Jesús e agradecer dende logo a súa intervención neste pleno para visibilizar unha situación tan importante e pola que temos que traballar a todos os poderes públicos pois para mellorar a vida non só dos que padecen as enfermedades, sino tamén das familias afectadas. E, bueno, indo xa no fondo deste asunto sobre o expediente en sí, pois a verdade é que nada que decir, o único que se cuestiona é un punto tan sumamente técnico como da política de gasto, polo que, desde o punto de vista político, a verdade é que nada temos que aportar ao respecto. Non se cuestiona nin o obxecto do contrato, nin a finalidade do mesmo. Pero o certo é que sí queremos aproveitar a intervención para poñer de manifiesto pois unha evidencia. O pouco ou máis ben ningún traballo que está a facer o Goberno municipal para mellorar a xestión de todo o relativo ao que é a recadación dos precios públicos derivados dos servicios de comedores, o famoso traballo que non se ve. E isto permítame a licencia, deixamos os instrumentos para tal fin e incluso se me apuran, pois apuntamos as claves da súa mellora. E isto é así, pois en dous grandes ámbitos que afectan a esta tipoloxía de ingresos. En primeiro lugar, nos traballos previos á liquidación deste prezo público e no ámbito propio da liquidación dos mesmos e, por outro lado, no ámbito dos precios públicos de aplicación aos usuarios dos servicios pois ca necesaria aprobación de exencións ou, no seu caso, de bonificacións. Non consta que se avanzara nada nestas materias que non só reduciría, pois me atrevo a dicir, máis dun 50% o traballo dos servicios municipais, senón que tamén simplificaría e moito pois as xestións que a cidadanía pois ten que facer en relación con este servicio público, é dicir, reducindo considerablemente a súa burocracia. No primeiro ámbito, pois durante a legislatura pasada implantamos pois unha solución de administración electrónica para a xestión de ingresos, parametrizamos moito dos ingresos municipais e deixamos, en consecuencia, en funcionamento unha ferramenta para seguir avanzando na parametrización de distintos procesos municipais, en concreto, e no que se refire a isto, ao proceso de recadación de precio público de comedores, pois tamén para que melloren a parametrización e, en consecuencia, melloren a xestión. Tamén deixamos en funcionamento a Oficina de Transformación Digital, que non olvidemos que o obxecto esencial desta oficina é precisamente avanzar na mellora dos procesos administrativos e, dende logo, co contrato que trae causa das facturas que agora se traen a consideración do Pleno, pois tamén iniciamos os traballos da parametrización. Porque, dende logo, este contrato realmente permite verificar como se comportan estes ingresos públicos, é dicir, os ingresos prodúcense por servicio prestado, pode ser renunciar ao servicio o día anterior, é dicir, a esencia da parametrización queda claro, para a parametrización pois queda claro con este contrato que se fixo. No segundo ámbito, no relativo aos prezos públicos de aplicación aos usuarios, pois outro tanto que decir, é dicir, pois o acordo unánime do pleno desta corporación en aprobar prezos bonificados ou, no seu caso, as exencións, as familias que procedan, pois non nos consta que se fixera nada ao respecto. Tamén neste ámbito algo deixamos feito e incluso dimos as claves para facelo. Dende logo, seguro que moi mellorable, porque todo en xestión pública é moi mellorable. Pero, dende logo, non nos consta que se teña dado pasos ata o de agora. En definitiva, van a facer un ano de goberno, sen maiores atrancos externos que poida afectar a súa xestión. Recórdolles que fai 4 anos estábamos inmersos no peor da pandemia mundial que trastocou totalmente os plans que tiña o anterior goberno municipal. E, dende logo, nestes ámbitos que lle acabamos de poñer, por non citar outros moitos ámbitos máis, non hai nada, non se ve nada dese traballo que non se ve, polo que aproveitamos ao goberno municipal para instar que se poña as pilas, porque precisamente esta tipoloxía de traballo que non se ve simplifica moito, non só a xestión municipal, que é necesaria simplificala, todos estamos de acordo en ese punto, sino tamén simplifica moitísimo a carga burocrática dos usuarios dos servicios municipais, en este caso do servicio de madrugadores e de comedores. Nada máis, gracias. Grazas, señora Abal, polo Partido Popular. Señora Ferreiro, cando queira. Bo día a todas e a todas. Pois despois do comentado tanto polo Goberno como polo Grupo Municipal Socialista, pois non teño nada máis que aportar en relación coa temática do contrato e co obxecto do reparo en sí. Pero sí aproveitamos, pois como sempre, para falar de que os principais prexudicados
pois son os proveedores que non ven aboadas as súas facturas despois de ter transcorrido máis dun ano desde a realización da prestación en relación cas facturas dos servicios prestados no ano 2023. Neste senso, en relación con estas facturas do 2023, tendo en conta que os 2 primeiros informes de reparo son 2 meses de setembro e outubro, consideramos que houbera sido oportuno tramitar o levantamento dos mesmos o ano pasado e evitar así a demora no pagamento destas facturas que agora teñen unha tramitación máis dilatada no tempo ao tramitarse con cargo a conta 413. Sería conveniente tamén tratar de regularizar esta situación, de recorrer a esta asistencia e atopar outros mecanismos como de prover de máis persoal técnico a este departamento, en vez de recorrer de maneira continuada a contratación dunha asistencia para realizar estas tarefas. Aproveito tamén aquí para salientar, ao igual que no pleno anterior, que outro mes máis, o Concello de Santiago de Compostela volta a ser noticia nos medios de comunicación por ser a única cidade de Galicia que supera os 10 millóns de euros en débedas cos proveedores, segundo os últimos datos publicados correspondentes ao mes de marzo. En concreto, máis de 14 millóns de euros, incrementándose en 3 millóns con respecto ao mes de febreiro, e tamén ascende o período medio de pago que pasa a 70,64 días. Están superando as cifras con respecto ao ano pasado para o mesmo período, a ver para cando esas medidas de reorganización dos 51 centros xestores, entre outras, empezan a dar os seus froitos. Como é importante solucionar esta discrepancia que a empresa cobre polos servicios efectivamente prestados, ao longo deste tempo, o noso grupo vaise abster. Grazas, señora Ferreiro. Tempo para a réplica. Señora Louzao. Bueno, o óptimo tería sido que primeiro se traballase na sistematización dos protocolos de recollida e verificación de datos e despois se dese o paso de que fose o Concello quen pasase a xestionar eses cobros, porque tería facilitado moitísimo o proceso, pero certo é que non se fixo así e iso complicou a xestión. Señora Val, tamén, como vostede sabe, porque o falamos ao longo destes meses, para poder facer moito do que indica, é preciso ter unha ordenanza fiscal reguladora das tasas dos servizos. Ordenanza que non pudemos comenzar ata este ano, vostede coñece ben os prazos da administración, e que non deixaron vostedes preparada ni siquiera nos seus puntos máis iniciais. Nós si o estamos facendo, haberá ordenanza e a partir de aí ordenaremos todo e iso claramente mellorará a situación. Moitas grazas. Señora Abal, cando queira. A ver, unha cousa é a fixación de uns precios bonificados e unhas exencións, que para aí, bueno, realmente podemos chegar a entender que se é necesaria unha ordenanza municipal, que tamén lles digo que non pode ser moi complexa, porque insisto, co contrato que trae causa da cal derivan as facturas que agora traemos aquí, queda claramente fixado como funciona o servicio, claramente, meridianamente claro. Con lo cual, incluso, hombre, nós non deixamos un borrador de ordenanza, pero sí lles aportamos unha proposición en canto á fundamentación e á cuantificación, no seu caso, dos precios bonificados e as causas das exencións. Con lo cual, bueno, permítanme decir que levan un ano de goberno e sen un ano de goberno non foron capaces de tramitar esa ordenanza, que estou a vos seguro, non estou no Partido Popular, pero estou segurísima que a apoiarían con moitísimo gusto, porque, insisto, simplificaría moito a vida da nosa cidadanía, pois a verdade para que mediten un pouco sobre ese traballo que non se ve que estiveron facendo supuestamente durante este ano de goberno. Pero, por outro lado, unha cousa é esa. Por outro caso, é a parametrización do ingreso. É dicir, e aí, claro que o podíamos ter feito, evidentemente, pero recórdolles que implantamos a administración electrónica, parametrizamos moitos dos ingresos municipais que non estaban parametrizados a través dese novo sistema de administración electrónica. É dicir, nós fixemos moito do traballo que non se ve. Ahora tócalles a vostede e deixámoslle as ferramentas para que o empreguen. É dicir, eu entendo que o Departamento de Educación é precario, como moitos departamentos municipais, pero o certo é que teñen, para este servicio en concreto, teñen unha administración electrónica implantada, unha ferramenta implantada para parametrizar o ingreso,
Teñen tamén unha oficina de transformación digital que entrou en funcionamento xusto cando entraron ustedes no goberno, cuxo obxecto é isto, é dicir, é isto. E teñen a Tesorería Municipal que estou segura que lles prestará a colaboración que precisen ao respecto. Evidentemente non é sencillo, pero, dende logo, realmente non sabemos se se avanzou no tema. E moito me temo que non se avanzou, a pesar, insisto, que se puxeron en riba da mesa todas as ferramentas necesarias para tal fin. Sin máis, bueno, vamos a... anunciamos o noso voto a favor, como non podía ser de outra maneira, e animamos, dende logo, o Goberno municipal que, dende logo, avance nestas pequeniñas cousas, porque, desde logo, axudará moito, non só, insisto, a mellorar a xestión municipal, sino tamén, o que é máis importante, a mellorar a vida da nosa cidadanía. Moitas gracias. Grazas, señora Val. Señora Ferreiro. Bueno, aparte do debate sobre a complexidade deste contrato, eu remítome á esencia do REC, e espero que con respecto que se reduzcan o REC con respecto ao ano anterior, porque xa non van a ter a excusa de que eran gastos ocasionados polo anterior goberno socialista, agora xa son fruto da súa propia xestión. Nada máis que decir. Grazas. Pasamos á votación, que entendo que pode ser conxunta, dos puntos 4, 5 e 6, cando queira, señor secretario. Resolución de discrepancia, aprobación do expediente, recoñecemento extrajudicial de crédito relativo ás facturas F2023/2693, F2023/3102, F2023/3814 e F2023/4722 do contrato Servizo de Asistencia nos procesos necesarios previos á liquidación dos prezos públicos ás persoas usuarias dos servizos xestionados desde o Departamento de Educación para a asistencia na resolución de incidencias que se produzan como consecuencia do proceso de liquidación. Votos a favor. Grupos municipais, BNG, Compostela Aberta e Socialista. Votos en contra. Non hai. Abstencións. Grupo municipal do Partido Popular. Apróbanse. Ben, pasamos daquela tamén ao debate conxunto, tal e como se acordou na Xunta de Portavoces, dos puntos 7 e 8, que son a resolución tamén da discrepancia e aprobación do expediente de recoñecemento extrajudicial de crédito relativo ás facturas F/2024/1037 e F/2024/1505 do contrato Servizo de Asistencia para a recollida, verificación e sistematización dos datos das persoas usuarias de servizos xestionados polo Departamento de Educación, co fin de simplificar os procesos de inscrición nas actividades e facilitar o tratamento posterior por parte dos servizos administrativos e económicos do Concello. Ten a palabra a señora Louzao. Bueno, bo día de novo. Os motivos do reparo e os argumentos para a proposta de levantamento son os mesmos que nos puntos anteriores, polo que non me vou a repetir e solicito de novo deste pleno o levantamento deste reparo. Foi unha pena, señora Val, que deixando todas as ferramentas necesarias e todo en orde, pois non o deixaran funcionando. A verdade é que a nos costanos ver que está eso tan solucionado porque nos está costando un pouquiño avanzar nese sentido, entón entendemos que non estaba tan avanzado, mellor como nos tería gustado a todos e a todas. E a ordenanza, di vostede, que non é nada complexa, pero para non ser nada complexa, nin sequera empezaron a facela, co cal, pois algo de complexidade entendo que tamén terá. Coñece vostede perfectamente a situación, denos algo de tempo, non levamos nin sequera un ano, asegúrolle que estamos traballando e desbloqueamos moitas cousas, tamén lle aseguro que se melloraron cousas neste ano no Departamento de Educación que iremos comentando ao longo do pleno noutros puntos. E nada máis, moitas grazas. Ten a palabra, entendo que a señora Val de novo. Sí, cando queira. Sí, a verdade é que pouco máis que decir, a verdade. Teño que recoñecer que xa durante esta semana as declaracións da alcaldesa de autofelicitación e de autorrecoñecemento, tendo en conta que se duplica o pago a provedores con respecto a fai un ano, como ben dixo a concellera do Partido Popular, resulta canto menos sorpresiva. É dicir, ao pouco de andar, ao pouco de iniciar o goberno, a alcaldesa dixo que se estaba facendo moito do traballo que non se ve. Teñen máis direccións de área que nunca. E, desde logo, de verdade, estou de acordo, persoalmente, coas direccións de área. Sempre así dixemos en contra
do que decía, por certo, o Bloque Nacionalista Galego, que se manifestaba bastante en contra ou bastante reticente ás direccións de área, pero donde digo Diego, a realidade, por desgracia, pois acaba resultando sendo outra. E, hombre, se quere, algún día facemos un monográfico do que fixemos durante o noso goberno. O certo é que nos levamos un ano de goberno e conseguimos arrancar bastantes cousas de educación e entre elas, si quero poñer de manifesto no relativo ao tema dos comedores, garantimos durante o peor da pandemia que os nenos, usuarios do servicio de comedor e madrugadores que o precisaban, seguiran comendo. Con lo cual, realmente, fixemos moitas cousas, por moito que se empeñen en poñer de manifesto que non fixemos. E nestas cuestións tamén fixemos, pero evidentemente, claro, se estamos facendo unhas cousas, pois non podíamos facer outras. E como ben dice, primeiro hai que poñer os cimientos antes que o tellado. E nos dedicamos a eso. E o certo é que teñen en riba da mesa todas as ferramentas para mellorar. E non nos consta que avanzara ningún chisquiño. É que ese é o problema. A nós si nos dice, mira, sí, fixemos isto, pero mira, trasladamosvos esta proposta, pero temos que depurala máis. Estupendo, nada que decir. Pero non nos consta que fixeran ningún chisquiño, e insisto, teñen as ferramentas, teñen un coordinador xeral, teñen máis direccións de área que nunca en riba da mesa, bueno, e a verdade é que desgraciadamente, e o digo moi claramente, pois non nos consta que fixeran nada. Con lo cual, bueno, nada máis que decir sobre o fondo do asunto. Evidentemente, votaremos a favor, porque nada que obxetar ao respecto, e, bueno, nada máis. Grazas, señora Abal. Señora Ferreiro, de novo. Moi ben, pois nada, non teño nada máis que decir que o comentado anteriormente, que a nosa votación vai ser a abstención. Nada máis. De acordo, non sei se quere intervir para a réplica. Señora Luzao, non. Señora Abal, tampouco. Señora Ferreiro, tampouco. Procedemos tamén, se lles parece, a votación conxunta, entonces, destes dous puntos, o punto 7 e o punto 8. Cando queira, señor secretario. Resolución de discrepancia e aprobación do expediente de recoñecemento extrajudicial de crédito relativo ás facturas F 2024/1037 e F 2024/1505 do contrato Servizo de Asistencia para a Recollida, Verificación e Sistematización dos datos das persoas usuarias de servizos xestionados polo Departamento de Educación, co fin de simplificar os procesos de inscripción nas actividades e facilitar o tratamento posterior por parte dos servizos administrativos e económicos do Concello. Votos a favor. Grupos municipais, BNG, Compostela, Aberta e Socialista. Votos en contra. Non hai. Abstencións. Grupo municipal do Partido Popular. Apróbanse. Ben, pasamos daquela ao punto número 9, que é a proposta de creación dunha comisión especial encargada de analizar a forma máis eficiente e sostible para a xestión do ciclo integral da auga no Concello de Santiago de Compostela. Ten a palabra o señor Domínguez. Ola, moi bo día a todos e a todas. Saudar, pois, especialmente a todos os membros da Asociación Agaela, especialmente a súa vicepresidenta, que nos acompañou a primeira hora, non? O ciclo integral da auga é o conxunto de operacións ou etapas que forman parte da xestión deste recurso esencial e o percorrido que segue a auga desde que se capta directamente na natureza, se potabiliza para que sexa apta para o consumo humano, se distribúe e se reincorpora ao medio de novo, cando xa foi depurada sen causar unha afección ambiental. No Concello de Santiago, os servizos básicos de abastecemento de auga e saneamento están sendo prestados dun xeito precario despois do vencemento da prórroga do contrato que entrou en vigor no ano 1985. É necesario, polo tanto, regularizar esta situación para o que compre determinar a mellor forma de prestación deste servizo. Estamos ante unha oportunidade única non só de resolver unha situación administrativa, senón de mellorar a xestión da totalidade do ciclo da auga de uso urbano e solucionar problemas estruturais da rede de abastecemento e saneamento en todo o municipio, tanto na cidade como no rural, colocando a eficiencia e a sustentabilidade como eixo fundamental na planificación e prestación do servizo. O reto non é menor. A infraestructura actual está obsoleta e desactualizada, provoca ineficiencias na suministración e no tratamento da auga.
Debemos incorporar ferramentas de control e xestión propias dun sistema moderno que prime a eficiencia no uso da auga e na súa xestión, reducindo o impacto ambiental e cumprindo coa normativa que lle afecta. Existen diferentes posibilidades de organización e réxime xurídico na prestación deste servizo dentro das modalidades directas ou indirectas. O artigo 123 da Lei de Bases do Réxime Local sinala que lle corresponde ao Pleno determinar a forma de xestión dos servizos, tendo en conta que as decisións que se adopten sobre o novo modelo de xestión perdurarán por un longo período de tempo e ante a importancia que ten este servizo esencial para as persoas, é recomendable que alcancemos o maior consenso posible nesta decisión e que tomemos sobre a base de informacións sólidas. É por iso que se propón ao Pleno crear unha comisión especial para analizar a forma máis sustentável e eficiente da xestión do ciclo integral da auga no noso Concello. Nos traballos desta comisión, formada por persoal técnico e político, deberán terse en conta os estudos que xa constan no Concello, como realizado en xullo do 2020, coas actualizacións precisas, mais tamén se poderán impulsar os traballos que se xulguen necesarios para dar cumprimento ao seu fin e requerir os asesoramentos que se consideren, tanto de persoal técnico municipal como externo. Segundo a proposta que se formula este pleno, a comisión estará presidida pola alcaldesa e contará con 2 persoas representantes de cada un dos grupos que forman esta corporación, que terán atribuído un voto ponderado en función da súa representatividade. Formarán tamén parte deste órgano especial as persoas titulares de varios dos postos técnicos que terán voz, pero non voto. Secretaría do Pleno, Dirección de Asesoría Xurídica, Intervención Municipal, Dirección da Área de Urbanismo e Infraestructuras, Coordinación Xeral, Xefatura de Sección de Saneamento, Dirección da Área de Sustentabilidade e Servizos Básicos, que actuará como secretaría desta comisión. A comisión deberá dar conta do avance dos seus traballos e das conclusións ás que se chegue co fin de que este Pleno adopte a decisión máis conveniente para os intereses xerais. E, sin máis, solicitar o apoio á creación desta comisión especial para analizar a forma máis eficiente e sostible para a xestión do ciclo integral da auga do Concello de Santiago. Grazas. Grazas, señor Domínguez. Vai tomar tamén a palabra neste asunto a señora Rozas, en primeiro lugar, cando queira. Moi bo día a todas e a todos. O Concello de Santiago vai estudar cal é a forma máis sustentable e eficiente de xestionar un servizo e despois tomará decisións a partir dos datos. Iso é o que acordamos hoxe e dito así, pois case parece que non hai aquí unha noticia, non? Calquera veciño ou veciña dá por feito iso, dá por feito que o que sempre fai o Concello ou calquera administración cos servizos públicos. E se hai noticia, e se hai certa polémica, é porque nese titular introducimos unha palabra, auga. Estamos no 2024 e moitas cousas teñen mudado con respecto ao 2015, cando o Goberno de Compostela Aberta abriu o debate sobre a xestión da auga. Transcurriron case 10 anos. 2 mandatos e estamos nun escenario político moi diferente. Estou convencida de que é o momento de afrontar este debate de maneira sosegada, de abordar este estudo de maneira obxectiva. Iso é o que a mí me gustaría, porque como pasou con outros tantos debates que foron intensamente cuestionados no seu momento fai 8 ou 6 anos, e que hoxe, pois casi non son nin debates, non? Vésase, por exemplo, a turistificación ou vésase a mobilidade sostible. Compostela Aberta, no pasado mandato, insistimos en que era preciso avaliar os diferentes modelos de xestión da auga dende unha posición que fuxira dos apriorismos. Defendimos que este non é un debate estritamente ideolóxico, que tamén o é, pero que tamén, sobre todo, é un debate económico, da utilización dos recursos públicos. Compostela Aberta non pedimos que teñamos debates ou reflexións dende o punto de vista filosóficas, senón pedimos debates de datos e números, pero sabendo tamén que, como a todo, os datos e os números son moldeables. E penso que hoxe toca que todos os grupos da corporación nos sumemos a un debate serio e a un debate para afrontar un traballo rigoroso.
Dío a proposta que traemos os a pleno, a proposta que debatimos, non? A importancia que ten este servizo esencial fai recomendable acadar o maior consenso posible na súa forma de xestión. E niso traballaremos para que iso se consiga. Moitas gracias. Grazas, señora Rozas. Ten a palabra a señora Castro, cando queira. Grazas, señora alcaldesa. Moi bo día a todos e a todas. E, desde logo, dende aquí o meu afectuoso saúdo a María Jesús Seoane, que hoxe, ao principio deste pleno, o que deu neste salón foi unha lección de vida a que eu creo que todas as administracións non poden ser alleas. Empezaría a miña intervención, se me paso do tempo, xa me desconto da segunda. Ben, decía o señor Domínguez na súa intervención oportunidade única. A ver se é certo iso de que a terceira vai a vencida, porque isto non é a primeira oportunidade, señor Domínguez. Fíxense, estes días reflexionei sobre unhas declaracións da tenente da alcaldesa, dona María Rozas, que hoxe tamén esbozou aquí na súa intervención, e gustaríame compartir a reflexión que fixen. É curioso, a primeira comisión de estudos sobre este tema puxo en marcha, efectivamente, Compostela Aberta, co obxectivo de municipalizar o ciclo integral da auga. E non nos vamos a enganar, ese era o obxectivo. Aínda que xa daquela se falaba de buscar a forma máis sostible e máis eficiente, o que se pretendía realmente era atopar un argumentario, atopar argumentos para xustificar a xestión directa. Despois, no noso mandato, estudáronse todas as posibilidades, e cando digo todas as posibilidades, son todas. De feito, o informe elaborado en xullo de 2020 fai unha comparativa entre a xestión directa e a concesión privada e conclúe que a fórmula máis eficiente e máis sostible para o Concello de Santiago de Compostela é a segunda fórmula, é dicir, a da concesión, por moitos motivos. Pero o principal é que é preciso acometer inversións millonarias porque as tubaxes chegaron ao final da súa vida útil. Boa mostra disto son as roturas que as veciñas e os veciños da nosa cidade padecen diariamente. E é preciso non somente renovar estas tubaxes, sino que hai que ampliar a rede. Uns investimentos, insisto, millonarios que todas e todos sabemos que o Concello non pode asumir. E por que se o informe é tan claro, o informe de xullo de 2020, non puidemos sacar a licitación este contrato? Porque vostedes, e cando digo vostedes, digo todas e todos vostedes, bloqueárono. O Partido Popular, porque naquel momento tiña serias dúbidas de se a concesión privada é un modelo óptimo. Non sei se ese segue sendo o seu pensamento agora. O BNG, porque a diferenza do que fai Lores en Pontevedra ou Evencio Ferrero en Carballo, resulta que en Santiago de Compostela tiña dúbidas coa concesión privada, que precisamente é o modelo do BNG. Dixo o seu candidato nacionalista hai pouco tempo nas eleccións autonómicas pola provincia de Pontevedra, nesa campaña, cando dixo que ían exportar a todos os municipios ese modelo. Que lle parece, señora San Martín? E Compostela Aberta, pois Compostela Aberta o que querían era municipalización, e claro, non lle servía o informe. Non lle valía porque ese informe non lle daba a razón. Porque o que dixo a señora Rozas e a reflexión que estou facendo o venres pasado, a min pareceme moi grave, porque abro comillas, ela dixo: estudos pode haber moitos, en función dos intereses de quen encarga eses estudos. E que igual non entendín ben eu esas palabras, ou mellor non lle dou eu o significado que teñen, porque estáme dicindo a señora Rozas que o informe que vostedes se encargaron xa no seu día estaba feito en función dos seus intereses, dos intereses de Compostela Aberta? Ou quere dicir vostede que neste momento se vai presionar o equipo redactor se hai un novo estudio para orientar a postura que deben de ter? Ben, queren vostedes coñecer
a opinión experta ou só repetir o informe tantas veces como faga falta para que ao final o informe diga o que eu quero que diga. Preocúpame isto, porque entón, se partimos desa consideración, pois crear esta comisión é unha especie de teatrillo. Entendo, alcaldesa, que vostede teña que facerlle agora un favor aos seus socios de goberno, facendo este tema, pero o único que consegue con isto é que os problemas estánse dilatando no tempo, agravando, e as veciñas e veciños siguen sen unha solución á vista. E a pesar de que o que están intentando pois é retrasar a decisión a ver como se apañan dentro do grupo de goberno, como que nos importa solucionar este problema das veciñas e veciños, nos queremos ser parte desta solución. E que isto non o usen vostedes de desculpa. Por iso, imos apoiar a creación desta comisión e así quedou amosado no acordo de orzamentos. Pero, aínda así, a xente ten que saber que levamos perdendo moito tempo. Levamos perdendo 18 meses, ano e medio, porque hai 18 meses eu mesma trouxen a pleno esta cuestión, porque xa tiñamos todo preparado para o inicio da licitación do novo contrato da auga. E a señora San Martín e a señora Rozas puxeron nunha balanza que era máis importante: solucionar as roturas das tuberías das nosas veciñas e veciños e levar a rede de abastecemento a todos os barrios e parroquias, ou desgastar o goberno de Sánchez Bugallo. O resultado desta pregunta é por todos coñecido, e ollo, que non lle saliu mal de todo, porque hoxe están aí sentadas. Pero agora, estimada alcaldesa, ten que facerse cargo do que dixo e do que vai facer. As dúas sabemos cal é a única opción viable. Pasoulle coa operación Peleteiro, bloqueou aquí neste pleno unha modificación do plan especial que permitía transformar esa parcela abandonada e agora busca remendos petando na porta do goberno de Pedro Sánchez. Tamén lle pasou coas vivendas de uso turístico, poñéndose de lado cando chegou o momento de votar a súa regulación, e agora, pasado un ano de mandato, non hai rastro da ordenanza de usos preexistentes, e así con todo. Agora, coa auga, imos estudar o que xa está estudado, así que a conclusión dos expertos veremos se é a mesma que a doutros expertos, e dentro duns meses, pois chegarán a este pleno as conclusións desta comisión. E si, señora San Martín, entón, vaille tocar poñerse de novo fronte ao espello do pasado. E digolle unha cousa, eu non terei ningún problema en verme en ese espello, porque serei consecuente co que dixen daquela, co que defendín daquela, e vostede, pois creo que o mellor non vai poder dicir o mesmo. Mais nada, grazas. Vale, quedanlle, 20 segundos, 20-30 segundos para a segunda intervención. Polo Partido Popular, señor Berea, cando queira. Moitas gracias. Estamos ante unha das cuestións pendentes máis importantes que ten o Concello de Santiago. Estamos ante unha das cuestións pendentes máis urxentes que ten o Concello de Santiago. Estamos ante unha das cuestións pendentes máis complexas que ten o Concello de Santiago. E, polo tanto, creo que a pregunta que nos estamos facendo todos é se estamos ante un dos temas máis importantes, máis urxentes e máis complexos, por que no primeiro ano non fixeron absolutamente nada? Eu tiña interese en escoitar os 5 minutos de intervención do BNG, neste caso do BNG de Compostela Berta, e supoño que na réplica pois dirán expresamente neste primeiro ano non fixemos absolutamente nada. E se fixeron algo, por favor, díganos. Que é o que fixeron este ano, este primeiro ano, co contrato da concesión da auga? Insisto, o asunto máis importante, máis urxente e máis complexo. Porque o único que fixeron ata o día de hoxe é traer aquí a constitución dunha comisión. Ese, entendemos, creo que é así, senón tamén a alcaldesa que o confirme, que todo o traballo que fixo o goberno de BNG e Compostela Berta co contrato máis importante, máis urxente e máis complexo que ten a cidade neste momento, non? Salvo, como decía a voceira do Partido Socialista, Marta Val, que esteña pois neses sacos en fondo do traballo que non se ve, salvo que esteña aí metido esas
esas cuestións, porque aquí non temos sobre a mesa ningún informe, ningunha documentación e absolutamente ningunha proposta. E creo, con todos os respetos, que a intervención do concelleiro pois deixa moito que desexar nun asunto, como digo, transversal e tan importante. Xa adiantamos que nós, por suposto, imos a participar nesa comisión, imos a votar a favor desta comisión, porque imos a estar sempre nos asuntos que se debatan en cuestións que interesen a todos os santiagueses, a todos os composteláns, e esta pois é unha das cuestións máis importantes, senón a cuestión máis importante pendente. Que pedimos a esta comisión? O que vamos a pedir é que sexa unha comisión eficaz, no sentido de que sexa áxil, que se elaboren informes con celeridade e que as reunións e os debates pois sexan útiles, que a segunda das peticións que lle facemos a esta comisión. Eficaz e útil. E, por tanto, que podamos chegar a conclusións e que non sexa pois unha comisión que traballa en bucle se concretar absolutamente nada. Tamén esperamos que non sexa unha comisión que nos leve, como decía a voceira Mila do Partido Socialista, ao mesmo punto de fai 18 meses, porque entonces aquí alguén se está rindo de todos os cidadáns. E a terceira cousa que lle pedimos a esta comisión, e para nós a cuestión máis importante, é que sexa unha comisión transparente, que sexa unha comisión transparente. É certo que o Concello, aí están todos os datos, vai nunha decadencia de xestión acelerada, pero, sobre todo, e nos insistimos moito, o que nos está preocupando, onde temos todas as alertas, é nesa falta de transparencia deste goberno do BNG e de Compostela Aberta e desa perda de cultura ou de educación democrática. Esperamos, por tanto, que nesta comisión todos xoguemos coas mesmas cartas, que todos xoguemos coas mesmas cartas, que todos podamos pedir informes e que todos podamos acceder a todos os datos que teñan o resto de grupos, incluído, por suposto, o grupo de goberno. Unha comisión, polo tanto, con todas as cartas sobre a mesa. Eficacia, utilidade e, sobre todo, transparencia. E despois, se agoto o tempo, Presidenta, consumo da seguinte quenda, e despois corresponde tamén facer unha breve análise política, sobre todo, ademais, coa participación no debate de Compostela Aberta. Aquí hai un goberno bipartito que ten posicionamentos cando menos diferentes nesta cuestión. Todo o mundo coñece que Compostela Aberta aposta pola remunicipalización ou pola municipalización da concesión da auga. Vostedes teñen 2 concelleiros e gobernan, nós temos 11 concelleiros e non gobernamos, é unha evidencia que a mí non me gusta, pero é legal, é legítimo. Estou convencido que se fose ao revés, se Compostela Aberta tivese 11 concelleiros e eu tivese 2, estivese gobernando, tampouco lles gustaría, pero bueno, son as reglas do xogo, é legal e nada que decir. O que eu nunca pensaría, e digo con total sinceridade, tanto aos 2 compañeiros de Compostela Aberta, nunca pensei neste ano que abandonarían ou que renunciarían con esa velocidade aos seus principios, ao seu programa, incluso a esencia do seu propio partido, porque todos os aspectos importantes de Compostela Aberta nun ano voaron polos aires. Voaron polos aires. E creo que, además, teño a legitimidade de dicilo, porque sempre dixen que, tendo posicionamentos diferentes os de Compostela Aberta, sempre fostes coherentes. E sempre mantivestes criterios coherentes en determinadas cuestións, moi diferentes ás que eu podría defender ou poñer en práctica se gobernase, pero sempre fostes diferentes, salvo neste último ano. Eu non sei que o que pasou, ou se están nun camiño de integración co BNG, pero voaron polos aires toda esa coherencia. O BNG, pois, creo que todo o mundo xa me escoitou decir que coherencia pouca, non? Ou, como decía meu abuelo, parece xan das bolas. Un día unha cousa, outro día outra, e o terceiro, pois, o que pase. Pero Compostela Aberta sempre foi coherente, e acabouse esa coherencia. Casa da Xuventude. Todo o mundo coñece que Compostela Aberta quería manter a Casa da Xuventude. Nos encantados. Primeira claudicación. Vivendas de uso turístico. O primeiro partido que prohibiu as vivendas de uso turístico nesta cidade foi Compostela Aberta. Foi Compostela Aberta. Ningunha soa mención á desfeita que está facendo o BNG
a desfeita que está facendo o BNG coa cuestión das vivendas de uso turístico. Segunda claudicación. Asuntos transversais, non estamos falando de cuestións menores de política, senón que asuntos transversais de programa, esenciais de Compostela Aberta. Peleteiro. Quen foi o primeiro que propuxo a reducción volumétrica de Peleteiro? Foi Compostela Aberta, non? Pois ningunha soa voz dicindo que o que acaban de acordar no Ministerio mantén exactamente o mesmo mamotreto. Silencio absoluto. Terceira claudicación. E vamos pola cuarta, concesión da auga. Escoitamos a Compostela Aberta xa dicindo que, bueno, sí, municipalización, pero, bueno, isto é unha cuestión económica. Isto é unha cuestión económica, non? E, polo tanto, outra esencia de Compostela Aberta, que era a municipalización da concesión da auga, pois camiño da completa claudicación. Eu xa lles digo que se perden a esencia e se perden a originalidade e queren ser unha mala copia, pois a xente vai quedarse co original, que a min tampouco me gusta, que o BNG, pero vaise quedar co original. En todo caso, remato xa, a favor desta comisión, imos a traballar, o noso posicionamento político é claro. Rematou o tempo todo, pero, bueno, acabe a frase. 15 segundos. O noso posicionamento é claro, os servizos públicos que exixen especialización, profesionalización e actualización constante, a priori para nós, teñen que ser a través da colaboración público-privada, concesión ou sociedade mixta, en todo caso, abertos a traballar pensando nos intereses da cidade. Grazas, tempo para a réplica do señor Domínguez. Bo día de novo. A pregunta correcta sería por que se tardou tanto en afrontar este asunto en mandatos anteriores, non? O contrato actual entrou en vigor no 85. Por acordo plenario en xuño do 98 ampliouse ata maio de 2019. En abril do 19 ordénase a continuidade da xestión destes servizos para evitar a súa interrupción. Na situación actual da prestación do servizo non é precisamente este goberno quen ten a responsabilidade nin quen provocou as demoras. En calqueira caso, axilizaremos a convocatoria da comisión, a achega de toda a documentación precisa para a toma das decisións necesarias para chegar ás mellores conclusións en beneficio da cidadanía con total transparencia en búsqueda da maior eficiencia que é o que do servizo. En calqueira caso, pois o traelo a crear a comisión é necesaria precisamente porque debe ser logo o pleno quen tome a decisión última, non debe ser un acordo plenario deste Concello. De aí, por imperativo legal. Eu creo que non hai máis o interese en crear a comisión, axilizar o seu traballo e chegar ás conclusións correctas para mellorar a eficiencia dun servizo que todos sabemos que está nunha situación en precario e que é francamente mellorable. Grazas. Ten a palabra a señora Rozas. O 21 de novembro do 2023, Óscar Puente recolleu a súa carteira no Ministerio e as súas primeiras palabras no cargo foron señora Mila Castro para comprometerse coa defensa do público e para presumir do seu currículum nese sentido. E que exemplo puso? Pois puso a municipalización da auga en Valladolid sendo el alcalde. Só uns meses antes, na campaña das eleccións municipais, en maio do 23, o entón candidato do Partido Popular e hoxe alcalde de Valladolid, José Julio Carnero, aseguraba que non volvería a privatizar a auga, porque, e palabras textuais diso, o que funciona non hai que cambialo. Transcurriu case un ano e no balance do alcalde de Valladolid e dos seus socios de goberno de Vox, están cuestións como a supresión de carrís bicis, está cuestións como a supresión dun centro para persoas refuxiadas ou a recuperación duns premios de tauromaquia, que foi o que non cambiou.
Pois a xestión da auga, señor Borja Verea. Saben, fálolles dun alcalde e dun ministro do Partido Socialista e dun alcalde do Partido Popular que goberna con Vox. Porque, como Compostela Aberta ven defendendo dende hai anos, e sí, señor Borja Verea, defendemos o mesmo, a xestión da auga non é só unha cuestión ideolóxica, que tamén, pero tamén é unha cuestión de números. E vou continuar falando de Valladolid. A empresa municipal da auga prevé, sí, pareceme un exemplo moi acaído, sei que non lles gusta, pero que a súa situación é moi similar á de Santiago. A empresa Por favor, pídolles que non interrompan, A empresa municipal da auga de Valladolid prevé neste 2024 11 millóns de euros en obras, conselando novamente as tarifas que pagan os veciños. Cales serán os números que tiña a xestión da auga antes da municipalización en Valladolid, que tiña unha concesión privada, mesmo modelo que o Concello de Santiago? Pois tiña un déficit de investimentos de 97 millóns de euros. 97 millóns de euros que en 5 anos reduciron a metade porque fixeron obras por 50 millóns de euros. Obras que non fixeran nos 25 anos anteriores ca concesión privada. Sónalles, parecelles similar á situación de Santiago. Insiste a concelleira Mira Castro en que hai informes, non? E que eses informes din que o mellor modelo de xestión é a concesión privada. Compostela Aberta cuestionou eses informes no pasado e continuamos cuestionándoos porque somos coherentes, señor Verea. Primeiro, porque é evidente que hai certo conflito de intereses cando se contrata a mesma empresa para estudar cal é o mellor modelo de xestión e ao mesmo tempo para facer redactar os pregos para a licitación para unha concesión privada. Segundo, porque o informe ni siquiera ten cifras claras de cal é a necesidade dos investimentos. Falase de 120 millóns, noutros 68, noutros 44, todas cifras dadas polo goberno socialista. E terceiro, porque o estudo di cousas, ese estudo que vostede menciona, señora Castro, di cousas como que a mellor a auga privatizada porque se basea en cuestións tan obxectivas como a suposta resistencia dos funcionarios ao cambio ou a fatiga dos empregados públicos fronte ás innovacións. Isto é literal, isto di o seu informe que fixo no seu mandato. Ten que rematar. Vou rematando, xa remato, podería seguir dando moitísimas razóns para desconfiar dese estudo e cando menos para pedir unha segunda opinión, pero temos agora a oportunidade, fagámolo. Señora Castro, ten 30 segundos, vale, cando queira. Ben, só teño 30 segundos, tiña moitas cousas que decir, pero aproveitando isto último que dixo a señora Rozas, espero que isto non sexa unha acusación directa a esta concelleira ou este grupo municipal polo encargo que se fixo dese informe. Ese informe fíxose a unha empresa que precisamente foi a mesma empresa que fixo o informe para o ciclo integral da auga no Concello de Pontevedra, onde precisamente goberna o Bloque. Espero que non sexa unha acusación directa, nin siquiera velada. Espero que non. Unha vez dito isto, decir que a nos o que nos importa é que se preste un servizo de calidade, a xente que está aí fora dalle igual o que nos digamos aquí, que nos digamos unha cousa ou outra, o que queren é solucionar o seu problema, que non lle siga rompendo a tubería, que teñan un servicio de calidade e, polo tanto, o Grupo Municipal Socialista, que o que viñemos facendo hasta ahora, vai a desbloquear esta situación, porque ata de agora o que sufrimos nos, no noso mandato, foi un bloqueo político, con únicas... Rematou o tempo, señora Castro. Queda claro que nos axudaremos neste tema. E insisto no da señora Rozas, Grazas. Ben, vou facer tamén uso desta intervención final, primeiro para agradecer aos grupos presentes, a todos eles, tamén aos grupos que non forman parte do goberno, ao PSOE e ao Partido Popular, a súa responsabilidade e interese porque esta comisión vai adiante e porque xustamente poidamos dar por finalizado un aspecto, unha cuestión que leva anos en riba da mesa e que é certo, dixo a señora Castro, pois esperemos que a terceira vai a vencida. É certo que se intentou varias veces e esperemos que todo o mundo sexa consciente de que isto non pode seguir esperando. Por suposto que coincidimos tamén co que se di aquí, de que esta comisión está feita nese sentido, sexa unha comisión eficaz, sexa unha comisión útil e sexa unha comisión transparente. Todo o mundo que forme parte da comisión vai ter exactamente a mesma información, todos os informes que haxa se porán a disposición, os que xa están
están até o momento, tamén, os que están feitos de xullo de 2020 e os que se encarguen. Todos serán teranos absolutamente todo o mundo. Por suposto que neste tempo nos levamos feito cousas. O ciclo da auga non remata única e exclusivamente neste contrato da auga que ten todos os problemas que ten, sino que está tamén todo relacionado ca estación depuradora, unha estación depuradora que está en marcha e para que este goberno conseguiu pois unha reducción e un aforro importante, un aforro de 11 millóns de euros para o Concello de Santiago, pero sobre todo unha planificación tamén a nivel económica e administrativa que hai que acompasar agora no momento da súa construción con todo o que ten que ver co contrato da auga. Son cuestións que estiveron en riba da mesa. E, por suposto, como supoño que tamén saben, nos levamos tempo falando disto, por tanto, polo goberno, exactamente igual que estaba no acordo orzamentario do Partido Socialista, este tema falámolo varias veces e puido estar aquí hai uns cantos meses, non? Hai xa algún tempo que puido estar aquí, pero había que intentar chegar a un acordo, como era lóxico, nese acordo que aparecía a nivel económico. Así que esperemos que é certo que vai tempo alá, pero que a todo mundo nos interesa remar na mesma dirección e eu simplemente remato con unha cuestión que creo que é tamén máis coñecida. O Bloque Nacionalista Galego nunca tivo un modelo único para estas cuestións, senón que dixo que había que analizar cada caso concreto. Non é que o dixese eu, senón que outros portavoces municipais do BNG anteriores tamén o dixo. Non o dixeron. Non presulgamos que neste caso poida haber un modelo determinado, nin que o modelo realmente de municipalización non poida ser pois unha solución, como foi en algúns concellos. Entendemos que cada caso concreto ten que mirar as súas circunstancias e facer o que desde un punto de vista económico sexa mellor xustamente para o conxunto da poboación. Entón, nese sentido, insisto, que hai pois diferenzas, exactamente igual que no resto do Estado, tamén nos gobernos, porque hai que mirar o caso concreto de Compostela. En todo caso, agradezo a responsabilidade e que este tema vai a sair adiante. Señor secretario, cando queira. Creación dunha comisión especial encargada de analizar a forma máis eficiente e sostible para a xestión do ciclo integral da auga no Concello de Santiago de Compostela. Votos a favor. Unanimidade. Aproba. Pasamos daquela ao seguinte punto, punto número 10, que tamén por acordo da Xunta de Portavoces, neste caso vai ser xa votado directamente sen debate previo. O punto, xa pode proceder se quere a votación e a lectura do punto, señor secretario, cando queira. Rectificación do erro sobre o período de concesión da bonificación do 25% no IBI prevista para inmobles das corporacións de dereito público nos que se desenvolvan actividades declaradas de especial interese ou utilidade municipal. Votos a favor? Unanimidade. Apróbase. Pasamos daquela ao punto número 11, é unha proposición, o apartado de proposicións está presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular para a elaboración e posta en marcha dun plan municipal de infancia e adolescencia. Polo Partido Popular, señor Berea, cando queira. Moitas gracias, presidenta. Un concello moderno e próximo ten a responsabilidade de deseñar unha cidade baixo a mirada da infancia e da adolescencia. E, polo tanto, de poñer a infancia e a adolescencia no centro da súa acción política. O Santiago do futuro precisa dunha xuventude preparada e plenamente consciente dos seus dereitos e obrigas. Neste sentido, a voz das nenas e dos nenos e dos adolescentes debe ser oída nos ámbitos municipais. E as súas inquedanzas e opinións deben ser tidas en contas en dúas vías, non? Por unha banda, para avaliar o xa realizado e, por outro, como non, para programar as accións futuras. Temos que asegurar e mellorar as condicións de vida dos nenos, das nenas, dos mozos, das mozas composteláns. Respetar, promover, defender, facer valer os seus dereitos para conseguir un pleno desenvolvemento das súas capacidades, potenciar o seu crecemento nun entorno saudable, reforzar o seu benestar e calidade de vida e evitar calquera situación de marxinación. Propoñemos, polo tanto, un plan municipal da infancia e da adolescencia que dé a coherencia e, ademais, oriente as actuacións municipais e, polo tanto, poder conseguir construir entre todos
un modelo de acción social transversal e integrador. Este plan tería que ser un marco de referencia e un instrumento de planificación de todas as accións municipais. E, por suposto, pois, tendo como fonte inspiradora a Convención dos Dereitos do Neno de 1989 e incluso a Axenda 2030. A Axenda 2030 tamén fai, curiosamente, un chamamento ao esforzo conxunto por brindar aos nenos un entorno propicio para a plena realización dos seus dereitos e das súas capacidades. E como saben que cando traemos unha proposta de corte estritamente político, nos gusta traer tamén medidas concretas, polo menos para poñelas sobre a mesa e que sexan avaliadas polo Goberno, e se algunha destas pode incorporarse a ese futuro plan ou poñerse en marcha, pois poñelo a disposición de toda a cidadanía. En este caso traemos tamén medidas concretas para este Plan Municipal de Infancia e Adolescencia. En primeiro lugar, traballar para incorporar a Santiago á rede de cidades amigas da infancia de UNICEF. En segundo lugar, programas municipais dirixidos á sensibilización con respeto ao bo trato e a fomentar, cuestión moi importante, o coñecemento dos dereitos da infancia e da adolescencia. Promover hábitos saudables entre a poboación infantil e adolescente. Prestar atención á poboación infantil e adolescente que se atope en situación de risco e vulnerabilidade. Constituir, isto pódese facer con toda a celeridade, constituir o Consello Municipal da Infancia. Xa o propuxemos fai unhas semanas, onde os nenos pois pasen a ser tamén, de alguna maneira, axentes activos do cambio e da transformación social. E, polo tanto, pois queremos que a súa participación na vida pública se materialice en iniciativas concretas e institucionalizadas. Entendemos que este Consello Municipal da Infancia sería un bo comenzo. A coordinación administrativa entre as diferentes áreas do Concello, facendo que as políticas da infancia sexan transversais. Poño un exemplo, ninguén dubida en que todos os departamentos deste Concello, e de calquera administración hoxe de Galicia do país, pois a cuestión como a igualdade é algo que é transversal, que xa está incorporado en todas as accións. Toda acción pasa un filtro previo de igualdade. Pois tamén unha política previa, ou ter esa transversalidade en políticas de infancia e de adolescencia. Fomentar a colaboración coas entidades do tecido asociativo que traballan no eido da infancia, incrementar os recursos orzamentarios, administrativos, de persoal, dedicados ás políticas de infancia e adolescencia, porque esa sí é unha medida política. Esa é unha medida que se pode decidir desde o Goberno. Se as políticas de infancia e adolescencia son unha prioridade, pois hai que poñer máis orzamentos, hai que poñer máis personal e hai que poñer máis vontade política. Consensuar, por suposto, este futuro plan, se se decide facer, remato xa, que se decide facer con todos os axentes implicados, e axustalo, como dicía ao principio, tamén a esa Axenda 2030, especialmente as áreas de traballo de cidades e comunidades sostibles, consumo responsable e acción polo clima. Por tanto, eu espero a unanimidade desta proposta que trae o Partido Popular, e unha vez se consigue esa unanimidade, pois poñernos todos a traballar e conseguir, que creo que é o obxectivo de todos os grupos, que Santiago avance para ser unha cidade máis humana e máis familiar. Moitas gracias. Grazas. Descontareille 30 segundos. Ten a palabra a señora Rozas. Moi bo día de novo. Plan Municipal de Saúde Mental, Plan de Dinamización da Venda Ambulante, Plan de Acceso ao Patrimonio Religioso, Plan Estratégico Municipal de Voluntariado, Plan Integral de Diversificación Económica, Plan de Acción contra o Ruído do Ocio Nocturno, Estrategia Municipal fronte á Soidade non desexada, Plan de Mocidade e hoxe Plan Municipal de Infancia e Adolescencia. O que celebramos hoxe é o 10º pleno ordinario deste mandato e con este xa van 9 plans municipais que nos ten reclamado o Partido Popular neste tempo. Case un ao mes, case un en cada pleno. Dixo John Lennon, ou cando menos atribúeselle a él esa frase, de que a vida é iso que pasa mentras estamos facendo plans. E a min, perdóneme a brincadeira, pero lembraba esa cita mentras leía a súa proposición.
e pensaba que non podía ser máis a caída, porque o Partido Popular leva case un ano pedindo plans, mentras que a vida vai pasando e mentras que nós, dende o Goberno municipal, imos impulsando e executando medidas concretas que de verdade melloran a vida da xente, que hai un cambio real na vida da xente, non? Tamén co que piden hoxe, co de infancia e da adolescencia. Eu non cuestiono, que non se me malinterprete, non cuestiono a conveniencia de contar con instrumentos de planificación da acción municipal. Está moi ben, eu de feito son unha persoa bastante planificadora, mas temos por diante un documento dese estilo, pois non é garante de nada, non é garante de que se realicen cambios nas políticas públicas, ni moito menos, como parece sinalar na exposición de motivos o señor Berea, é garante de que contar con ese plan pois falte un compromiso coa Convención dos Dereitos da Infancia de Nacións Unidas ni coa Senda 2030. Porque eu entendo, señor Berea, que vostede en ningún momento está poñendo en dúbida o compromiso da Xunta de Galicia, malia que a súa estrategia para a infancia e adolescencia caducou hai xa 4 anos, pero vostede non pon en dúbida o compromiso coa infancia e adolescencia da Xunta de Galicia, non? Por certo, a estrategia da Xunta, que despois de moitos atrasos foi aprobada, pero como acontece habitualmente, pois non foi executada como se comprometera, non? Porque nesa estrategia da Xunta, hai que recordalo, un documento de 170 páxinas de estrategia, pois contemplaba un amplo orzamento que finalmente non se fixo. Bueno, non temos un plan escrito de 170 páxinas, é certo, non o temos como a Xunta de Galicia, pero sí que, como que tiña a Xunta de Galicia, agora caducado, fai 4 anos, pero sí que é certo que levamos facendo políticas neste case ano de mandato que van na liña das que vostede acaba de comentar, non? Vostede comentaba a necesidade de apostar e incrementar o orzamento para a infancia e a adolescencia en Santiago. Creo que compre recordar que duplicamos o orzamento de mocidade do Departamento de Mocidade en comparación co ano anterior e en comparación co que viña sendo habitual no Concello de Santiago. Creo que tamén compre recordar que fai unhas semanas sacamos a convocatoria de bolsas de comedor escolar, material e actividades extraescolares co orzamento máis elevado da historia deste Concello de Santiago, con 1,1 millóns de euros fronte os 85.000 euros que o seu goberno no 2015 adicaba a becas de comedor escolar. Pasaron 9 anos, non se incrementou tantas necesidades da infancia en 9 anos para pasar de 85.000 euros, repito, 85.000 euros de compromiso do Partido Popular cas becas de comedor escolar a 1,1 millón de euros. Aí están tamén os programas que estamos impulsando dende a Consellería de Xuventude, que atenden o ocio saudable, pero tamén cuestións como a saúde mental ou tamén cuestións como a prevención de adicións na adolescencia. Por tanto, compartimos a preocupación do Partido Popular pola protección social das persoas menores de idade. E iso vai ligado ao traballo que se está a realizar e que, por suposto, ten que continuar e ten que ir incrementándose, escoitando as entidades sociais que traballan coa infancia e coa adolescencia. Eu recoñézolle que creo que se demostra máis con orzamentos os compromisos que con plans, con accións concretas e como se demostran e como se realizan os programas e as políticas públicas. Seguiremos dando exemplo nese sentido. Tamén lle anuncio que estamos elaborando o regulamento para a creación do Consello Municipal da Infancia que levamos dende o pasado mes de outubro en conversas con UNICEF para facer ese Consello de Participación que é, ademais, un punto indispensable para outra das cuestións que vostede acaba de reclamar, que é entrar na rede de cidades de amigas da infancia. Nada máis, gracias. Señor Muiños, cando queira. Sí. Bos días, alcaldesa, compañeiros, un saúdo a María Jesús Soane, vicepresidenta da Gaela. Esta proposta iba a defender a miña compañeira Marta Álvarez, pero por circunstancias que xa comentou antes a alcaldesa, non a pode defender, ela ten o argumentario, sí que nos anticipou ese voto favorable, así indicamos, e nada máis que nos queda por dicir poucas cousas, non? O decía a compañeira María Rozas, levan aquí xa 9 plans, non? Deixen, neste caso, o goberno xa
empecen xa a exixir a elaboración ou posta en marcha dos distintos plans. No minuto 1 foron os distintos plans que puxeron. Eu tamén quería recordar que tamén hai outros plans que quedaron feitos e que deberían, ou polo menos sí que deberían quedar feitos. Eu me estou agora acordando dese plan de mobilidade que tamén debía de estar xa totalmente rematado, a ver se nos traen esa diagnosis. Entón, sí que vamos a estar de acordo, ser moi breve, porque xa digo, non, o argumentario pois o tiña a miña compañeira Marta Álvarez, sí que nos dixo eso, que o voto favorable, e sí que agardar que de todos estes plans pois que xa foron distintamente pois aprobados pois neste pleno, a ver si para nos meses vindeiros pois xa temos pois algún tipo de conclusión ou si que realmente pois xa se puso pois en marcha pois algún deles. Nada máis, moitas grazas. Grazas, señor Muiños, señor Berea. Tempo para a réplica. Sorprendido coa resposta do goberno da cidade. Que é o que lle molesta? Que traigamos propostas en forma de plan. Pero vostedes como traballan? Sen planificación? Vostedes chegan pola mañá, empezan a decidir pois como se levanten ese día. Non teñen planificacións por diferentes áreas de traballo? Non teñen plans por diferentes materias? Que é o que están facendo? Deixanos realmente sorprendido. Imos a seguir traendo plans e estrategias, por suposto que sí, porque nós, cando gobernemos, e temos a confianza dos cidadáns, imos a traballar a través de plans e de estrategias transparentes. Eu insisto que quedei sorprendido. Eu pensei que iba a dar as gracias cando empezou a enumerar todas as propostas que traemos, que estamos facendo xa o traballo, que nem teñen que coller os plans, ponerse a traballar, e xa teñen feita media legislatura. Non lle gusta que traigamos propostas que ademais se aproban por unanimidade aquí. Eso que non lle gusta? Pois xa lle digo que cada mes van a vir estrategias e van a vir plans, porque así entendemos a xestión. Planificar e executar. Non sei exactamente que é o que están facendo, polo menos na área da señora Rozas, que foi a que dixo que non lle gusta planificar, que o que quere é chegar aquí e facer cousas, non? Tamén lle lembro, falou de Valladolid, non? Valladolid ten un plan da infancia e da adolescencia, o sea, que revise tamén Valladolid non só para o que lle apetece no momento concreto. Valladolid ten un plan da infancia e da adolescencia, non? Como digo, non me esperaba esa resposta por parte do goberno, creo que é unha proposta transversal, creo unha proposta de consenso, creo que hai moitas cidades que están avanzando nesta línea, que facer partícipes aos nenos e aos adolescentes das políticas e das accións de goberno ten un único obxectivo, facer unha cidade máis amable. E, ademais, como lle digo, cada vez que traemos unha estrategia, cada vez que traemos un plan, non nos quedamos en líneas xerais, estamos traendo medidas concretas. E, ademais, pois con toda a boa vontade, e o decimos sempre, de que se lle gusta algunha, pois a poñan en marcha, e que se non lle gusta, pois non a poñan en marcha, pero creo que iso é a nosa responsabilidade, e xa lle digo que o imos a seguir facendo. Non sei iba a dar as gracias, pero non sei exactamente o que vai a votar, porque nunca digo que vai a votar cando interven, entonces, pois, se votan a favor, darei as gracias, e se non, pois, seguiremos traballando para intentar conseguir os consensos nestas cuestións. Grazas. Ten a palabra a señora Rozas. Dicía na miña primeira intervención que eu non cuestiono a autoridade de poñer plans estratégicos, non cambie as miñas palabras, eu non lle cuestiono a autoridade de poñer plans estratégicos, tal vez o que cuestione é a execución deses plans, non? Porque dicía tamén na miña primeira intervención que dou por feito que o Grupo Municipal do Partido Popular non pon en dúbida o compromiso da Xunta coa infancia e a adolescencia, malia non ter plan, porque está caducado, non ten plan en vigor, non? Pero vostede entendo que non ven aquí a cuestionar tampouco o compromiso que ten a Xunta de Galicia coa infancia e coa adolescencia. Vostedes serán moi de planificar, pero vou dicir unha cousa, a execución xa se lles complica un pouquiño, non?
Puxenlle antes o exemplo de o que destinaban vostedes a becas de comedor escolar cando tiveron a oportunidade de gobernar no Concello de Santiago. E vouno repetir, porque creo que os fondos e os exemplos e os feitos concretos dan moita máis imaxe do compromiso de cada organización política que as palabras que aquí o voceiro do Partido Popular poda trasladarnos. O Partido Popular, cando gobernou en Santiago no seu último ano de mandato, ano 2015, destinou a becas de comedor escolar 85.000 euros. Este goberno municipal acaba de aprobar a convocatoria máis ampla do Concello de Santiago histórica de 1,1 millóns de euros. 85.000 fronte a 1,1 millóns. Onde está o compromiso do Partido Popular ca infancia e adolescencia? Eu non o vexo. Como tampouco o vexo na Xunta de Galicia no período 2018-2020, no que se recollían 227 medidas, o plan estaba ben, era ambicioso, 227 medidas, cun orzamento de 157 millóns de euros, do cal non se executou nin a metade, señor Berea, nin a metade. Así que, tal vez menos plans e máis execución. O que sí que sabemos, dentro do Concello de Santiago e dentro de Servizos Sociais, é que 8,5 dos galegos e galegas menores de 18 anos viven nunha situación de pobreza severa. Creo que é un dato moi preocupante no que todas as administracións públicas deberamos traballar e porque tamén é unha cuestión que sobrepasa as competencias municipais. Como lle dixen antes, eu estou de acordo con moitas das propostas concretas que acaba de detallar, que non tivo a ben detallalo cando presentou a proposición e, polo tanto, irémolas executando con plan ou sin plan. Estou segura que contaremos co seu apoio. O noso voto, que me quedaba a segunda quenda para poder decirlo, será de abstención. Moitas gracias. Señor Muiños, cando queira. Sí, moi breve. Está ben ter plans, os plans os que teñen que ser operativos e realmente que se podan executar. Daí que, por iso eu decía, non? Xa levamos 9 plans, pois ora xa debe ser o momento de que esas propostas que foron aquí aprobadas, algunhas delas desos plans por unanimidade, ver que realmente por parte do goberno nos digan pois en que estado se atopan e se algunha desas medidas pois se vai a levar adiante de todos e cada un. E tamén é importante pois que se exixa, en este caso pois a Xunta de Galicia, vostede, señor Borja Berea, o ten moi fácil ali no Río, a que realmente pois todos esos plans que tamén pois están caducados ou se poden poner en marcha, pois que os leve pois tamén adiante e que non deixe pois única e exclusivamente de mandarnos pois competencias, en este caso, pois, aos distintos concellos pois, de toda Galicia. Non? Como adiantamos antes, así nos lo refrendou pois, a nosa compañeira, o noso voto vai a ser favorable. Grazas, señor Muiños. Pasamos á votación, señor secretario. Proposición presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular para a elaboración e posta en marcha dun plan municipal de infancia e adolescencia. Votos a favor. Grupos municipais do Partido Popular e Socialista, votos en contra, non hai, abstencións. Grupos municipais do BNG e Compostela Aberta, apróbase a proposición. Pasamos á seguinte proposición, presentada tamén polo Grupo Municipal do Partido Popular para a creación dunha campaña de verán integradas para a conciliación familiar. Defende o señor Rubio cando queira. Bo día a todas e a todos. O Concello de Compostela ofrece actualmente varias opcións de programas de conciliación a través de diferentes departamentos, pois centros socioculturais, educación, xuventude, en diferentes períodos, non? Esta dispersión, a hora de sacar as convocatorias e dos prazos de inscripción, supón un prexuízo claro para as familias que precisan organizarse con antelación e de forma eficaz. A proposta que presentamos hoxe ten como obxecto crear unha campaña integrada de verán onde estes 3 departamentos poidan publicar dunha vez ao mesmo tempo e con unos prazos de inscripción toda a oferta de verán que ten. A centralización desta información estamos convencidos de que mellorará a accesibilidade e a planificación para as familias. Entendemos ademais fundamental para aumentar o número de prazas dispoñibles, sobre todo nos campamentos de verán, porque calqueira concello ao redor de Compostela, moito máis pequeno, ten máis prazas en campamentos de verán con pernocta que o Concello de Santiago de Compostela. Hai diferentes motivos, pois promoción da conciliación familiar, a centralización da información e a unificación dos prazos de inscripción facilitarían a organización das familias, reducindo pois ese estrés para poder
combinar e planificar o período estival cos pequenos e coas pequenas. Habería unha mellora tamén da información, porque o publicarse dunha vez tamén sería bo facer unha campaña para chegar a máis persoas, utilizando múltiples canles para asegurar unha ampla e eficaz difusión, a través da web municipal, redes sociais, cartelería, medios de comunicación. Como decía anteriormente, incrementar a oferta de campamentos de verán, entendendo campamentos de verán por campamentos, actividades con pernocta, porque entendemos que o ofertado este ano polo Concello de Santiago de Compostela, imos decir que é irrisorio por non utilizar outro tipo de palabras, non? En canto a beneficios sociais, conseguir a implementación desta campaña integrada constituiría unha oportunidade excepcional para mellorar a calidade de vida das familias da nosa cidade, promovendo unha cidade máis organizada, unha oferta máis organizada e accesible para todos. Por iso, instamos ao Pleno de Santiago de Compostela, insta ao correspondente órgano de goberno local a que realice as accións necesarias para crear unha campaña de verán integrada que aglutine toda a oferta de conciliación familiar para a tempada de verán, incluindo a mellora da publicidade e o aumento nas prazas dos campamentos de verán. Moitas grazas. Grazas, señor Rubio, polo Partido Socialista. Señora Abal, cando queira. Moi ben, moitas gracias. A verdade é que pouco que decir sobre a proposición do Partido Popular. Nos parece moi acertada e moi necesaria a coordinación entre os servicios ofertados por educación e os servicios ofertados a través da rede de centros socioculturales. E cando nos referimos aos servicios ofertados por educación, non só temos que ter en conta os servicios de conciliación propiamente ditos, sino tamén a interesantísima oferta que se fai a través da Ludoteca María Miramontes de Fontiñas, que puxemos en marcha durante a legislatura pasada. Tamén o campamento da Escola Municipal de Música que se facía no Apóstolo e que implantamos tamén durante a legislatura pasada, durante o mandato socialista, e que esperemos que o sigan mantendo, porque a verdade non vimos nada publicado ao respecto. E tamén hai que referirse aos obradoiros das escolas infantís en período non lectivo, que supoñen unha oferta análoga de conciliación para os primeiros ciclos de infantil e primaria. Dende logo, dende o Grupo Socialista entendemos e compartimos que a creación dunha campaña de verán integrada creará sinerxias positivas e contribuirá á mellora dos servicios ofertados pola totalidade do Concello e, sobre todo, tamén aumentará a visibilidade destes servicios para o conxunto da cidadanía, con lo cual, todo un acerto. A creación dunha campaña integrada é unha bella demanda, dende logo, do Bloque Nacionalista Galego, polo que estamos moi convencidos que están máis que a favor desta iniciativa. E agora que se vai a cumplir un ano de goberno, seguro que xa teñen pensado e incluso están a piques de habilitar na sede electrónica do Concello solicitudes combinando os servicios que oferta o Concello. Algo realmente imprescindible e tamén necesario para fomentar precisamente esa integración, ese verdadeiro servicio integrado. En definitiva, o Goberno Socialista, por moito que, o Grupo Socialista, disculpen, por moito que algún grupo o trate de negar, disculpade, o Grupo Socialista, por moito que algún grupo o trate de negar, foi un gran impulsor dos servicios de conciliación e iso ponse de manifesto coa posta en marcha do programa piloto interesantísimo, importantísimo e imprescindible da Ludoteca de María de Miramontes e que ten máis de 400 usuarios, recordemos, ou o servicio de conciliación ofertado a través da Escola Municipal de Música. Pero non só, xa que tamén é importante ter en conta que durante a pandemia fomos quen de manter este servicio de conciliación, excepto nos meses máis crudos da pandemia, na que, dende logo, non se nos estaba permitido manter estes servicios. Pero, dende logo, a medida que a situación foi mellorando, fomos quen de seguir mantendo estes servicios de conciliación. E tamén, durante o período inflacionista que sucedeu a continuación da pandemia, o goberno daquel entonces, o goberno socialista daquel entonces, decidiu que había que axudar as familias e, en consecuencia, ofertou o servicio de conciliación gratuito a todos os potenciais usuarios. Con lo cual, porque entendíamos, dende logo, que había que axudar as familias a chegar a fin de mes. Con lo cual, simplemente decir que estamos totalmente de acordo coa postura, coa proposición do Partido Popular e agardamos que se poida levar a cabo. Moitas gracias.
Grazas, señora Val. Ten a palabra a señora Louzao. Bo día de novo. Bueno, como xa comentaban vostedes, o Concello ten unha oferta de actividades pro tempo das vacacións que permiten, de algún xeito, que os nenos e nenas pasen tempo a cargo de outras persoas, máis algunhas destas actividades non son estritamente de conciliación porque o seu principal obxectivo é outro: promover a socialización, contribuir á educación en valores, contribuir a un lecer máis san, máis rico ou simplemente máis divertido. Todas elas poden, aínda así, resultar útiles ás familias para conciliar en determinados momentos, mas, como comprenderán, responden a lóxicas diferentes e a proxectos distintos e por iso teñen tamén as súas dinámicas. Acceder a toda a oferta de calquera tipo e para calquera colectivo nunha única fonte é un obxectivo que temos en mente, como dicía a señora Val, sempre o defendemos e no que avanzaremos coa posta en marcha de novas ferramentas de comunicación, como, por exemplo, a nova web municipal e de xestión. Agradecemos, en todo caso, que non lo lembre e xa adianto que vamos a votar a favor. En todo caso, cinguíndome a que é estritamente a conciliación que depende da Concellaría de Educación, a proposición que presenta vai na liña dos traballos que xa tiña iniciado este Goberno para ordenar e traballar de forma coherente e integral a oferta de conciliación do noso Concello. Non só no verán, que é ao que se cingue o texto que presentan, senón o conxunto da oferta de conciliación en todos os períodos non lectivos. Centramos o noso traballo ao longo dos últimos meses en perfilar unha oferta de conciliación desde o Departamento de Educación que se publicase e resolvese en tempo suficiente para poder facilitar a planificación das familias durante os períodos vacacionais, algo que, como ben saben, non quero levarlle a contraria a señora Marta Val, pero creo que este Goberno fachendear de como foi os procedementos de conciliación, pois non é o máis óptimo, o seu Goberno, quero dicir, porque, como ben saben, non foi sempre así e houve moitos problemas neste sentido. Este ano podemos dicir que adiantamos o prazo para a presentación de solicitudes para axilizar os tempos do proceso, algo que, como dicía, era importante para nós, pois sabemos que estes servizos son esenciais. E tamén, pois ademais, unha das demandas máis destacadas das familias e das AMPAs. Como era tamén unha demanda que houvese campamento de conciliación no período do entroido, que, como saben, puxemos en marcha este ano por primeira vez. É importante lembralo, porque, como se dixo aquí, que non se avanzara nada no Departamento de Educación, pois para ir dando algún dato neste sentido. Falando estritamente do verán, o prazo para a recepción de solicitudes rematou o 14 de maio. Estamos a piques de publicar as listas, confiando en que ningún dos nenos ou nenas cuxos titores están traballando queden sen praza. Nese sentido, respondendo ao que indica de aumentar o número de prazas, tamén me gustaría aclarar que no último ano ningún neno ou nena quedou sen praza nos campamentos de conciliación que se ofreceron nos colexios. Ao mesmo tempo, desde o propio Departamento de Educación, como ben recordaba a señora Val, pois tamén hai outras propostas. Os obradoiros das escolas infantís, que son pouco coñecidos e que hai que dar a coñecer un pouco máis, o servizo da ludoteca ou o campamento da Escola Municipal de Música, que haberá tamén este ano no Santiago Apóstol. E tamén desde outras áreas, pois impúlsanse outras iniciativas de conciliación, como é o caso dos clubes de verán nos centros socioculturais. A nosa visión de cara a consolidar unha oferta de conciliación integral para todo o Concello é unificar, como dicía, os procesos de publicidade e difusión, así como traballar máis tamén na homoxeneización dos criterios e da visión coa que definimos esta oferta de actividades tan importante para as familias. Estamos traballando para que as actividades de conciliación que ofrecemos desde o Departamento de Educación se deseñen e oferten anualmente nun PAC, o que nos permitirá traballar de forma máis regular e anticipada, así como dar máis estabilidade desde o punto de vista metodolóxico e de persoal, e permitirnos tamén facer un maior control de estándar da prestación do servizo. A nosa idea é que este plan estea xa definido para a súa implementación no período de Nadal, é dicir, no curso 24-25. E da mesma forma, tamén, como xa indicaba antes, estamos traballando nunha ordenanza fiscal reguladora das taxas dos servizos educativos que incluirán tamén os prezos dos campamentos de conciliación e que permitirán un cobro máis xusto estipulando os prezos por tramos de renda. E nese sentido tamén me gustaría lembrar pois que a política do último mandato foi un pouco arbitraria porque houve algún ano un campamento de Nadal de 400 euros e logo no seguinte verán pois non se cobrou nada, algo que, insisto, as familias non demandan, porque cando non se cobra nada, o que se fai é non garantir a aquelas familias que o precisan ter este campamento, porque hai outros campamentos de conciliación no Concello nos que non hai comedor ou madrugadores e que aí sí non se cobra ou a cantidade é moito máis pequena. Moitas grazas.
Grazas. Tempo para a réplica, señor Rubio, cando queira. Bueno, en primeiro lugar, cando queiran facemos un monográfico, se antes falaban dun monográfico do tema, do que é a conciliación, do que son os campamentos con pernocta, do que é a adquisición de valores, competencias, mellora da sociabilidade do rapaz, etc., porque ao final é un tutto en revolución. Cando nos decimos de crear unha campaña integral de verán, obviamente non nos referimos só á educación, e o citei na miña exposición. É dicir, o que fai educación está ben, é certo que non nomeei na exposición de motivos todas as opcións que hai, dende a Escola Miramontes, obradoiros nas escolas infantís, etc., pero daba por suposto que vindo un pleno municipal esa información estaba por suposto que se manexaba, non? O que é certo é que falei de aumentar prazas non nas actividades de conciliación que oferta a educación, sino que fun claro en que o que pedíamos e pedimos nesta proposta é que se aumenten as prazas dos campamentos con pernocta, que, se non estou equivocado, é un campamento de surf única e exclusivamente, e que non fixen a conta, non quero dar datos erróneos, pero que poderían ir un de cada 150 rapaces de Compostela como moitísimo, non? Porque é irrisorio. O Concello de Boqueixón ten o cuádruple de prazas para campamentos con pernocta que o Concello de Santiago de Compostela. Cando din o de ter unha programación de conciliación anual, levan un ano de goberno. Un ano de goberno no que, en tema de conciliación, a grande medalla que se acaba de poñer o goberno municipal é ter traballado para sacar unha conciliación en carnaval, que son 3 días de conciliación. E, por outra banda, temos triplicar os prezos que pagan as familias para poder disfrutar, gozar deste servizo, non? Pero reitero, non me quero meter niso, pero de verdade, é tan sinxela, a proposta era moi fácil, era unha proposta limpa para poder non encher o peito ninguén, porque creo que dos dous lados, é dicir, tanto do que goberna agora durante un ano un inmobilismo absoluto nesta materia, cando antes reclamaban diariamente pois moitísimas cousas. Hai recortes de prensa pois da que hoxe é a alcaldesa exixíndolle ao goberno anterior que, por favor, os prezos da conciliación tiñan que ser máis baratos, e a día de hoxe triplícase o precio da conciliación, non? Tampouco vou ser eu quen defenda a xestión do goberno anterior, cando é certo que sí que houbo moitas cousas en materia de conciliación, especialmente nos prazos de publicación das prazas e da oferta, que iban moi xustos para poder facer unha planificación real, non? Cando falamos de prazos de publicación de cousas, a concelleira de Servicios Sociais antes comentaba o tema das bolsas de comedores escolares, o que non se comenta que ano pasado saíron no mes de febreiro e este mes, no mes de maio, ata xuño, sendo unha reivindicación de fai moitos anos o de adiantar as bolsas, porque nos prazos nos que estamos sería raro que unha familia soupera se é adxudicataria ou non da axuda antes do comezo do curso escolar. Sí, perfecto, maravilloso, temos ese compromiso. Entón, nada, simplemente era para crear esta campaña integral nada máis e non falar de méritos ni nada polo estilo. Grazas. Grazas, señor Rubio. Señora Abal, cando queira. Simplemente reiterar o voto a favor da proposición do Partido Popular, indicar que non temos ningún problema en recoñecer certas dificultades a veces para chegar en tempo e forma, pero ao final chegamos e garantimos, insisto, no peor, incluso en épocas de pandemia, garantimos o servicio de conciliación e incluso puxemos en marcha servicios alternativos de conciliación que agora que está ben integrar para ofrecer unha oferta unificada. E iso fixémolo, a verdade, e os feitos e os datos poñeno de manifesto. Vostedes levan un ano, van a facer un ano de goberno e, a pesar de que eu creo que era unha das súas prioridades o tema de plan plurianual de conciliación, o certo é que nada sabemos dese plan plurianual de conciliación. O único que sabemos é un plan de contratación que saca a previsión do goberno de licitar un plan plurianual de contratación que, por certo, isto é importante ter en conta, o custo anual que sale dos cálculos dese plan de contratación sale un custo anual inferior ao custo polo que se está. Aconsellolle que revisen valor estimado, revisen o valor estimado tendo en conta os meses de duración que se prevé do plan plurianual, sale un custo inferior, con lo cual a verdade aconsellolles que revisen ese punto. Polo demais, nada máis que decir, votaremos a favor da proposición do Partido Popular. Grazas, señora Abal. Señora Louzao.
Mirarémolo porque de ser así hai un erro. Disculpe, señor Rubio, pero que vostede non fala en ningún momento de pernocta. Igual é que a fixo tan rápido que se lle pasou, non pasa nada porque se lle pase poñer os outros campamentos, pero que aquí non aparece en ningún momento na súa moción. Bueno, por favor, non No, interrompan, que por vostedes favor. presentan unha moción por escrito para que o resto a miremos e valoremos e veñamos a falar aquí, non hai ningún problema. Nos valoramos todas as súas propostas, como sabe, acollémolas sempre con moito interese. O único que indico é que nós non vamos a aprobar aquí nada de pernocta porque na súa moción, nin sequera na exposición de motivos, fala en ningún momento de campamentos con pernocta. Eso é un dato para que quede claro. Tamén nos indican que tiñamos que ter posto o plan anual de conciliación xa no curso pasado. Home, chegamos ao goberno a mediados de xuño, somos eficientes, pero non tanto, como comprenderán, necesitamos un tempo para facer as cousas e facelas ben, e non atropeladas, e, como digo, estará no seguinte curso activo. En canto ao prezo do campamento de conciliación, insisto en que non houbo absolutamente ningunha queixa. Os únicos que se queixaron foron os concelleiros do PP, que igual deberían tamén revisar os prezos que tiñan cando eles gobernaron, bastante máis altos que os que hai neste momento, e, home, os custos das cousas son máis elevados agora. Nós nunca dixemos que este campamento debía ser de balde, nunca. Nin sequera é unha demanda das familias, nin sequera é unha demanda da Federación de AMPAs. O que sempre se dixo é que tiña que ter un prezo xusto, e por iso entendemos que se debe facer unha ordenanza que estipule o pago deste servizo segundo a renda de cada familia. Non ten ningún sentido, por exemplo, que familias que están pagando comedor durante todo o ano chegue o verán e non o paguen. É dicir, haberá familias que o terán que pagar íntegro e haberá familias que non terán que pagar nada. En todo caso, pois, o que digo, que traballaremos para facer, sí que estamos de acordo en que hai que quitar o programa de forma conxunta para ter unha mellor información para as familias e, por iso, pois, insisto, votaremos a favor. Cando queira, señor secretario. Vale, de acordo, espera. Espera un minutiño, a que marque un minuto. Tranquilidade, que íamos moi ben. Vamos alá, cando queiras. Reitero que cando se envía un escrito unha proposta para pleno, despois debátese, e cando alguén fala, se escoita o que está falando, métese o que se está falando nesa proposta, é dicir, senón enviaríamos e non faríamos pleno, non? Para que quede claro, os campamentos, como recolle o decreto 50/2000 da Xunta de Galicia, son campamentos con pernocta. Entón, campamento, simplemente dicindo campamento, como pon a miña exposición de motivos, quere decir campamento con pernocta. Entón, ese é o problema de falar ás veces pois sin coñecemento profundo do que se está a tratar, non? Nada máis. Pasamos á votación, cando queira, señor secretario. Proposición presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular para a creación dunha campaña de verán integrada para a conciliación familiar. Votos a favor. Unanimidade. Apróbase. Pasamos á seguinte moción, neste caso presentada polo Grupo Municipal Socialista para posibilitar o anticipo das subvencións destinadas a entidades deportivas da nosa cidade. Presenta o señor Muiños, cando queira. Bos días de novo. Actualmente no noso orzamento do 24 recóllense sobre unhas 16 subvencións nominativas a clubs e asociacións deportivas que por razóns excepcionais de interese público. Estas outorgas expresamente a estas entidades para poder realizar unha actividade concreta de interese xeral ou de utilidade pública. Ademais destas subvencións nominativas, o Concello de Santiago, dende o Departamento de Deportes, ven convocando cada ano axudas en concorrencia competitiva destinadas ao fomento do deporte federado. Falamos de máis de 300.000 euros que apoian o deporte federado e a máis de 50 entidades deportivas. Para todas estas organizacións que conforman o noso tecido deportivo, sería realmente importante contar coa maior parte da subvención a principios de cada ano. Para estas entidades, ter unha correcta planificación financiera é vital, xa que a anticipación da subvención garante esa estabilidade e o futuro destes clubs. Permite unha mellor planificación, xestión dos recursos, coñecendo con antelación as subvencións disponibles, os equipos poderán deseñar orzamentos máis precisos, estratégicos. Isto permite tomar as decisións estudiadas que maximizan o uso dos recursos disponibles.
ademais garantindo certa estabilidade financiera, contribúese tamén pois, ao seu mellor rendemento deportivo, xa que aí os deportistas e os persoal técnicos poden concentrarse única e exclusivamente pois, nas súas funcións, sen esa preocupación constante e sin certeza económica que poida ter pois, o seu club. Non? A seguridade económica facilita a planificación a longo prazo, o que é crucial para o desenvolvemento de talentos e de programas de adestramento efectivos. Por lo tanto, un equipo financieramente estable ten máis probabilidades de alcanzar altos niveis de rendemento e de éxito nas súas competicións. Por todo isto, dende o Grupo Municipal Socialista, creemos que debe incorporarse o anticipo como norma xeral nas subvencións destinadas aos clubs, federacións e asociacións deportivas de Compostela. Temos que adaptar o noso modelo ás convocatorias e convenios que si anticipan parte desa subvención, como acontece en outras administracións, como, por exemplo, a Xunta de Galicia, onde se anticipa o 80% unha vez resolta pois, a convocatoria. As bases de execución do orzamento deste Concello e a normativa que regula as subvencións permiten levar a cabo este anticipo a principios de ano. O regulamento da Lei Xeral de Subvencións permite que a convocatoria para a concesión de subvencións poda aprobarse nun exercicio anterior àquel en que vai a ter lugar a súa resolución, sempre que a execución do gasto se realice na mesma anualidade en que se produce a concesión. Nesa mesma convocatoria deberase constar que a concesión e, polo tanto, anticipo queda condicionado a existencia dun orzamento prorrogado ou un novo momento da resolución. Con esta modalidade, conseguiríase efectuar os anticipos ás entidades deportivas no primeiro trimestre de cada ano, publicando as convocatorias no último trimestre do ano anterior. Por todos estes motivos, o Grupo Municipal Socialista solicita ao Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo: incorporar pois, o 80% da subvención nos convenios e convocatorias que teñan como beneficiarios as entidades deportivas de Santiago de Compostela. Grazas. Grazas, señor Muiños. Ten a palabra. Leo. Planificar as convocatorias e aprobación dos convenios para as entidades deportivas no último trimestre de cada ano para poder así efectuar o anticipo no primeiro trimestre do ano correspondente á subvención. Grazas. Ten a palabra a señora Lueiro. Ben, bo día a todos e a todas. Señores e señoras do PSOE, é moi previsible o que lles vou a responder. Houve tempo nos mandatos anteriores para poñer en marcha e rodar un sistema de subvencións con anticipos. Por que non o fixeron? Dito isto, a nivel legal pódese facer, como din vostedes, as normativas e as bases de execución deste Concello permiten levar a cabo este anticipo. E o Grupo de Goberno non se opón a este sistema, polo que teremos que reunirnos cos servizos económicos para estudar a mellor maneira de pôr en marcha de forma sistemática estes anticipos. Aínda así, isto que vostedes formulan non está exento de dificultades, pois os anticipos, se non se executan e justifican correctamente as accións previstas, teñen que ser devoltos con xuros, o que pode acabar sendo un problema maior para as entidades. Outro problema importante é que os gastos non deben estar executados, polo que, se se pagan os anticipos en marzo, por exemplo, boa parte dos gastos que se pagasen no primeiro semestre quedarían fora. Parece que a concesión teria que pecharse nada máis comezar o ano e pagarse o anticipo inmediatamente. Por iso, que non estando en desacordo co formulado na proposición, insisto en que creemos que merece dun pronunciamento por parte dos servizos económicos. Por outra parte, se as convocatorias e as subvencións nominativas son periódicas, as entidades xa saben delas e xa poden planificar, sen o risco de incorrer en incumprimentos das condicións que lles acaben supoñendo unha carga inasumible. Xa para rematar, dicirlle que, como ben saben, nos convenios xa se está adiantando unha parte importante da subvención, en este 2024, melloradas con respecto ao ano anterior. Grazas polo Partido Popular. Señor de la Fuente, cando queira. Hola, bos días a todos. O deporte da cidade demanda do Concello, basicamente, polo que nos transmiten os clubes deportivos, tres cousas: instalacións deportivas de calidade e plenamente operativas, uns servizos municipais que desenvolvan unha xestión dilixente e profesional, por exemplo, na tramitación de axudas, convenios e subvencións ou no mantemento das instalacións, e un orzamento municipal cuantitativamente ambicioso que permita, precisamente, facer factible as dúas anteriores. En ningún dos tres ámbitos está o Concello precisamente para presumir. No campo das instalacións deportivas, o saldo deste xa ano de goberno do BNG é ben cativo. O único que podemos contabilizar a día de hoxe é a preparación do pabellón de Lamas de Abade para a práctica do hóquei. Por certo, mal.
as liñas trazadas na área de xogo non compren as medidas regulamentarias. Veremos se a Federación non sanciona aos clubes de Santiago pola ineptitude do Concello. Nada sobre a urxente intervención no Estadio de San Lázaro, nada sobre as obras da piscina de Santa Isabel, nada sobre unha nova infraestructura de agua na cidade, máis alá do decepcionante anuncio de que se aposta polo pouco ambicioso proxecto do PSOE da legislatura anterior, nada sobre a reposición de porterías e canastras en moitas infraestructuras deportivas exteriores que todavía están sin facer, ou as obras do pabellón de Vite, que deberíamos estar inaugurando nestas datas, segundo o calendario da propia concelleira, e teñen previsto iniciarse este mesmo mes. O saldo nos parece realmente ben pobre. Xa ten transcurrido un cuarto de legislatura e só podemos falar disto. As perspectivas para o deporte en Santiago non son precisamente moi esperanzadoras. No terreo da xestión pode facerse algo máis. Ata o momento, o balance do goberno local é claramente continuista e, polo tanto, decepcionante. Nada novo ten feito, programado ou anunciado respecto do anterior. A proposición do PSOE que debatimos agora camiña, pensamos, na dirección correcta, pero se queda, desde o noso punto de vista, curta e pensamos que é pouco ambiciosa. Para mellorar a xestión das subvencións ás entidades deportivas é necesario implantar medidas de transparencia, de equidade e de eficiencia e prestar apoio ás entidades. Sería necesario, por exemplo, mellorar a xestión dos procesos e descargalos da excesiva burocracia actual, que desbordan as entidades deportivas pola cantidade de trámites e requisitos, entidades, moitas veces, o saben ben, xestionadas por pais e nais dos propios xogadores sin a información, coñecementos necesarios que ben poderían os servicios municipales, xa non digo suplir, pero sí complementar ou apoiar. Mellorar a transparencia na formalización de convenios con un proceso claro, aberto e xusto que hoxe non existe, que contemple criterios deportivos avaliables deportivamente. A día de hoxe non se atisba a ver na relación de convenios formalizados no eido deportivo máis criterio que as simpatías ou afectos do goberno local de turno. Mellorar a supervisión e o control do uso das subvencións mediante mecanismos que impidan un uso ineficiente ou inadecuado. Neste ano transcurrido, puido o BNG, efectivamente, iniciar unha transformación real que ademais é necesaria, da xestión deportiva na cidade, pero se conformou con xestionar a herdanza recibida. Tamén é certo, o comentaba a señora Lueiro, que puido o PSOE na legislatura pasada dar o trigo que nesta demanda. Se tivo o BNG un ano para afrontar este proceso, 4 tivo o PSOE para poñelo en práctica, sin máis noticia, ata o día de hoxe, que esta mesma proposición que estamos debatendo, que non tería sentido se algo tuveran feito na legislatura pasada. Aínda que nos parece unha proposición pouco ambiciosa, votaremos ao seu favor. Grazas, señor de la Fuente. Tempo para a réplica para o señor Muiños. Sí. Pois espero que con esta resposta xa tanxemos este tema tan recurrente do que se adoita pois a votar man, non? De que cando non se quere comprometer pois ca maioría deste Concello. Sobre todo eso, que penso que cando interesa pois parece que aquí hai que botar man do retrovisor porque non o fixeron. Efectivamente, nós non o fixemos. Dígolle algo máis. Faise bastante complicado pedirlle, pois, en este caso, ahora a quen goberna, algo, se nós xa o fixéramos antes. Explícome. Se xa estuvera feito, non viríamos aquí a pedilo. Está claro. Creo que é un pensamento lóxico e sinxelo. Claro. Vostedes nos están a pedir ahora, en este momento, pois a nós, diariamente, que non lle recordemos, pois, actuacións irresponsables do seu tempo como oposición. Poño os exemplos. O dixemos, pois, o dixo miña compañeira Mila Castros na intervención anterior. Falamos de Peleteiro, do contrato de agua, das vivendas de uso turístico, etcétera, etcétera. Pero, ao mesmo tempo,
aquí vexo que están a recorrer o pasado da nosa xestión deste Concello para entonar aquilo eu non o fago porque ti non fixeches, non. Lembrollo, xa son goberno, xa vai facer un ano, gobernan Santiago, xa non son oposición, non veña aquí, señora Lueiro, a poñernos a empregar esos argumentos como si foran a oposición para respostar as nosas propostas. Non fan esa oposición á oposición, así yo digo claramente. Son goberno porque tamén, aí tamén o dimos, nós o permitimos. E sabes que está a pasar cos clubs? Eu que vivín esa etapa tamén como xestor de algún dos clubs, pois había que pedir, como vostede di, pólizas de crédito, por si se sabía o que se iba a cobrar, pedir esas pólizas de crédito, esos avais persoais, adiantar dinero realmente os distintos directivos e responsables deses clubs deportivos. Por eso, esta pode ser unha proposta que realmente lle axude a todos estos clubs. Se hai outra para mellorar, aí teñen aí, en este caso, o Partido Popular, tuveron a oportunidade de facer ou enmendar incluso isto, ou facer incluso no vindeiros plenos unha proposta máis cuantiosa ou máis atractiva para os clubs, aí estaremos nós. O que queremos é, como ben se decía, que se melloren as instalacións deportivas, que se mellore esas xestións e que se melloren todos e cada un dos recursos económicos, sobre todo para que os distintos clubs sexan e poidan planificar a súa tempada e non ocurra o que está ocurrindo ata agora. Grazas. Grazas, señora Lueiro. Ben, decirlle ao señor Muiños que nos miramos para adiante, tratamos de avanzar. Vimos mirar a posibilidade, porque sí que estamos de acordo co que se formula nesta, como lle dixen antes, nesta proposición, pero é unha formulación que precisa de moita xestión. Entón, nós o que imos a facer é, neste caso, absternos. Aínda así, gustaríame contestarlle ao señor de la Fuente que non é verdade das liñas do campo de Lamas de Abade. O venres pasado estivo a Federación de Hóckey no campo e felicitounos pola xestión e pola actuación que fixemos. Entón, non sei onde saca vostede esa información, porque a Federación felicitounos pola actuación. Por lo tanto, logo despois, di vostede que temos previsto iniciar as obras de IBITE. As obras de IBITE iniciáronse o 13 de maio deste ano. Están iniciadas. E logo, outras cousas que di vostede, que os trámites, os equipos, estamos avanzando, vostede o sabe. Grazas, señora Lueiro. Señor de la Fuente. Sí, bueno, irían os membros da Federación, pero non levaron un metro, non mediron ben. Porque os árbitros están facendo constar en acta nas actas dos partidos que o campo non reúne condicións. Xa veremos que decide a Federación. Vostede sabe que son pequenas, non? As pintaron antes de poñer as porterías e resulta que as porterías son máis grandes que as medidas. Xa non pasa nada, se recorrixirá, pero ahora mismo están mal. Respecto ao que comentaba o señor Muiños, efectivamente, traeremos iniciativas para o deporte en Santiago, esa que xa atisbamos ou anunciamos e ojalá se aproben para o ben do deporte. Pero cada vez que oigo intervir neste pleno sempre acabo ca sensación de que se arrepinten de ter posto o nome da señora San Martín no primeiro pleno para elexir a alcalde. Da súa intervención sempre saco esa conclusión en que despois, como tamén recoñece frecuentemente, nos asuntos importantes sempre están no seu carón. Pasamos á votación logo, cando queira, señor secretario. Proposición presentada polo Grupo Municipal do PSDG-PSOE para posibilitar o anticipo das subvencións destinadas a entidades deportivas da nosa cidade. Votos a favor, grupos municipais socialista e o Partido Popular. Votos en contra, non hai. Abstencións, grupos municipais do BNG e Compostela Aberta. Apróbase a proposición. Ben, se lles parece, rematamos o capítulo das proposicións, ou se teñen necesidade de que o descanso sexa agora, facémolo agora, como queiran. Que prefiren? Acabamos o capítulo das proposicións, entón vamos coa última das proposicións, proposición do Grupo Municipal Socialista para rematar a urbanización de varias rúas da nosa cidade. Señora Rosón, cando queira. Sí, moi bo día a todas e a todos, en especial tamén para os representantes de Agalea, a María Jesús, Seoane e a Fran.
A declaración institucional que acabamos de aprobar de apoio ás persoas afectadas pola ELA pois expresa moi ben o que é a política de verdade, como antes decía Susi antes do pleno. O Grupo Municipal Socialista presenta hoxe esta proposición seguindo outras propostas similares plantexadas noutros plenos deste mandato e que teñen que ver coa mellora da conexión nos barrios, como foi a apertura da rúa que une Basquiño Santa Clara con Rúa da Arzúa, prevista no Plan Especial 1 da Cidade Histórica e que, como recordaredes, todos o aprobamos por unanimidade pola Corporación Municipal. Vemos necesario presentar esta proposición para levar a cabo a urbanización en solos consolidados de diferentes rúas incompletas da nosa cidade. Sabedes que ao longo do desenvolvemento urbanístico da nosa cidade nas últimas décadas deixáronse por toda a cidade porcións de rúas en urbanizar que responden a múltiples motivos. Falamos de pequenas parcelas nos barrios da nosa cidade que non permiten rematar a urbanización que recolle o noso planeamento nas rúas onde se atopan. No pasado mandato se actuou ante esta problemática nun punto importante na Rúa Baliño en San Lázaro, no ámbito do Camiño francés, un ámbito que levaba máis de 10 anos en precario, unha obra moi demandada pola veciñanza. Daquela, no pasado mandato, para esa peza se actuou con un orzamento de máis de 160.000 euros, abarcando un ámbito de case 2.000 metros cadrados con máis de 700 metros de zonas verdes e o resto a langa, esa rampla que abarca ao longo do seu trazado. Ademais desa rampla accesible, incorporouse tamén unha escaleira que comunica os diferentes niveis das rúas Baliño e o Camiño francés. Os casos máis urxentes que forman parte das continuas demandas de varias asociacións veciñais son as seguintes. Falamos no exemplo de Almáciga. Sabedes que o barrio coa cota máis alta de toda o que é a cidade compacta de Compostela, a conexión neste caso da rúa de Tomiño e a de Betanzos, unha conexión que actualmente atravesa unha leira repleta de árbores a través dun paso estreito, permitindo únicamente o tránsito peonil, unha actuación tamén moi demandada pola veciñanza que daría maior seguridade e facilitaría o tráfico desta zona. Tamén poderíamos destacar o caso do tramo das escaleiras desaparecidas da Rúa de Salgueiriños da Riba e da Baixo, a actuación contemplada no ámbito do SUMP 3. Os veciños deste barrio escalan diariamente o noiro de terra que está onde debería haber banzos, un tramo que, de completarse, conectaría toda a escaleira que vai case dende a Avenida do Cruceiro da Coruña ata a Rúa de Mallou. Outro deses ámbitos se atopa na zona da Choupana. Isto ten que ver ca Rúa María Casares e a conexión cas 13 Rosas cara á zona de Santa Marta, unha actuación que de realizarse melloraría a conexión e o tráfico desa zona. E pasa o mesmo no SUM 3, en Pontepedriña, con esas rúas do pintor Juan Luis e Urbano Lugris que non teñen hoxe a posibilidade de saída cara a Rúa da Morruibal. Neste ámbito estivemos tratando de resolver no pasado mandato todos os problemas urbanísticos que representa e que claramente é unha demanda tamén moi importante de todo o barrio. Sabemos que son procesos todos moi complexos que implican non únicamente ao liderado municipal, sino que hai que negociar con promotores, con propietarios, que teñen que ser claramente estudadas, analizadas. Se me estendo, xa me reduce da segunda quenda, que, por suposto, teñen que ir acompañados de proxectos correspondentes.
así que, como algúns casos, iniciar os expedientes de expropiacións necesarios. Todo iso sabemos moi ben. Aínda así, e atendendo a disponibilidade orzamentaria deste ano para as redaccións de proxectos de obra, vemos necesario que esta iniciativa impulse de maneira decidida a urbanización destas rúas, iniciar este ano os proxectos para poder dimensionar esas actuacións co obxectivo de que sexan incluídas nos orzamentos do próximo ano. En resumo, son ámbitos delimitados do Plan Xeral de normalización de fincas que se entende teñen que executarse dunha vez porque xa pasaron máis de 16 anos dende que se aprobou o Plan Xeral de Ordenación Urbana e, polo tanto, creo que é absolutamente necesario resolver estas conexións e estas situacións para mellorar non únicamente a imaxe urbana da nosa cidade, senón tamén desa conexión e esa conectividade entre os barrios. Nada máis e moitas gracias. Ben, retirareille un minuto e 15 segundos. Na seguinte quenda ten a palabra o señor Lestegas, cando que. Hola, bon día. Quero mandar tamén un saúdo a Gaela, a todas as persoas que a integran, en particular a súa vicepresidenta que nos acompañou hoxe, a María Jesús Seoane. En relación con esta proposición do Grupo Municipal Socialista, nos estamos de acordo, como non podía ser de outra forma, co seu obxectivo xeral de resolver ámbitos que están pendentes de transformación urbanística dende hai moitísimos anos, pero o certo é que o contido concreto da proposición que se fai e que se somete á votación non se axusta á realidade urbanística dos ámbitos aos que fai referencia, non? E, por tanto, consideramos que ten que ser reformulada en profundidade para que se poida someter á votación. Vou explicar cada un destes 4 ámbitos cales son os condicionantes urbanísticos que ten, non? O primeiro dos ámbitos ao que se fai referencia na proposición que se somete á votación é o da conexión prevista entre a Rúa de Tomiño e a Rúa de Betanzos. Teño aquí o plano de ordenación. Este é un polígono de solo urbano non consolidado, o polígono 6A, que procede do Plan Xeral de 1989, que está sin desenvolver, como moitos outros, pola súa complexidade, en relación á topografía e con outras cuestións. Antes de facer o proxecto de urbanización que se nos solicita nesta proposición, hai que, en primeiro lugar, redactar e aprobar un estudo de detalle, así o di o artigo 150 do Plan Xeral, que está en vigor, despois aprobar un proxecto de equidistribución para facer esta reconfiguración de propiedade que seña necesaria e a continuación sí que procedería redactar, aprobar e executar, no seu caso, un proxecto de urbanización. Pero non procede elaborar neste ano un proxecto de urbanización porque estamos bastante lonxe desa fase. Estamos nunha fase moi anterior de transformación urbanística dun solo urbano non consolidado. Ademais, o artigo 21 da Lei do Solo de Galicia establece que é deber dos propietarios de solo urbano non consolidado custear, executar ou, no seu caso, completar a urbanización e, por tanto, tampouco procedería incorporar no orzamento municipal estas actuacións de urbanización. O segundo ámbito ao que se fai referencia na proposición, que é o que posibilitaría a conexión entre Salgueiriños de arriba e Salgueiriños de abaixo. Este tamén é outro ámbito de solo urbano non consolidado, neste caso o polígono número 2, teño aquí o plano de ordenación. As escaleras que están executadas están dentro do ámbito do urbanizable, do SUMP 3, que sí que ten plan parcial aprobado definitivamente en 1998, e, por tanto, aquí podemos ler perfectamente as diferentes clasificacións do solo, non? Podemos ver como se materializa na cidade a diferente clasificación. Por que a escaleira chega xusto ata onde chega? Porque ese é o ámbito que se desenvolveu a través da correspondente aprobación definitiva dun plan parcial. En cambio, este solo urbano non consolidado está aínda sin desenvolver. Habería que facer tamén un estudo de detalle, unha equidistribución e despois, sí, pasar á fase de redacción, aprobación e execución de proxecto de urbanización, pero, novamente, aquí non estamos aínda nese punto. Outra opción que se podería valorar e que haberá que revisalo técnicamente, de feito, sobre estas cuestións xa levamos un tempo traballando, é modificar puntualmente o plan xeral para pasalo de urbano non consolidado a urbano consolidado, facilitaría a súa xestión, sempre que a modificación incorporase a ordenación detallada, en ese caso xa non habería cesións obrigatorias, nin habería estas obrigas dos propietarios de custear e executar a urbanización. Pero, a día de hoxe, o plenamento en vigor define o que define. A continuación, outros dous casos distintos, que xa son solos urbanos consolidados, está, por un lado, a conexión, o espazo que está
no borde do sub 6, que tamén ten o sub 6 o seu plan parcial aprobado definitivamente en 2001. Na proposición faise referencia a Maruxa Mayo, pero xa a concelleira Mercedes Rosón xa dixo que era efectivamente a Rúa María Casares, e a que está sin completar, é a Rúa de 13 Rosas. Neste caso, é un ámbito de solo urbano consolidado, ordenanza 7, concretamente, son unhas unidades de xestión herdadas do Plan Xeral de 1989. Estamos falando de ámbitos que teñen complexidade e que, por tanto, que por eso se arrastran dende esa altura. Está fora do solo urbanizable número 6, como dicía, e, bueno, como é urbano consolidado, non ten que ser, neste caso, obxecto de transformación urbanística, non hai cesións obrigatorias, e o que hai que facer é expropiar. Entón, aquí, o que procedería, en todo caso, sería prever no orzamento, incorporar unha partida no orzamento para expropiar, pero tampouco estamos no punto do proxecto de urbanización nin das actuacións de urbanización. E, por último, está... Bueno, creo que non ensinei o plano de ordenación, pero este de aquí, teño tamén aquí o plano catastral que dá conta da complexidade parcelaria que hai, incluso con edificacións no ámbito que habería que expropiar. E por último temos o ámbito que permitiría a conexión entre o sub 3, o urbanizable programado 3 e a Rúa da Morruibal, que tamén é un solo urbano consolidado, ordenanza 2. Neste caso, como vedes, cada caso ten un pouco as súas particularidades, todos son complexos. Rematou o tempo, teña en conta que... Descónteme da seguinte, por favor. Neste caso, é un solo urbano consolidado, ordenanza 2, hai un proxecto de equidistribución aprobado, pero que non se executou. O Concello aquí sí que podería tomar iniciativa, debería tomar iniciativa e urbanizar, pero en todo caso ten que xirar cotas aos restos propietarios do proxecto de equidistribución. E, por tanto, tampouco ten que custear o Concello na súa totalidade, tampouco procedería asignar unha partida orzamentaria no orzamento municipal íntegramente para isto. Conclusións, hai dous ámbitos, son 4 ámbitos, dous deles son urbanos non consolidados, que hai que facer un traballo de transformación urbanística. En segundo lugar, hai outros dous ámbitos que son urbanos consolidados, nun caso hai que expropiar, noutro caso habería que xirar cotas. Entón, claro, nós, estando de acordo co obxectivo xeral que motiva, que entendemos que motiva esta proposición, non podemos votar a favor da proposición tal como está formulada, porque non procede nin redactar os proxectos de urbanización neste ano, porque non estamos nesa fase, nin incluir no orzamento partidas para executar actuacións de urbanización que a día de hoxe corresponde a outras partes realizar. Grazas. Polo Partido Popular, señor Villa, cando queira. Moi bo día, neste caso vou dicir compañeros e compañeiras da Corporación de Valladolid. Eu digo porque estou convencido de que a señora Mercedes Rosón que temos hoxe sentada neste salón de plenos é unha Mercedes Rosón de Valladolid, porque 12 anos despois de ser concelleira de urbanismo, pois traer esta proposición con este tipo de cuestións, cando vostede sabe perfectamente cal é a situación, de feito estaba aí vostede pasándose fenomenal, escoitando o señor Lestegás, como vostede sabía do que cal é o problema real que hai nestes 4 trozos de rúa, non? O preocupante disto é que, ao final, si que é certo que a veciñanza, pois, son 4 puntos aos que se refiren na proposición esenciais que deberían ter un remate para unir as dúas vías que hai en cada caso, eso que realmente lle preocupa a veciñanza. Vostede conscientemente hoxe parece que trae isto aquí para afearlle ao goberno e poñerlle uns deberes cando sabe a complexidade que ten neste caso. Eu repítolle, 12 anos como concellera de urbanismo, xa podía estar 12 anos en diferentes etapas. Si, empezou no 2003, señora Rosón, se non me equivoco. No 2000... bueno, como tiña eu 12 anos daquelas, Mira que non houve tempo para solucionar cousiñas por aí, Madre mía, bueno. En fin, dito isto, nós, con esta proposición, pois, vamos a votar a favor, evidentemente, porque realmente sí que é unha demanda da veciñanza. Nada máis, moitas grazas. Grazas, señor Villa. Espere, señora
Rosón, Un minuto ten 45. Por iso, cando chega a 15 segundos ten que parar porque iso non marca a máquina, cando queira. Eu coñezo perfectamente, señor Lesteás, a situación urbanística de todos e cada un dos 4 exemplos que puxemos nesta proposición. Pero quero recordarlle que esta é unha proposición política, non é unha modificación do Plan Xeral de Ordenación Municipal, e todo isto tócalle facelo neste momento a vostedes, a vostede. E, polo tanto, empecé a traballar. Probablemente, contestando, eu únicamente fun concelleira de urbanismo do 7, o 11 e do 19, o 23, se aprobouse o Plan Xeral de Ordenación Municipal de forma definitiva no ano 2008, tiñamos daquela unha empresa municipal de vivenda e solo que vostedes no ano 2012 foi o primeiro que fixeron cando chegaron ao goberno desta cidade para olvidar aquela legislatura. E, como consecuencia e derivado desa situación, pois probablemente moitos destes ámbitos que están nesa situación tan precaria e que tanto preocupan á veciñanza non se poideron desenvolver. Nada máis e moitas gracias. Ben, ten agora, neste caso, minuto e medio, espere, vamos a restar menos un e sumarlle 30. Aquí, cando queira o señor Lestegas. Sí, insisto, como dicía, que nós estamos de acordo co obxectivo xeral desta proposición, pero entendemos que non se pode votar tal como está formulada porque na proposición en concreta e nas actuacións concretas que se definen son incoherentes coa realidade urbanística coherente destes ámbitos. Entón, o que pediríamos é que se retire esta proposición, que se reformule, que se axuste a estas cuestións que expliquei e que se someta a votación noutro pleno, e nos estaremos encantados de votar a favor dunha proposición con este obxectivo xeral que apunte exactamente as actuacións que son necesarias facer agora, que corresponde facer neste ano para efectivamente desbloquear estes ámbitos que levan moitos anos sin transformación urbanística. Grazas. Señor Villa, cando queira, espere. Agora, cando queira. Bueno, eu despois de escoitar xa neste ano que levamos aquí en diversas ocasións esta cuestión sobre a empresa municipal de vivenda e solo, que xa sacaron aquí por activa e por pasiva, que o PP deixouna neses 4 anos e demais, eu a verdade é que pois xa hai meses fixen os deberes e algo andiven mirando co tema da empresa municipal de vivenda e solo. Eu, señora Rosón de Valladolid, que está hoxe aquí, un día se quere falamos de Movisa. E podemos falar, pero con todas as consecuencias de falar de Movisa, porque podemos falar largo e tendido, sabe, a como estou referindo seguramente perfectamente, aínda que daquelas non era concelleira de urbanismo, perdón, foron 8 anos, non 12, pero bueno, xa daquelas no 2003 andaba por aí, eso non me equivoquei. Pero un día podemos falar da empresa de vivenda e solo, pero con todas as consecuencias, repito, para todos, Grazas. Ben, grazas. Pasamos logo, ordene a votación, señor secretario, cando queira. Proposición presentada polo Grupo Municipal do PSDG-PSOE para rematar a urbanización de varias rúas da nosa cidade. Votos a favor, grupos municipais, socialista e o Partido Popular. Votos en contra, non hai. Abstencións. Grupos municipais do BNG e Compostela Aberta. Apróbase a proposición. Ben, se lles parece, facemos un descanso agora, logo volvemos ás 12:50, 1:10.
Comezando, supoño que se incorporarán agora, non? Mercedes e Mila. En todo caso, para ir comentando, a idea para a organización do conxunto de concelleiros e concelleiras sería que nos dera tempo agora na parte da mañá a facer rogos e preguntas e 2 mocións, e logo quedarían as outras 5 mocións para a tarde. O que sí, nas mocións, dado que o concelleiro de Tráfico e Mobilidade e Convivencia vai ter que marchar para justamente estar no comando operativo do Son do Camiño, que se reúne agora a 1:30, e tamén podíamos, e tamén ten algún interés en poder adiantar a súa Evaristo Ben, o que imos facer é debater pola mañán, esperemos chegar aí, a moción número 1 e número 3, e quedarían a 2, 4, 5, 6 e 7 para debatermos pola tarde. Esa sería un pouco a proposta. Sí? A idea sería ás 4:30. E ti caltes? Sí. A 5. Vale. Ou senón, bueno, se queredes, se esas 2 tedes problemas, se queredes facemos agora facemos a 2 e a 5, xa, e quedan o resto, porque na unha tennos non hai problema. Se vos parece ben, as 2 que facíamos agora pola mañán serían a 2 e a 5, xa que hai problemas con elas. E a 3, que a de Evaristo. Bueno, no, perdón, a 3 e a 5. Queredes que fagamos a 3 e a 5 agora? No, a 3 e a 5, a 3 e a 5 faríamos pola mañá. A 3 e a 5. E o resto pola tarde. Parecevos? Sí. Bueno, pois imos con rogos e preguntas. O primeiro rogo formulado polo Partido Popular para axilizar as tomas de posesión dos procesos de estabilización. Quen o defende? Señora Otero, cando queira. Ola, bo día a todos e todas. Ben, na xestión de persoal existen diferentes estrategias e estilos de liderado a aplicar. O psicólogo David McClellan identificou na súa teoría da motivación 3 factores que influen sobre a mesma: a necesidade de afiliación, pertenza, a necesidade de logro, alcanzar metas e a necesidade de poder. Segundo o autor, atender a estas necesidades axuda a manter os niveis de motivación e implicación dos empregados. O pasado día 22, coincidindo coa celebración de Santa Rita, escoitamos a alcaldesa recoñecer o sobreesforzo dos empregados municipais ao tempo que solicitaba dos mesmos continuar sendo proactivos. Pese a esta solicitude, o BNG esquécese de David McClellan e a súa teoría, posto que decidiu resolver conxuntamente todos os procesos de estabilización do persoal do Concello, deixando así a un lado as necesidades de afiliación, pertenza e logro alcanzar metas de 92 persoas que traballan neste Concello. Dificilmente poderán estas 92 persoas ser proactivas cando os seus dereitos económicos e laborais se ven perxudicados a consecuencia dos retrasos nas tomas de posesión. Sobre todo, naqueles casos en que estas tomas de posesión poderían ser inmediatas ao non estar afectadas nin por recurso algún, nin pola RPT, nin pola equiparación de niveis. Cuestións, por certo, que conviría tamén resolver canto antes polas súas repercusións nas condicións laborais do persoal. Esta decisión da resolución conxunta, que ao parecer a alcaldesa descoñecía, é tamén contraria ao espírito da Lei 20/2021 de medidas urxentes para a reducción da temporalidade no emprego público, que ofrece ás administracións convocantes a posibilidade de adoptar as medidas necesarias para garantir a axilidade dos procesos selectivos. No proceso de estabilización deste Concello, a falta de coordinación está moi por encima da vontade de axilizar o proceso e de coidar e respectar os dereitos dos traballadores. Senón, como é posible que a alcaldesa non coñeza as decisións do seu concelleiro? Tendo en conta o anterior, dende o Partido Popular, presentamos o seguinte rogo: que o Goberno municipal axilice as tomas de posesión das persoas pendentes de incorporarse á plantilla do Concello naqueles procesos nos que sexa posible en consideración as repercusións que esta demora ten sobre os dereitos económicos e laborais dos traballadores municipais. Ben, contéstalle o señor César cando queira. Bo día. Pensei que era un rogo sobre o proceso de estabilización, non un debate sobre teorías de motivación laboral, pero bueno. Este rogo xa foi respondido no mes de marzo. Trátase dun proceso que ten as súas fases, sí. As bases foron convocadas en decembro de 2022, as listas definitivas dos aprobados saíron publicadas nos meses de xaneiro, finais de xaneiro, principios de febreiro de 2024. Os interesados aprobados tuveron 20 días para presentar documentación
Despois, os que non aprobaron tuveron a posibilidade de presentar un recurso de alzada, para iso tiveron un mes para poder presentalo, presentáronse 18 recursos de alzada, os tribunais tuveron que informar estes recursos de alzada e acabaron de informalos o día 20 de maio, e as propostas de resolución van a ser asignadas nos próximos días. Feito isto, ten que pasar estas propostas de nomeamento por unha fiscalización de intervención e a toma de posesión farase pois moito antes da data límite que está establecida tanto nas bases como na legislación. Moitas grazas. Grazas. Pasamos ao segundo dos rogos, neste caso formulado polo PSDG-PSOE sobre o proceso de estabilización. Señora Abal, cando queira. Nada, moitas gracias. Bueno, pouco máis que decir. A verdade é que o persoal municipal está moi inquieto. Como ben informou no mes de marzo o concelleiro de persoal, cando preguntamos por esta mesma cuestión, o 4 de marzo de 2024 acabou o plazo do último tribunal que publicou unha proposta de resolución. Presentáronse 18 recursos de alzada, según informou daquela. Creo que tiveron tempo de abondo como para resolvelo. Dito isto, si ven que non son capaces de resolver todo ao mesmo tempo, pois resolvan, polo menos, cando menos, aqueles procesos que non están afectados por recurso. De feito, creo que foi un compromiso que adquiriu a alcaldesa na reunión co persoal municipal que tivo ao respecto, no que se puxo de manifesto, de feito, descoñecemento de determinadas decisións da Concellería de Persoal. Bueno, entonces, dende logo, instamos, que rogamos que se resolva canto antes o proceso de estabilización que iniciamos e impulsamos prácticamente na súa totalidade dende o goberno socialista e se non son capaces de resolver todas as prazas, pois, ou todos os procesos selectivos, pois, polo menos xa resolver xa de xeito inmediato aqueles que non están afectados por recursos, sobre todo tendo en conta que o compromiso do goberno era telos resoltos, non telos resoltos, senón que as persoas afectadas tomasen posesión antes do inicio do período de vacacións. Xa vamos, como quen dice, a iniciar dito período, con lo cual, bueno, vamos un poquinho tarde. Grazas, señora Val. Contesta o señor César. Bon, a verdade é que neste Concello hai persoas ben teimudas. De feito, eu pensei que o grupo de goberno iba a presentarme un rogo para preguntarme polo proceso de estabilización. Porque a verdade é que se o máximo problema que hai neste Concello a nivel de persoal é o proceso de estabilización, decir que este persoal pois está disfrutando de todos os seus dereitos laborais, cobrando, de todos, cobrando o salario que lle corresponde e, de feito, na reunión coa alcaldesa, aparte de ser teimudas, igual hai algunha persoa que tamén é mentireira, porque nunca se lle dixo que se iba a resolver o proceso da maneira que di vostede, señora Abal. Pensei que tamén que se iba a botar flores sobre como resolvería vostede, pero, bueno, nesta ocasión non tivo oportunidade. Entón, nada máis reiterarme no que dixen na resposta anterior. Moitas grazas. Pasamos ao rogo número 3, formulado polo PSDG-PSOE sobre o estado da Praza de San Roque. Quen o formula, señora Castro? Grazas, señora alcaldesa. A Praza de San Roque, situada ao carón da Rúa Hospitaliño, é un deses espazos da cidade que sempre vale a pena visitar. Hoxe en día, eu creo que o seu estado é altamente mellorable. A súa fonte de pedra, as zonas axardinadas, as lousas e os bancos precisan dun arranxo para a mellora da súa imaxe. Por iso, hoxe traemos esta iniciativa co obxectivo de que o Goberno Municipal pois acorde un arranxo integral desta praciña de San Roque para disfrute das veciñas e veciños. Mais nada, grazas. Grazas, señora Castro. Responde o señor Domínguez. Bo día de novo. A Praza de San Roque atópase nun lugar estratégico no bordo do recinto intramuros. É un dos accesos polo norte á cidade histórica, onde se situaba unha das portas da muralla, e tamén é unha das poucas prazas que contan con arboredo no ámbito da Améndoa. Este goberno, que xa manifestou a súa vontade de promover espazos públicos de calidade, recoñece neste espazo os seus importantes valores ambientais, as súas particulares condicións de forma, escala e tamén materiais que melloran a habitabilidade do espazo.
É por iso que, en concordancia co rogo do Grupo Socialista, creemos que compre realizar un correcto mantemento dos elementos que conforman esta praza e que se converta nun espazo de estancia e de encontro aínda máis confortable do que é. Levaremos a cabo as seguintes accións que xa tiñamos previstas. Así, dentro do contrato en vigor do Servizo de Operacións de Conservación, Mantemento, Reparacións e Pequena Reforma de Espazos Públicos do entorno urbano 2023-2025, xa se prevén as actuacións de mellora do mobiliario, realizaránse os labores de carpintería e pintado necesarios para a mellora do estado dos bancos, limparase a fonte e comprobarase o seu funcionamento e impermeabilización, revisarase o estado do pavimento granítico para realizar os labores de mantemento oportunos de ser necesarios e, por último, nos próximos meses está prevista a renovación dos farois que incorporarán lámparas LED máis eficientes desde o punto de vista enerxético. Polo tanto, reiteramos o noso compromiso non só co mantemento do espazo público, sino tamén con converter e manter os espazos urbanos en lugares máis sostíveis e confortáveis para as persoas. Grazas. Seguinte rogo, tamén formulado polo PSDG-PSOE, sobre o acondicionamento de parcelas a carón dos CEIPs Ramón Cabanillas e Quiroga Palacios. Quen o defende? A señora Val, cando queira. Desculpade, a verdade é que estaba un pouquiño despistada. Bueno, como sabedes, e tivestedes ocasión de revisar estos centros, pois no Quiroga Palacios realmente hai problemas de aparcamento, para o persoal docente e tamén, como non, para os pais dos nenos que teñen que desplazarse en vehículo para atalí, e tamén no Ramón Cabanillas, é dicir, no Ramón Cabanillas non tanto para o persoal do centro, porque sí que é verdade que teñen unha parceliña na que poden aparcar, pero sí para as nas e pais dos nenos do servizo do centro educativo. En ambos os casos existen parcelas municipais que somos conscientes que son dotacionais, é dicir, que teñen unha finalidade específica, pero, mientras tanto, entendemos que ou rogamos ao goberno municipal que adote as medidas necesarias para acondicionalas, aínda que sexa mínimamente, e adoptar as medidas precisas para que tanto a comunidade educativa, no caso do Quiroga Palacios, a comunidade docente, como os pais e nais, no caso do Quiroga Palacios, como tamén no caso do Ramón Cabanillas, sobre todo neste caso, os pais e nais, poidan ter un sitio no que poidan aparcar con tranquilidade con tranquilidade, sin ter que, sin que supoña o maior trastorno. En este sentido, por iso trasladamos este rogo ao goberno municipal. Grazas. Contéstalle tamén o señor Domínguez. Sí, pois nada, o Grupo Socialista pide que se estude a posibilidade de acondicionar para uso de estacionamento provisional en superficie uns terreos dotacionais de titularidade municipal aos que o planeamento urbanístico asigna un uso de equipamento docente deportivo no caso do CEIP Quiroga Palacios e sanitario no caso do Ramón Cabanillas. Como se explicou xa en plenos anteriores ante propostas similares do grupo propoñente, os estacionamentos non son equipamentos, senón que están incluídos no sistema local de infraestructuras de comunicacións. O Concello ten tramitado cambios de uso de equipamento a estacionamento en certas parcelas municipais, como a situada a carón do Centro de Saúde de Conxo ou a situada no borde de Santa Marta, pero sempre con carácter provisional e tendo en conta que non é o destino que o planeamento urbanístico lle asigna a eses terreos. Aínda así, non teríamos inconveniente en atender as demandas das direccións e AMPAs dos CEIPs e permitir o estacionamento en superficie, acondicionando as parcelas mencionadas. Este uso terá sempre un carácter provisional, sempre que o horizonte a curto ou medio prazo sexa materializar o uso de equipamento previsto polo planeamento urbanístico para esta parcela. O sea que procederemos a condicionalo mínimamente. Ben, pasamos ao apartado logo de preguntas. Neste caso, comezamos por unha pregunta formulada polo Partido Popular sobre o plan de Roza do Concello. Señora Barcia, cando queira. Bo día a todos e a todas. A unha semana de que comece o verán, son moitos os veciños e veciñas que puxeron de manifesto a falta de limpeza de Roza de distintos lugares do rural. Somos conscientes e xa sabemos que en algunhas zonas xa se comezou esta tarefa de desbroces,
Pero, pese a isto, non se pode tramitar un calendario de desbroces a estas alturas. Non hai planificación por parte do Goberno. Non se comeza a facer, a executar, a levar a cabo as tarefas do rural. A día de hoxe non temos constancia de como está formulado ese suposto calendario. Se hai cambios, se segue sendo esa lista de parroquias, se hai datas estimadas para cada zona. Pero, bueno, seguimos agardando a poder coñecer eses cambios, supostos cambios que nos dixeron que se iban a levar a cabo. Por outra banda, non sei se algúns veciños pagan un plus ou se pagan máis impostos ou que acontece, porque cal é o motivo polo cal nunha mesma zona podan as árbores, desbrozan, cortan a erva, e se avanzamos 2 calles máis, vemos que iso é unha selva. Os propios veciños tampouco dan crédito diso, entonces, cal é o motivo polo que nunha zona sí e noutra non? Tamén quero facerlle saber, por si aínda non se percataron, que son moitos os veciños e as veciñas do rural que deben de cortar eles mesmos a erva e facer a limpeza das cunetas para poder acceder ás súas casas. Son conscientes do que está a acontecer? Os veciños están fartos desta situación, pero vense na obriga de coller a súa desbrozadora, de invertir o seu tempo e poñerse a facer todo iso para que a maleza non lle impida entrar no seu fogar. Para iso, vou a amosar algunhas das fotografías. Aquí podemos observar como están as árbores, vale? E se avanzamos 2 casas máis, podemos ver como está limpo, nunha zona sí, nunha zona non. Por outra banda, os veciños deben de limpiar o acceso para poder acudir ou entrar nas súas casas, que no inverno non se lle inunden a entrada. Están facendo o traballo que non lle compete, pero sí se ven na obriga de realizalo para poder entrar no seu domicilio. Continuamos. Así está tamén outra das zonas que levan tempo e tempo reclamando que se lle faga a limpeza. Maleza, ratas, camiños que non se poden transitar. Podería facer infinidade, un álbum de fotos para poder amosarlle que quede do recordo para o Concello, pero somente lles digo que se poñan a traballar. E a nosa pregunta é, está pechado o calendario de rozas para as zonas do rural do Concello de Santiago de Compostela? En que estado de execución se atopa e que previsión temporal teñen para que estén rematados os traballos de rozas no noso rural? Moitas gracias. Grazas, señora Barcia. Responde a señora Lueiro. Ben, bo día de novo. Mire, antes de darlle resposta ao que vostede formula, voulle ler o artigo 102 do regulamento que no seu punto 2 que digo referente ás preguntas que se presentan a pleno. O escrito non poderá conter máis que a concisa e estrita formulación dunha soa cuestión, interrogando sobre o feito, situación ou información a que se refira ou sobre se o Goberno municipal tomou ou vai tomar algunha decisión en relación con algún asunto dentro do ámbito da competencia municipal. Unha soa cuestión. E resulta que vostede aquí o que formula son 3 cuestións porque eu leo, conto ata dúas conxuncións copulativas. Entón, como xa en plenos anteriores, nun dos primeiros, lle dixen ao seu compañeiro a que cuestión lle contestaba, el dixo que facía teatro, eu usei a ironía, pois vostede non é menos. E isto non o digo só para a cuestión que formula a señora Nerea Barcia, senón para todas as preguntas que aquí veñen a este pleno. Por lo tanto, os regulamentos ten que servir para todos e para todas. E paso a contestarlle. Por certo, o que ten escrito ou o que formulou na súa exposición oral. Voulle ao que ten escrito. O plan de rozas está pechado, aínda que por necesidades pode estar suxeito a algunha variación. Comezaron o pasado venres na Portela, seguirán a orde proposta en anos anteriores por Ferusa, e a isto quero aclarar, porque además hoxe puderon ver vostedes na prensa, que Ferusa este ano propuxo cambiar a orde do norte para o sur, mas os técnicos aconsellan pola climatoloxía, pois a diferenza de graus do sur ao norte favorece que creza máis no sur, e sexa máis conveniente comezar por Figueiras, Villestro e Laraño. Ademais disto, faránse 2 pasadas ao ano, como estaba establecido tamén no Pacto polo Rural, e paralelamente acondicionaránse os contornos das festas patronais. Tempo para réplica, espere que poña agora, cando queira, señora Barcia. Bueno, sempre ten resposta para o Partido Socialista e para nós solamente nos temos que ceñir ao que preguntamos. A miña pregunta é desbroces en xeral. Solamente lle digo que escoiten as propostas das asociacións, escoiten as alternativas que lle dan
e o mellor lle sirve lle axuda para poder executar e levar a cabo e que todo sexa moito mellor. Como pode ser empezar unha vez pola zona norte e outra pola zona sur. Ter dous equipos de desbroces e non soamente un. Porque cando remato o verán, a primeira parroquia que podaron, que desbrozaron, xa vai a precisar dunha nova limpeza. Somente, por favor, lles pido que busquen a solución e que se poñan a traballar. Aproveito para darlle as gracias a todos eses veciños e veciñas que de forma desinteresada e véndose tamén obrigados a facelo para poder entrar nas súas casas, se encargan de limpar as súas entradas e facer algo que non lle compete. Moitas gracias. Grazas, señora Barcia. Señora Lueiro. Por outra parte, asegúrese que ao mellor esas entradas que teñen que desbrozar os propios veciños non sexa competencia da Deputación ou da Xunta, porque se cadra non é a nosa competencia. Vale. Por favor, non interrompan, por favor. Simplemente iso. Pasamos á seguinte pregunta formulada polo Partido Popular sobre a financiación das obras dos pabillóns de Vite e Santa Isabel. Señora Ferreiro, espere que lle poño o tempo cando queira. Moi ben, bo día de novo. Xa en plenos anteriores preguntamos pola situación das obras de rehabilitación dos pabillóns polideportivos de Vite e de Santa Isabel. Para realizar estas obras concedeuse unha subvención de case 1 millón de euros para Vite e de máis de 2 millóns para Santa Isabel, procedentes dos fondos do Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia. A resolución da súa concesión sinalaba que estas obras terían que estar recepcionadas en reservas nun prazo que terá como data máximo 30 de setembro de 2024 e no caso de incumprimento, pois deberían reintegrarse os fondos. Con respecto á obra de Vite, permítame que poña en dúbida que a obra se comezou a executar o día 13 de maio, como dixo anteriormente na súa intervención a concelleira Pilar Lueiro, porque ese mismo día asinouse o contrato da dirección facultativa da obra. E a dirección facultativa da obra ten que revisar unha serie de documentación antes do inicio da mesma, como é o plan de traballo, o plan de residuos, o plan de seguridade e saúde e, sobre todo, facerse tamén a acta de comprobación de replanteo. Se asinaron ese mismo día o contrato, pois pareceríame increíble que nun só día se revisase toda a documentación, se fixese acta de comprobación de replanteo. Se tardara máis de 9 meses en adxudicar o contrato. Non digo que a día de hoxe non se iniciase, pero o día 13 eu creo que non. Comprobe de todas formas esta información co seu departamento técnico. Polo tanto, con respecto á obra de Vite, é evidente que non se vai a poder cumprir o obxectivo fixado na resolución de ter recepcionada a obra para o día 30 de setembro. Con respecto a de Santa Isabel, aínda que está en fase de redacción o proxecto, xa que o contrato se asinou o 6 de marzo con prazo de duración de 4 meses, con sorte para o día 30 de setembro, a obra podería estar en fase de licitación. No mes de decembro, a concelleira competente, con respecto ao pabillón de Santa Isabel, indicou nunha intervención tamén plenaria que estaba avanzado o proceso para solicitar a prórroga. Polo tanto, pregunto para as dúas obras, xa que ningún dos dous casos se vai a cumprir co prazo establecido na resolución de concesión, se o Concello xa tramitou a petición de prórroga do prazo de recepción e se xa teñen resposta por parte do Ministerio. Grazas, señora Ferreiro. Ten a palabra a señora Lueiro. Ben, hola de novo. Ten razón, equivoqueme o antes. O día 13 comezamos as de Lamas de Abade e o día 20 as de Vite. É certo. Disculpen que me equivoquei o antes. Volvo a dicir o mesmo que o de Nerea. Outra conxunción. Dúas cuestións que vou a contestar. A resposta se o Concello tramitou xa a petición de prórroga do prazo de recepción, se xa temos a resposta do Ministerio de Transportes, Mobilidade e Agencia Urbana, a primeira das cuestións xa contestei varias veces neste pleno e fui moi clara e bueno ser tamén hoxe, sí, tramitámola. A segunda, de se temos a resposta, sí, témola. Solicitouse cada súa prórroga. A resposta recibida é unha comunicación xeral, non é a resposta a unha solicitude concreta, di que o prazo remata en setembro e a vez anima a continuar traballando. Non di que haberá prórroga, nin que non. Estamos en conversas e de maneira informal parece que sí que a imos ter. Tempo para réplica, se queres, señora Ferreiro. Pois ben, a obra de Vite podería estar en condicións de ser recepcionada a 30 de setembro se houvese licitado a tempo a dirección facultativa e non se houvesen alongado tanto a adxudicación e a formalización xa que o contrato de obra está asinado dende o mes de xullo do ano pasado. E con respecto ao contrato de redacción de proxecto de Santa Isabel que se licitou o 8 de agosto
aínda se asinou o contrato pasado o mes de marzo, casi 9 meses despois, tendo en conta que só había un licitador e criterios avaliables mediante fórmulas. Dende logo que, aínda sendo imposible chegar ao prazo, non cabe duda de que podería estar máis avanzado. Sería lamentable que se tuvese que desistir da realización desta obra pola mala xestión efectuada polo Goberno. Estamos falando de máis de 2 millóns de euros, pero, bueno, supoño que se podería reconducir no caso de que, ao final, o Goberno non aporte a súa financiación, e supoño que se podría reconducir a costa de outras, da financiación prevista para outras actuacións necesarias tamén para o Concello. Pero, bueno, esperemos que ao final sí que se aporte por parte do Goberno, non? Pero, bueno, descoñecíamos realmente, descoñecía que sí que se tramitara a prórroga e que se dera a resposta por parte do Ministerio. Grazas, señora Ferreiro. Señora Lueiro. Eu, de todos os xeitos, xa contestara aquí que sí que pediramos a prórroga e que nos deran a resposta, non? Fagan diálogo, remate a contestación. Nada. Vale, simplemente decir que para nós as obras estas son necesarias nos dous pabillóns, entón imos a tirar para adiante coas dúas, se chegamos a tempo ben, e se non, teremos que buscar o financiamento de alguna maneira. Pasamos á seguinte pregunta, formulada tamén polo Partido Popular en relación á tramitación de licenzas. Señor Constenla, cando queira. Muchas gracias. Mire, señor Lestegas, comunidades de propietarios que pierden su subvención para mejoras energéticas porque no consiguen la licencia en tiempo y forma. Una comunidad que pide una licencia para un pequeño patio de 15 metros cuadrados para poder aislarlo, que tiene que esperar 14 meses para que le digan que la memoria que ha presentado no se ajusta, ¿no? Curiosamente, la misma memoria que sí sirvió para acometer la obra en las 4 fachadas del mismo edificio. Un colegio de la ciudad, Compañía de María, que lleva pidiéndole bastante más de 12 meses una licencia para rehabilitar una parte del colegio donde hay una zona del tejado afectada gravemente, que cada vez que hay un temporal vuelan tejas con grave afectación para los niños que juegan en el patio, y tampoco tienen ninguna respuesta. Y quizás el colmo de los colmos, ¿no? Una infraestructura tan absolutamente importante para 120 personas de la ciudad, que es la residencia de ancianos del Restoyal, que, bueno, que mire usted, es absolutamente importante, quizás usted no le dé la relevancia que tiene, pero hay 120 personas que van a poder gozar de unos servicios que bien merecidos se tienen y que desde luego son claves para su vida cotidiana y que no pueden ponerse en marcha, como digo, el funcionamiento de esta entidad porque ustedes requieren con una burocracia que supera lo razonable, piden ustedes documentación que quizás pone en duda, ¿no? Pero lo razonable o lo irrazonable, lo irracional de este asunto es que ustedes vuelven a pedir por segunda vez lo que ya tienen en su registro, lo que no deja de ser curioso, ¿no? Bueno, luego usted me contesta si quiere, señor Lestegas, pero mire, lo que hay que hacer es leerse los papeles, lo que hay que hacer es trabajar. Mire, es una cosa que a mí me causa un esperpento y que en buena medida lo que viene es a cuantificar su labor a lo largo de este año de gestión en la Concejalía de Urbanismo, que por decirlo de manera elegante solo me cabe de calificarla de un verdadero desastre. Usted ha convertido en una máxima del departamento, aquella máxima evangélica de San Mateo, de que tu mano derecha no sepa lo que hace la izquierda, y por tanto ustedes, como digo, son capaces de pedirles al mismo promotor la misma documentación de dos departamentos, de dos entidades de su departamento distintas, ¿no? Lo que en buena medida viene a bloquear. Por no caer en la excusa fácil que la señora Lueiro está empleando para no contestar a los requerimientos que mis compañeros le hacen, yo le he puesto varias preguntas en una sola pregunta, pero en el fondo no es más que un guión para animarle a definir qué va a hacer con esta nefasta gestión que está materializándose a lo largo de este año corto que llevamos de gestión, corto, pero que se está haciendo enormemente largo para el conjunto de personas que tienen que acudir, como digo, a su departamento para solventar cuestiones relacionadas con su vida diaria o aquellos pequeños empresarios que quieren poner en marcha iniciativas empresariales y que, como digo, se ven obligados a esperar más de 12 meses por conseguir licencias y a veces 12 meses para que les llegue, como decía antes, una notificación que dice la memoria que han presentado no se ajusta, hagan ustedes otra, como digo, la misma que sí sirvió para hacer otras obras, ¿no? Bueno, oiga, aclárese, conteste usted, yo en el minuto siguiente podremos todavía intercambiar alguna reflexión más, pero mire, hay cosas que son verdaderamente importantes y esa residencia de ancianos es verdaderamente importante. Señor Lestegas, tempo para vostede. Ou escoitei mal ou non fixo ningunha pregunta. Claro, como as teño buena responder... A ver, por favor, non interrompa. Vale, non interrompa.
Encende o micro, Iago. Encendo o micro. Vou responder ás tres preguntas, espero que me dé tempo. Pregunta vostede cantas licenzas están en tramitación. Ben, hai case 2.000 expedientes en tramitación nas seccións de licenzas de obra e de aperturas deste Concello. É bo nas desglosar. Na sección de licenzas de obra están pendentes de informe técnico 88 licenzas de obra maior e 56 de obra menor, 114 comunicacións previas de obra menor e 4 de primeira ocupación e 11 parcelacións. Están pendentes de informe xurídico 8 licenzas de obra maior e 33 de obra menor. Hai, ademais, 479 expedientes con informe técnico e 93 entradas de rexistro pendentes de tramitación administrativa. Sumando outros procedimentos que tamén tramita esta sección, acadamos un total de 1.028 expedientes en tramitación actualmente. Na sección de licenzas de apertura, están pendentes de informe técnico 8 licenzas de obra maior, 72 de obra menor e 15 comunicacións previas. E están pendentes de informe xurídico 241 expedientes. Hai, ademais, 409 expedientes con informe técnico e 205 entradas de rexistro pendentes de tramitación administrativa. Todo isto suma un total de 950 expedientes en tramitación nesta sección de aperturas. 1028 máis 950 suman un total de 1978 expedientes en tramitación nas seccións de licenzas de obra e de aperturas. Engado outro dato como colofón, entre o 2 de xaneiro de 2023 e o 29 de maio de 2024, onte, rexistráronse nas seccións de licenzas de obra e de aperturas 3.350 entradas e 8.457 saídas. No que vai de ano, nestes 5 meses, rexistráronse 954 entradas e 2.287 saídas. Segunda pregunta que fan. Cal é o período medio de duración da tramitación dende que se presenta a solicitude? Como saben, o cómputo legal de prazos comeza cando está a documentación completa, pero en todo caso, respondo á súa pregunta, da análise dos expedientes, estimamos un período medio de 10 meses entre a solicitude e o outorgamento. Segundo a enquisa realizada polo Colexio Oficial de Arquitectos de Galicia, Santiago é, despois de Vigo e da Coruña, a terceira cidade galega en tempo de tramitación das licenzas. Noutro extremo, co período máis longo de tramitación, segundo esta enquisa, está Ferrol. É importante destacar que o Concello non é o único axente que intervén na tramitación das licenzas. En moitos casos, hai que solicitar informes sectoriais a outras administracións e o tempo que tardan en emitilos repercute, lóxicamente, no tempo de tramitación. Tamén o tempo que poidan tardar os interesados en subsanar as deficiencias na solicitude repercute no tempo de tramitación. Por favor, descónteme a segunda quenda. Que medidas pensa aplicar o Concello para aliviar a situación? Este non é un problema novo, nin é un problema exclusivo deste Concello, pero é un problema grave. Non dispoñemos de suficiente persoal para o volume de traballo das seccións de licenzas de obra e de aperturas. A primeira decisión que tomamos foi incrementar a dotación de persoal no Servizo de Licenzas de Disciplina Urbanística no cadro de persoal dos orzamentos de 2024, dentro das estritas limitacións ás que está sometida a Administración local, que todo o mundo coñece. O luns da próxima semana, de feito, incorporase un arqueólogo que vai contribuir a aliviar a situación de atasco que hai na sección de arqueoloxía, que tamén repercute, lóxicamente, na tramitación de licenzas que necesitan este informe. E, ademais, esta Administración traballa para que os trámites señan máis eficientes. Os urbanísticos e os de outra natureza tamén, porque somos coñecedores e conscientes do frustrante que pode ser para un particular enfrontarse aos procedimentos administrativos, e non só aos deste Concello. Facía referencia a algúns casos concretos. O caso da residencia do Castiñeiriño, o certo é que a día doxe, eles, cando presentaron comunicación previa de primeira ocupación, non achegaron a certificación de compañía suministradora de electricidade, e nos pedímola non porque a nos apeteza, sino porque o legal é pedila, hai que pedila. Requireuselle documentación o 5 de abril de 2024 e o que presentan é a solicitude do certificado, pero como comprenderá, a solicitude de certificado non é o certificado. Entón, en canto presenten este certificado de empresa suministradora de enerxía eléctrica, poderá funcionar. Rematou o tempo. Disculpe, ten tempo para a réplica agora o señor Constenla, cando queira. Gracias de nuevo, alcaldesa. Mire, empiezo por lo último, señor Lestegás. Mire, lo importante de las cosas es saber leer. Oiga, vea usted la documentación que tiene. Vea todo el folio. Y verá usted que no es una solicitud, que es la documentación que ustedes les exigen por segunda vez, que ya tienen ustedes en su departamento. Y es una pena.
Pida usted. Mire, lo que le decía antes es una cosa muy simpática. La mano derecha no sabe lo que hace la izquierda. Pregunte usted a todos y quizás se encuentre con la solución. Mire, yo francamente, si antes le tenía afecto, ahora le tengo afecto y verdaderamente pena, porque creo que usted no podrá dormir tranquilo durante 4 años, porque me imagino que en una situación tan absolutamente nefasta, un departamento tan absolutamente clave para la ciudad, pues es para que uno no duerma tranquilo, ¿no? Esos números que usted tan amablemente nos traslada son una losa que yo insisto que me parece que es intolerable. O sea, es intolerable que una persona tarde 10 meses para pedir una licencia de, en fin, en caso de lo que le citaba, de una comunidad de propietarios de una obra de 10 metros cuadrados, pues que tarde, como digo, 12 meses para que le digan que no sirve la memoria que sirvió antes. Oiga, esto es verdaderamente frustrante. Entonces yo... Acabo ya, déjeme acabar solo la frase y acabo ya. Por tanto, oiga, hágaselo ver usted porque esto es una situación verdaderamente caótica y yo creo que es un verdadero espantón. Vou utilizar eu tamén a quenda neste caso para comentar unha das cuestións. Sobre o resto deixo para outro tema, pero é o tema da residencia que vostede fai referencia. Primeira cuestión, por suposto que nos preguntamos e preocupámonos polo tema desa licenza das persoas maiores e pola información que temos a nivel técnico nestes momentos non está todo presentado por parte da Xunta. Sentímolo moito en canto estea. Tamén fixemos, neste caso, porque durante este tempo nos falamos habitualmente, como é lógico, co conxunto das administracións. E creo que até o momento, desde logo, as administracións non teñen ningunha queixa, en xeral, tal e como nos chega directamente, non teñen ningunha queixa da celeridade e axilidade para cuestións de infraestructuras como esta ou como outras, para que o Concello de Santiago intente facelo. De feito, fíxose unha inspección de maneira rápida, de maneira urxente, para ver se se podían axilizar os trámites. Pero mentres non teñamos o conxunto da documentación, justamente por garantía, justamente para garantir a seguranza de todas as persoas que van facer uso desa residencia, entenderá que temos que esperar a que todo estea en regra. Eu tamén lles pido que teñan un pouquiño de responsabilidade con estas cuestións. Pasamos á seguinte pregunta, formulada polo PSDG-PSOE, relativa á regularización de usos do Pazo de Raxoi. Señor Guinarte, cando queira. Sí, bueno, bos días a todos e a todas. Bueno, aínda que o fixeron os meus compañeiros e compañeiras de grupo, eu tamén quero saudar a intervención inicial da señora Soengas, porque realmente eu creo que non recordo que ningunha das intervencións previas a un pleno fose acollida cun aplauso unánime de todos os membros da corporación. E iso, bueno, pois eu creo que significa algo. A veces as asociacións da sociedade civil pois marcannos o camiño polo que debemos ir. E non só pasou neste pleno, senón que fai poucas semanas no Congreso dos Diputados, nestes tempos que non son precisamente tempos de moitos consensos, pois tamén se produciu unha votación unánime sobre este tema. Confiamos en que sirva para iniciar o camiño para mellorar a vida dos enfermos dela e dos seus familiares. Bueno, indo ao tema da pregunta, quero recordar que a principios dos anos 80 este pleno municipal, o pleno municipal de entonces, obviamente, adoptou varios acordos para a cesión de espazos deste edificio á Xunta de Galicia. E non é un edificio calquera, evidentemente este edificio é o edificio do Concello que ten un maior valor patrimonial en todos os sentidos. Por tanto, eu creo que foi daquela unha decisión absolutamente xenerosa a proposta do Partido Socialista e da Unión do Centro Democrático naquel momento e ademais creo que foi unha decisión acertada, porque permitiu que a Xunta de Galicia tivera na Praza do Obradoiro pois un espazo de representación como debía e como debe ser. Pasaron máis de 40 anos dende entonces e é evidente que chegou o momento de renovar esa cesión
non estou plantexando, por suposto, ou non estamos plantexando que haxa que revocar nada, seguimos sendo partidarios de que o Concello ceda unha parte do edificio á Xunta de Galicia para os fins de representación, que é o que decían os acordos daquel momento, pero é certo que agora hai outros elementos situacionais. Temos unha subvención de 3 millóns de euros para facer que este edificio sexa visitable, é o único que non é visitable de todos os edificios da Praza do Obradoiro. Sí, mo descontado. Por outra parte, a Xunta de Galicia está construindo novos espazos en San Caetano. Por tanto, igual é posible reconsiderar se é necesaria esa cesión na medida que daquela se fixo ou hai espazos que a Xunta de Galicia non precisa usar. Por tanto, mantendo a idea de ceder á Xunta de Galicia, por suposto, ao Consello da Cultura Galega, os espazos que necesita, dado o tempo transcurrido, entendemos que o Concello debe adoptar un novo acordo neste eido e probablemente materializalo nun convenio coa Xunta de Galicia. Rogaríalle que non me contestasen que vostedes estiveron gobernando e non o fixeron, porque efectivamente nos estivamos gobernando, planteámoslo o entón vicepresidente da Xunta de Galicia, agora rematou todo o presidente tempo, da Xunta de Galicia. non lle formulo eso, dígolle que rematou xa todo o tempo. Vale, perfecto. Bueno, a pregunta está aí formulada. Grazas, contesta o señor Lestegas. Non se preocupe, señor Guinarte, non lle vou responder iso. Entendemos que no relativo a esta cuestión, como a tantas outras, a situación hoxe é moi diferente da que había nos anos 80 e, por tanto, entendemos que o que procede non é só regularizar a situación a que fai referencia o Grupo Municipal Socialista, senón avaliala e revisala e adaptala aos tempos actuais. É dicir, entendemos que procede non só regularizar desde unha perspectiva formal e patrimonial un acordo adoptado hai máis de 40 anos, senón estudar conxuntamente coa propia Xunta se as súas necesidades espaciais son hoxe as mesmas que hai máis de 40 anos. Deducimos que non o son, tendo en conta que a Administración Autonómica foi incorporando ao longo de todo este tempo novas instalacións e continúa incrementando o espazo disponible a través de diferentes actuacións, como a ampliación do complexo de San Caetano, que ademais foi obxecto de importantes obras de rehabilitación que melloraron moito o seu estado e tamén a súa imaxe como lugar de representación institucional. O que sabemos con certeza é que neste tempo aumentaron moito as necesidades espaciais deste Concello, que agora ten numerosos servizos espallados en diferentes edificios da cidade, moitos deles de titularidade allea, polos que temos que pagar arrendamentos, e, por tanto, neste escenario, entendendo que a Xunta de Galicia quererá manter un espazo de representación institucional no que probablemente seña o lugar máis simbólico do país, consideramos que o Concello podería, como apunta o Grupo Socialista na exposición de motivos da súa pregunta, recuperar os espazos que a Xunta xa non necesita no Pazo de Raxoi, que é propiedade municipal. Por tanto, en resposta á súa pregunta, indicolle que a intención do Goberno local é non só regularizar, senón revisar e actualizar a situación para adaptala ás necesidades actuais das dúas administracións implicadas. Grazas. Ben, pois pasamos logo á seguinte pregunta, formulada polo PSDG-PSOE tamén, sobre conciliación de vida laboral, familiar e persoal na ludoteca María Miramontes. Señora Abal, cando queira. Nada, moi breve. A verdade é que, bueno, como xa se pon na exposición de motivos, o pasado mes de agosto pois finalizou este contrato que puxémonos en marcha da ludoteca de Fontiñas María Miramontes, un servicio esencial para a conciliación da vida laboral e da vida familiar e da vida persoal tamén, para familias con nenos de entre 2 a 12 anos. Polo que pois lanzamos estas preguntas ao Goberno Municipal. En primeiro lugar, se iniciou o Goberno o expediente de contratación do servicio de atención á infancia para a conciliación da vida laboral, familiar e persoal na ludoteca María Miramontes, de terse iniciado en que fase procedimental se atopa, e tamén preguntamos se ten previsto o Goberno Municipal pois empezar a cobrar un prezo público por este servicio que, insisto, puxemos en marcha con carácter gratuito porque entendíamos que así debía de ser para o conxunto dos potenciais usuarios do mesmo. Grazas, señora Val. Responde a señora Louzao.
Bueno, vemos que o Partido Socialista tamén se anima nisto de que proliferen as preguntas e fai ata 4, pero non pasa nada, que me levantei xenerosa, entón vou as contestar a todas. O certo que e agora poñome seria, é un tema que nos preocupa, porque é certo que a licitación do novo servizo debía terse iniciado xa hai máis dun ano, xa que o contrato remataba 2 meses despois de chegarnos ao Goberno. Cando nos incorporamos, identificamos esta cuestión como unha das nosas prioridades, pero non estaban elaborados os pregos, traballo que se iniciou no outono de 2023, cando se reincorporou dunha baixa a técnica responsable do contrato. Mais enfrontamos unha parálise no procedimento debido á situación na que se atopa o Departamento no referido ao persoal, que é coñecida por todos e todas vostedes e da que xa falamos ao longo deste pleno. Como poden imaginar, a baixa de efectivos nun departamento con pouco persoal pois exixe reorganizar e priorizar os traballos e, aínda que haxa moita vontade e dedicación por parte do persoal técnico e administrativo, non sempre é posible chegar a todo. Sobre todo nun departamento que atopamos, como saben vostedes, nunha situación moi complicada. Estamos traballando para ordenar todas as cuestións, algunhas xa as fomos falando ao longo deste pleno e, efectivamente, este Goberno ten a vontade de licitar este contrato, ademais doutros do Departamento de Educación, ao longo deste 2024. Por iso, aparece no plan de contratación e sairá en breve. En todo caso, tamén me gustaría destacar que a ludoteca está funcionando con normalidade, sen ningún problema, quero dicir, no seu funcionamento ordinario e con alta satisfacción entre as persoas usuarias, pois sabes que este é un das cuestións que pon en marcha o Departamento de Educación, que teñen un maior recoñecemento entre as persoas usuarias. E respondendo á pregunta sobre os prezos públicos, este Goberno, como xa dixen varias veces, entón non me vou repetir, está preparando unha ordenanza, pero non incluiría, non temos pensado meter a ludoteca, pois parecenos que é un servizo cunhas características de uso distintas ao resto de oferta de conciliación que temos. E, bueno, xa en canto a última pregunta de se temos previsto iniciar as xestións necesarias para regularizar a situación da cesión dos espazos do Pazo de Raxoi coa Xunta por facer unha brincadeira, xa contestou o meu compañeiro Iago, pero igual tampouco estaba mal implantar aí unha ludoteca. Nada máis, moitas grazas. Tempo para a réplica, se quere, para a señora Abal. Certamente un copia e pega que a veces nos xoga mala pasada. Pero, bueno, dito isto, a ver, preguntaremos e traeremos a este pleno cantas cuestións consideremos necesarias para atender o que nos traslada a cidadanía. Con lo cual, temos que recoñecer que neste pleno, dende logo, a bancada socialista, polo menos, nos sorprende a actitude altiva que están tendo determinados membros do grupo municipal, molestando que roguemos, molestando que preguntemos. Gustaríame recordar algún pleno en donde directamente algúns ou algunhas se levantaban por considerar que o goberno entón, o entón goberno, pois tiñamos actitudes ofensivas, é dicir, enseguida se facían roldas de prensa, enseguida se manipulaban as cuestións. E aquí estamos tendo concelleiros que están incluso facendo alusións personais ante rogos, ante preguntas, e nos parece, cando menos, unha falta de respeto xa non só a nós, sino ao conxunto da cidadanía. En calquera caso, quédanos claro que non iniciaron este expediente de contratación e, bueno, insisto, somos conscientes de que teñen déficit no Departamento de Persoal, pero teñen máis direccións de área que nunca e teñen un coordinador xeral, con lo cual, bueno, dende logo, invitámolos a que se poñan as pilas neste punto. Remato o tempo, pasamos á última das preguntas, neste caso formulada tamén polo PSDG-PSOE, sobre os fogos do Apóstolo 24, señor Muiños, cando queira. Sí, vostede estuvo na oposición como a min e nunca vimos unha actitude neste caso nos rogos e preguntas que se está a ter o día de hoxe. Por iso sí que para a seguinte xuntanza de voceiros sí que consideraríamos eso que lle faga aos seus compañeiros de partido que realmente é un mecanismo que temos nós para poder facer eso, é un instrumento que temos para poder facer os rogos e preguntas e que parece que o único que nos queda ahora é que llas levemos e que xa respondamos nós, porque parece que lle moleste incluso hasta que llas fagamos. Eso, polo menos, é a sensación que estamos a ter a día de hoxe. Vou agora a pregunta en sí concreto.
cales son, porque xa non vamos a ler pois a exposición de motivos, que aí está xa de todos calé, sabedes que nós habíamos posto no seu día 5 puntos de lanzamento, foron moitas as veciñas e veciños que estuveron agradecidos, algúns deles incluso nos chamaron de teléfono, que era a primeira vez, sobre todo a xente maior, que podían ver os fogos do Apóstolo, porque realmente aquí na Praza do Obradoiro non podía. Entonces, ao eliminar eses 2 puntos, pois preguntamos que realmente cales son as razóns que levaron o goberno municipal a decidir eliminar estes 2 puntos de lanzamento desde estes barrios e deixar únicamente os do centro da cidade. E, segunda pregunta, dentro da mesma pregunta, non sei se molestará ou non, neste caso a señora Pilar Lueiro, se existe algunha razón técnica, o Grupo Municipal Socialista pois solicitará copia dos informes ao respecto. Ben, grazas. Pido disculpas neste caso a compañeira Louzao porque non lle dei tempo de réplica con isto de que acumularon, que era unha cousa extraña, acumular o tempo nas preguntas varias veces non lle dei tempo, simplemente aclarar unha cuestión, por cuestión de tal que do que se falaba é da acumulación de preguntas, algo que xa se ten debatido aquí, pero bueno, falaremoslo na Xunta de Portavoces, non hai problema para comentalo. Bueno, algunhas veces tense dito que non se podía facer, pero igual, non vamos discutir agora. Imos a contestar, en todo caso, a esta formulación sobre as festas do Apóstolo, señora Lueiro, cando queira. Bueno, non vou dicir nada, non vease que só me ofendan. A min, Gonzalo, non me molesta nada, solamente me molestan as mentiras. Entón, o que se formule aquí, benvido sexa. Todos son suxestións das que se poden aprender, inda que sexan negativas. Respecto dos fogos, da pregunta que facedes, eliminouse o punto de tirada, ou, bueno, vais eliminar o punto de tirada das cancelas, porque temos queixas da Asociación de Veciños por escrito, máis oral e máis de particulares, polos restos que chegan ás súas propiedades e polo temor á falta de seguridade. Temos queixas dos abundantes restos que quedan no parque infantil e que son moi difíciles de recoller, pero a razón de peso é a construción dunha residencia que o ano pasado ao edificio de Kogami, que o ano pasado era unha obra e para este ano xa se prevía rematada e igual en funcionamento. E outra causa de forza maior é que o punto de disparo non cumpría coa distancia mínima a edificios, pois é de 60 metros, moito menos se o edificio está ocupado, o que obrigaría a ordes de desaloxo como é o necesario na Cidade da Cultura. No Parque Eugenio Granel compre lembrar que hai parte dunha vivenda afectada polo perímetro de seguridade que obrigaba a enviarlle unha comunicación de confinamento domiciliario durante o disparo e incluso lle indicaba que se mantiveran afastados das ventás. E o ano pasado as vivendas desta zona presentaron queixa polos abundantes restos dos fogos que caeron nas súas propiedades. Hai que lembrar que neste punto de disparo foi o que provocou un lume forestal no primeiro ano e creou alarma social. E respecto desta zona tamén se abren expedientes todos os anos por incumprimento da Lei de Protección contra os Incendios Forestais de Galiza. É un número importante, non o conseguimos notificar porque, en concreto, o ano pasado un total de 19 parcelas tiñan propietarios descoñecidos. Penso que queda convenientemente xustificado que a tirada dos fogos non sexa nestes 2 puntos. Non farán falta máis informes técnicos. Tempo para a réplica para o señor Muiños. Espere, cando queira. Sí, sí que son importantes os informes técnicos, non? Realmente, sí, realmente, pois, o criterio en sí de eliminación. Pensei que iba a ser único exclusivamente un criterio porque por decisión política de goberno, que si tamén é moi importante é que nos outros puntos, sobre todo o Parque Carlomagno, que xa se empeza a facer os distintos requirimentos aos distintos propietarios para a limpeza desbroces das súas fincas privadas, que somos coñecedores que a día de hoxe ainda non se fixo ese requirimiento por parte de Medio Ambiente, entón, sobre todo, en plan prevención e para que non cause ningún problema, non? Do que si que sucedera, pois, como ben decías, fai 3 anos. Grazas. Se quere responder algo, señora Lueiro. Sí, a ver, eu creo que é de sentido común que diante da seguridade e ter que confinar a xente nas súas casas para botar os fogos e eliminalos do sitio. De todos os xeitos, pregunto eu, había informes para colocar os fogos aí cando vostedes os levaron para Eugenio Granel e para as cancelas? Ben, pasamos ao apartado de mocións. Tal e como acordamos antes, se lles parece, por cuestións diversas, pasamos a debater primeiro a moción número 3, presentada polo Partido Popular para instar a Deputación da Coruña a colaborar co Concello de Santiago mediante o servizo de teleasistencia domiciliaria. Entendo que a defende o señor Ben, cando queira.
Buenos días, gracias, alcaldesa. Bueno, yo en el tono, en aras de buscar un espíritu positivo en esta cuestión, esto sí que ya es lo último, antes de empezar con la moción, me pareció querer escuchar a la oposición, o al Gobierno hacer una pregunta a la oposición. Esto es nuevo, habrá que incluir este punto en el próximo pleno. Es interesante, ha quedado bien. Bueno, la teleasistencia domiciliaria, cuando se trata de una prestación destinada a personas que tienen reconocida la situación de dependencia, es un servicio que cae dentro del ámbito de los servicios sociales comunitarios básicos de titularidad municipal. Obviamente, en el caso de las personas que tienen reconocida una situación de dependencia, esa prestación ya tendría un carácter especializado que implica la intervención de las comunidades autónomas. Hay muchas personas, especialmente personas mayores de 65 años, que viven solas, que sin estar en una situación de dependencia pueden encontrar en la teleasistencia domiciliaria un servicio que les ofrece una seguridad o apoyo en sus propios domicilios. Pensemos en una caída o pensemos en la posibilidad de que no se les recuerde tomar una medicación o que se encuentren indispuestos. Es un servicio a potenciar y ello a fin de favorecer la autonomía personal y el mantenimiento de nuestros mayores en sus propios hogares y ámbitos comunitarios. La Ley Gallega de Servicios Sociales prevé para estos casos, insisto, de teleasistencia dirigida a no dependientes, que las diputaciones proporcionen asistencia económico-técnica especialmente a los ayuntamientos de menos de 20.000 habitantes. Sin embargo, la Diputación da Coruña ha venido ofreciendo este servicio a ayuntamientos de hasta 50.000 habitantes y hace poco más de año y medio amplió la cobertura hasta concellos de 75.000 habitantes con el objeto de que se incluyera entre estas ciudades al Ayuntamiento de Ferrol. Miren, como reflexión general les diré que yo creo que los representantes públicos podemos hacer compatible el compromiso con el municipio de cada uno y el compromiso con el conjunto de la provincia o el conjunto del país. Y en ese sentido creo que las diputaciones deberían centrarse especialmente en los pequeños concellos o en los concellos que, como Santiago, que la amplitud del territorio y el número importante de parroquias y zona rural así lo precisen. En todo caso, ese no es el debate que toca hoy y así, mientras la Diputación considera oportuno incluir a las ciudades en sus previsiones de gasto, parece oportuno que se utilicen criterios transparentes, lógicos y equitativos y que no se produzcan discriminaciones o exclusiones ilógicas. Y no siempre parece ser así. Y un ejemplo puede ser el servicio de teleasistencia domiciliaria ofrecido por la Diputación a no dependientes del que, por su propio reglamento provincial, solo quedan excluidos en la actualidad dos ayuntamientos de la provincia de A Coruña, que son los ayuntamientos de Santiago y de A Coruña. Somos conscientes de que ampliar la cobertura del servicio al conjunto de las ciudades podría resentir dicho servicio a nivel provincial o exigir un incremento importante de la partida presupuestaria, pero también vemos ilógico que el corte de la cobertura se establezca en municipios de 75.000 habitantes. Así las cosas, en el ejercicio de una petición prudente y equilibrada, cabría solicitar que el Servicio Provincial de Teleasistencia para no dependientes pudiera llegar a los residentes de un concello como el de Santiago, en el que el coste global de los servicios públicos es posiblemente mayor que en el caso de otros ayuntamientos más urbanos, o que al menos el servicio de teleasistencia provincial pudiera llegar a los residentes de las parroquias del rural, un ámbito de actuación más propio de las diputaciones. Con ello conseguiríamos que esa posible oferta de servicio de teleasistencia domiciliaria provincial descargase de presión al servicio de teleasistencia que la Cruz Roja presta en Santiago con una pequeña aportación del concello. Nada más y gracias. Grazas, señor Ben. Ten a palabra a señora Rozas. Bo día de novo. Pois comezo anunciando xa o sentido de voto que será a favor desta moción. Por suposto, para este goberno municipal sería unha boa noticia que a Deputación da Coruña colaborara co servizo de teleasistencia que xa temos, porque canto máis recursos para os veciños e veciñas de Santiago de Compostela, mellor, non? Pero, aínda que apoiemos a moción, penso que é necesario facer unha reflexión da proposta que hoxe se trae aquí a debate, non? O Pleno da Deputación da Coruña aprobou en setembro de 2022 a modificación do regulamento de funcionamento do programa de teleasistencia domiciliaria, unha modificación que supuso ampliar os servizos municipios de menos de 75.000 habitantes, porque antes era ata 50.000 habitantes. E recordo isto porque o Partido Popular, no Pleno da Deputación da Coruña, votou a favor deste regulamento, votou a favor desta modificación. O concelleiro Evaristo Ben, tamén deputado provincial, ali estaba e votou a favor.
E falamos de setembro de 2022, tampouco pasou tanto tempo, pasou algo máis dun ano e pico, e parece pois algo sorprendente que agora pidan que o Concello insta a Deputación a facer novos cambios, cando os deputados provinciais do Partido Popular que tiveron a oportunidade de impulsalos no seo da propia Administración provincial, pois naquel momento non o fixeron e votaron a favor. Dito isto, insisto, dende este goberno municipal estamos a favor de que cheguen máis recursos. Cantos máis recursos, mellor. Porque, como ben dicía tamén o señor Evaristo Ben, hai dúas fórmulas para acceder, dúas vías para acceder a un programa de teleasistencia. Unha, a do catálogo de recursos para as persoas en situación de dependencia que ofrece a Xunta de Galicia e outra, en Santiago, o convenio que o Concello ten asinado con Cruz Vermella para implementar teleasistencia a persoas maiores que non están en situación de dependencia. Pero tamén lles recoñezo aquí públicamente que este convenio con Cruz Vermella utilízase realmente para, en moitos casos, para suplir o que non fai a Xunta de Galicia, porque a realidade todas e todos o coñecemos, que as valoracións de dependencia da Xunta de Galicia tardan para moitos veciños e veciñas máis dun ano. E o que facemos dende os concellos, en este caso, a través deste convenio do Concello de Santiago con Cruz Vermella, é darlles un servizo de teleasistencia para que non estean máis dun ano esperando por esa valoración da Xunta de Galicia. Eu quería, ademais, engarrir outra cuestión, non? Votaremos a favor, pero a verdade é que me gustaría que neste pleno o Partido Popular, tal vez no próximo pleno do mes de xuño, pois, a parte de instar a Deputación a que destine máis fondos para Santiago nun programa de teleasistencia, tal vez nos traia unha moción para que a Xunta de Galicia adote medidas para solucionar un problema que teñen moitos veciños e veciñas de Santiago, que é ese retraso na valoración da dependencia, non? Eu espero que no pleno do mes de xuño teñamos unha moción dese sentido por parte do Partido Popular. O noso voto a favor. Gracias. Polo Partido Socialista, señor Muiños, cando queira. Tamén iba a ser, así digo, unha moción defendida pola nosa compañeira. Tócame, neste caso, pois, falalo. Sí que coincido, é o primeiro que teño que dicir, que podo coincidir co señor Ben de que as deputacións son esa ferramenta fundamental para apoiar a maioría dos concellos da nosa provincia, un apoio para forrar esos custos dos servizos e infraestructuras que se encarecen pola particularidade pois deses municipios, deles o noso, non? Precisamente esa natureza vai ligada ás competencias propias dos concellos. Aínda que a Xunta pois ten esa mala costume de maneira unilateral de obrigar pois aos concellos servizos que non lle corresponden, non? Como o servizo de axuda ao fogar, comedores, UMAD, en este caso estamos a falar pois de teleasistencia, non? A Xunta que sí que recibe pois esa financiación que lle corresponde porque ten esa competencia propia sobre as políticas sociais, pero que envía pois aos concellos pois as distintas competencias e sobre todo pois a mover estes servicios. Penso que, señor Ben, vostede vai a ter a oportunidade no seguinte pleno pois de tamén pois leválo adiante, unha mágoa que no seu día pois non presentara pois esa emenda, pois incluso os orzamentos para que fora aquí reflexada, vai ter a oportunidade a ver se realmente é posible modificar ese regulamento e si que o invito a que os seus compañeiros do Pazo do Hórreo presente tamén esta serie de emendas, de propostas para que realmente a Xunta de Galiza, de unha vez por todas, pois faga as súas verdadeiras competencias. O noso voto vai ser favorable. Ten a palabra para a réplica, se quere, señor Ben. Sí, gracias, alcaldesas. Señora Rozas, yo soy consciente de lo que voto. Aparte, en la Diputación Provincial tengo el honor y el orgullo de representar a mi grupo y ser el portavoz. Y entonces marcamos el sentido del voto. Mire usted, traemos esta cuestión hoy aquí porque ahora mismo se está preparando el nuevo contrato de la teleasistencia en la Diputación. Es decir, ahora mismo está en redacción, por cierto, contrato que va con cierto retraso, cuando tenía que estar ya en vigor. Yo creo que es el momento ahora de plantear en la Diputación que hoy, en este pleno de forma unánime, y yo mañana, en el pleno de mañana, así lo trasladaré en un ruego, le recordaré, señor presidente, se ha acordado esto por unanimidad en el pleno de Santiago de Compostela y yo le pido, por favor, que valore, y creo que no hay ningún problema, yo simplemente me brindo en mi condición de diputado provincial a hacer esa labor, nada más.
Sí creo que las diputaciones están efectivamente para prestar servicios en ayuntamientos pequeños. Y es más, le digo, cuanto más pequeños mejor, pero dentro de esa casuística, un ayuntamiento como Santiago de Compostela, para un ayuntamiento como Santiago de Compostela tiene plena vigencia la Diputación. No es razonable que de las 21 parroquias de Santiago de Compostela, más de la mitad carezcan de servicios básicos y esenciales. Estamos en el siglo XXI en la capital de Galicia. Y ahí es donde tenemos que trabajar, no reprochando, sino para colaborar, para que los servicios se presten a los ciudadanos y a los núcleos de población. Y yo, simplemente a lo que me presto respecto a la dependencia de la Xunta de Galicia. Mire usted, en el momento en que el Estado abone la parte que le corresponde o que debería aportar por ley, según lo aprobado por una iniciativa del Partido Socialista en su momento, la Xunta de Galicia obviamente tiene que pagar lo que corresponde, pero cuando el Estado cumpla, desde hace años que no está cumpliendo. Esa es una realidad y ustedes saben que es así. Nada más y muchas gracias. Gracias por el apoyo unánime a todos. Mañana reitero que trasladaré el acuerdo que hoy hemos adoptado aquí en el Pleno de la Diputación. Gracias. Grazas, señor Ben. Ten a palabra se quere comentar algo a señora Rozas. De forma moi breve, eu non pretendía aquí meterme en liortas partidarias entre a Xunta de Galicia e o Estado, señor Ben, pero a realidade é, non vou saír aquí a defender o Partido Socialista, pero a realidade é que o retraso na valoración de dependencia por parte da Xunta de Galicia é un retraso que xa se daba cando tamén gobernaba o Partido Popular no Estado. Entón, tal vez se fagamos reproches, deberíamos ter a altura de miras para reivindicar e pedir en todas as administracións públicas o mesmo goberne quen goberne. Nese sentido, e a miña petición, non? Porque entendo que agora mesmo hai unha situación para moitas familias de Santiago que é insoportable, porque botan máis dun ano cunha situación tremenda nas súas casas esperando esa valoración de dependencia. E desa valoración de dependencia dependen moitos recursos que, insisto, acabamos suplindo os concellos, en plural, xa non falo do de Santiago, en plural, que somos a administración que menos recursos económicos temos. E podemos falar de teleasistencia, como tamén podemos falar do servizo de axuda no fogar e como se paga por parte da Xunta de Galicia cando hai dependencia ou canto se paga un euro cando é modalidade de libre concurrencia, que é o que recurrimos aos concellos para evitar que a xente non teña un servizo público mentras a Xunta de Galicia non tramita o seu expediente de dependencia. Entón, agardar meses e meses para dispoñer deses servicios afecta de forma moi contundente na calidade de vida de moitos veciños e veciñas. Non podemos destinar recursos e non executalos, non? Entón, aí va a miña moción, a miña intervención. Eu lamento que vostede veña aquí a pedirlle pois teleasistencia e recursos á Deputación da Coruña e non teña ben ver a outra pata que está fallando, e remato xa a outra pata que está fallando, que é a Xunta de Galicia, e, por tanto, espero que no próximo pleno pois traia esa proposta. De todas formas, o noso voto será a favor, porque cantas máis administracións colaboremos, moito mellor para todos os veciños. Señor Muiños. Sí, pois que o Gallá pois isto poda ir a bo porto, sobre todo no día de mañán, e se poda modificar ese regulamento. Non sei se a nivel presupuestario pois o incremento será importante, o cal xeraría certos problemas, e sí que tamén me gustaría poñer en valor pois os departamentos municipais, neste caso de servicios sociais, que en épocas de pandemia pois aí estiveron día a día pois chamando a todas as persoas maiores de 65 anos, as cales incluso moitas delas estaban sorprendidas que viñan pois que reciberan esa chamada por parte do Concello de Santiago a ver se necesitaban algo porque estaban solas, dándolle pois ese aliento, esa compañía. Entonces, aproveitar pois aquí pois esta moción para poñer en valor pois os nosos servicios municipais. Grazas. Sí. Yo nunca lo hice, pero que voy a pedir el minuto. De acordo, veña. Cando que ir. Señora Rozas, yo la insto a usted, como portavoz de su grupo, que traiga una moción sobre dependencia en el siguiente pleno y debatiremos de dependencia, si usted lo estima oportuno, y de las responsabilidades que tiene la Xunta de Galicia, de las responsabilidades que tiene el Gobierno del Estado, etcétera, etcétera, etcétera. De lo que usted quiera, estamos abiertos a hablar de todo. Hoy estamos hablando aquí de teleasistencia, no de dependencia. Entonces, conviene matizar, porque si por un lado nos quiere aprobar la moción, que
cuestión que yo le agradezco, pero por otro lado no podemos evitar dar el pellizquito de monja y quitar los 3 comodines recurrentes, o 2 básicamente, el comodín de la Xunta de Galicia o el comodín de la etapa del gobierno del PP del año 11 al año 15. Cuando hay un problema, sí, pero el comodín. No se trata de esto. Yo quiero tratar este tema con seriedad, con normalidad, y le agradezco mucho el voto a todos. Yo trasladaré esta cuestión y cuanta más colaboren con nosotros, mucho mejor para el Ayuntamiento de Santiago y más personas podrán adscribirse a este servicio. Nada más y gracias. Pasamos á votación daquela, señor secretario, cando queira. Moción presentada polo Partido Popular para instar a Deputación da Coruña a colaborar co Concello de Santiago mediante o servizo de teleasistencia domiciliaria. Votos a favor. Unanimidade. Ben, e pasamos logo á última moción que será debatida pola mañá e que é presentada polo PSDG, PSOE e o Partido Popular para iniciar o procedimento de modificación do regulamento de títulos, honras e condecoracións. Comeza o señor Guinarte, cando queira. Moi ben. O ano pasado, no 25 de xullo, o Goberno Municipal fixo un acto de entrega de uns recoñecementos que denominou Alba de Compostela e xa entonces o dixemos e agora temos que recordalo, non o fixo ben. Non o fixo ben porque fixo sen consenso, fixo sen estar previsto ese recoñecemento no regulamento de títulos, honras e condecoracións e, claro, o consenso neste tipo de cuestións é moi importante. É tan importante que o regulamento que temos fala expresamente de que os acordos deben tomarse por unanimidade ou debe procurarse a unanimidade ou consenso cando se adopten eses recoñecementos. Incluso para as persoas recoñecidas é importante que exista ese consenso, porque van recibir un recoñecemento que é do Concello. E, por tanto, debe ter o máximo apoio posible. Bueno, pois, precisamente polo que aconteceu fai case un ano, ou vai para un ano, é polo que traemos aquí esta moción conxunta para evitar que se volva a cometer o mesmo erro. Pensamos que imos na dirección correcta, pensamos que o Goberno municipal está na dirección de rectificar ese erro. Mañán está convocado o Consello de Honras, farase unha modificación do mesmo introducindo este recoñecemento nese regulamento e, por tanto, pois eu creo que cando se rectifica pois hai que tamén recoñecer e aplaudir esa rectificación. E precisamente nesa liña de consenso da que falaba, non somos partidarios de aceptar a emenda que plantean os grupos municipais do Goberno, pero deixando moi claro, porque o que fai é suprimir o inciso final do apartado segundo, cando, en certo modo, se fala de buscando a data e hora que teñan un maior consenso. Nos entendemos que eso está implícito no propio regulamento de honras, pero eu pediría, para que quede moi claro, un compromiso expreso do Goberno municipal e da súa alcaldesa no sentido de que no caso de que se decida que ese acto se celebre o día 25 de xullo non interfira cos actos oficiais que se celebran o día 25 de xullo e os que asisten
autoridades do Estado e da comunidade autónoma e que ten unha parte moi importante que se celebra aquí no edificio do Concello, non só na catedral. E que non interfiran quere decir non só que non se solapen no tempo, sino que permitan unha asistencia en términos de normalidade a uns actos e a outros actos. Nese sentido, nos apoiamos a modificación ou a emenda plantexada polos grupos de goberno e entendemos que sería moi positivo que esta moción fose tamén aprobada por unanimidade. De acordo, descontarei 30 segundos na seguinte intervención e a quenda agora do Partido Popular, señor Berea, cando queira. Grazas, presidenta. As cousas non as fixeron ben o ano pasado, como di o compañeiro Sindo Guinarte. Un acto que homenaxea a cidadáns da nosa cidade ten que ser sempre un acto institucional. Por primeira vez na historia desta cidade, vostedes racharon esa institucionalidade. E a pregunta que nos facemos é por que o fixeron? Por que o fixeron? Por que convertiron o que pode ser unha boa idea nunha batalla ideolóxica? Por que? Nin o BNG nin Compostela Aberta ganaron as eleccións. Non ganaron as eleccións. Gobernan por un pacto postelectoral. É o goberno con menor apoio popular da historia de Santiago. Non teñen nin tan siquiera maioría simple. Por que decidiron rachar o respeto institucional ás poucas semanas de chegar ao goberno? Porque isto é a educación democrática. Vostedes eran 8 e tiñan diante a 17. O 70% da corporación lles estaba dicindo que fixeran o acto de outro xeito. O 70% da corporación. Entonces, por que seguiron adiante? Por que? Eu recoñezo que non teño clara a resposta. A tradición democrática neste Concello foi sempre que os actos, os premios, as homenaxes, as condecoracións se outorgaban por unanimidade ou polo máximo consenso. E vostede, señora San Martín, non só rompeu esta tradición de consenso, senón que nunha decisión profundamente antidemocrática, vostede o fixo en contra do 70% da corporación. Volvo a decir, por qué? Respostas pode haber moitas. Unha persoa que non respeta as maiorías é unha persoa antidemocrática. É vostede unha persoa antidemocrática, señora San Martín? Eu creo que non. Sen embargo, vostede non respetou un acordo maioritario claro e contundente nun asunto de gran importancia institucional e vostede tivo unha actitude antidemocrática. Se vostede non é unha persoa antidemocrática, por que toma decisións antidemocráticas? Unha persoa que cree que as súas ideas son sempre as mellores, pois é unha persoa soberbia. É vostede, señora San Martín, unha persoa soberbia? Eu creo que non. Sin embargo, vostede actuou con soberbia, con presunción e con altanería ao impoñer un acto en contra do sentir maioritario deste Concello. Se vostede non é antidemocrática e non é soberbia, por que actúa antidemocráticamente e soberbiamente? Unha persoa que non cede, que non transacciona e que non consensúa é unha persoa intransixente. É vostede, señora San Martín, unha persoa intransixente? Eu creo que non. Sen embargo, vostede actuou con intransixencia e con radicalidade. Incluso, e dígolle con sinceridade, humillando ao Partido Socialista que poucos días antes, regaloulle a alcaldía sen telo merecido nas urnas, porque ten vostede 6 concelleiros de 25, é o que lle deron os cidadáns desta cidade. Por lo tanto, as preguntas están aí. Se vostede non é unha persoa antidemocrática, nin soberbia, nin intransixente, por que actuou como unha persoa antidemocrática, soberbia e intransixente? Por que desprezou e humillou ao Partido Socialista que lle acababa de regalar a alcaldía?
Mañá temos unha gran oportunidade, temos todos unha gran oportunidade, ten sobre todo vostede unha gran oportunidade de actuar como que lle pedimos, con humildade e con empatía. Que poida entender que para nós a Catedral e o Apóstolo Santiago son e forman parte da esencia de Santiago de Compostela. E o 25 de xullo é, para nós, un día especialmente importante e non é, polo tanto, un acto máis. Respetamos que para vos non o sexa, pero para o 70% desta corporación, sí o é. Eu espero que mañá poidamos chegar a un acordo, que deixemos atrás esas actitudes antidemocráticas, soberbias e intransixentes, esperando un cambio do goberno do BNG e de Compostela Aberta e unha actitude humilde e de empatía e buscando consenso, pois podamos conseguir que tanto o acto de Alba de Compostela como o 25 de xullo sexan actos de todos e para todos. Ben, voume quedar co que é a parte positiva inicialmente de presentar esta moción conxuntamente e, desde logo, vou deixar claro que existe un compromiso de chegar a un acordo a respecto disto e de crear unanimidades. Tamén con ese compromiso que se me pedía expreso, non, de que non interfira, non, este acto que se faga cos actos oficiais do 25 de xullo, algo que xa se fixo na edición anterior. Algo que xa se fixo porque xa non houbo interferencias. De feito, tanto non houbo interferencias que había persoas que estaban noutro lugar e podían ter estado neste acto. Voume quedar tamén coa parte positiva do que significa un recoñecemento a un acto que foi ben visto pola sociedade civil compostelá e que eu creo que tamén foi moi ben recoñecido pola sociedade civil compostelá, que entendía que era necesario que houbese un acto de celebración organizado polo propio Concello o día da súa festa grande. E tamén lles vou dicir que o comentamos desde o primeiro momento, porque tratamos isto en varias xuntas de portavoces. Comentamos desde o primeiro momento que nós queríamos que isto fose incluído no Consello de Honras e Condecoracións con todas os merecementos que debera e que, por tanto, esa é a liña e a senda coa que nós non podemos deixar de estar de acordo, pero que naqueles momentos non había tempo para facer esa tramitación e entendíamos exactamente igual que se fan outras celebracións. Vostedes mesmos na propia moción nomean o 8M. No 8M fixorse algo que pode estar dentro do regulamento de honras e condecoracións e que até agora non estaba. E lembrolles que polo 8M, no 8 de marzo non houve ningún problema. Asistiu todo o mundo, puxémonos de acordo, fuxemos... Bueno, pídolles que eu non lles interrompín. En todo caso, non houve ningún problema e houve un acordo unánime, exactamente igual que nós, para facer este acto da Alba de Compostela, entendendo que era un acto necesario, entendendo que era un acto positivo, e insisto que así o entendeu a sociedade civil compostelá, o que fixemos foi justamente intentar consensuar. Claro, pódese decir nestes momentos eu, Neua Maior, non? Que o quixemos levar como unha batalla ideolóxica. Creo que foron outros os que quixeron levar como unha batalla ideolóxica. Desde logo non nos que intentamos leválo, xa digo, por consenso, intentamos facelo. Exactamente igual xa digo que hai outros distintos recoñecementos que se fan, galas do deporte, outras cuestións como 8M, que se fan e que non están incluídos neste regulamento. Para nós é lóxico que, dada a trascendencia do que se quera dar a ese día, que se faga. Por suposto, con todo o consenso, xa digo, con ese consenso necesario de que non interfira nos actos oficiais do 25 de xullo, porque como non podía ser de outra maneira, non só respetamos a aquela xente que queira participar do que é o acto religioso do 25, senón que nós colaboramos na organización e organizamos directamente estes actos do 25 de xullo e participamos neles. Nego que non asista o goberno. O único que non asiste neste caso é un acto religioso, xa digo, pero que, por suposto, existe ese compromiso expreso de que non coincida. Así que nesa liña vai, xa digo, a emenda que nós facemos, onde o que falamos é de que este sexa un acto de concello, non de cidade, tendo en conta, pois iso, que somos máis que cidade e que moitas veces a xente do rural se queixa, non, desa falta de recoñecemento, un acto de concello coa máxima participación e recoñecemento institucional posible e, desde logo, eu pola miña parte comprométome a que nese acto non haxa interferencia cos actos que se organizan por parte doutras institucións e entidades, e tamén me comprometo a buscar o maior consenso posible e a unanimidade neste tema. Pasamos xa a réplica, se quere, señor Guinarte. No tempo que me queda, imos ver.
di que o ano pasado non houbo tempo. Bueno, non houbo tempo, nin había urxencia, nin premura, nin imperativo por facer ese acto. Vota do lado de quenes consideramos que o acto non tiña sentido a responsabilidade pola falta de consenso. Non, é que os consensos non son eu tomo unha decisión e os demais que estean de acordo comigo. Os consensos hai que construílos previamente, senón non son consensos. Se o consenso non se construe entre os diversos elementos, realmente non falamos de consenso, falamos de adhesión a unha decisión tomada. Por tanto, non houbo vontade de consenso, eso non se pode negar. En fin, se pode atribuir a responsabilidade a quen se queira, pero eso non se fixo ben. É certo que foi ben acollido pola sociedade civil, eso non o nego, porque nós tamén estamos de acordo coas persoas que foron recoñecidas. As persoas que foron recoñecidas merecían todo o recoñecemento. Estamos falando das formas en que se fixo. E respecto ás interferencias tamén quero decir, o ano pasado non houbo recepción no Concello despois do acto da Catedral. Eso é un acto que tamén forma parte do 25 de xullo e eso tamén é unha interferencia. Por tanto, quero deixar moi claro que nos imos apoiar a moción e a enmenda, pero imos ser moi vixiantes no que ten que ver con que a interferencia non se considere estrictamente respecto ao acto que ten lugar na Catedral. Grazas, señor Guinarte. Ten, neste caso, un minuto. Espere que... 2 menos 1 minuto, señor Berea, cando queira. Pois moi preocupado coa intervención da alcaldesa, non? Porque, claro, di vostede, eu comprométome a que non haxe interferencia. E que sigue sin entender a educación democrática. Que non haxa interferencia, decidiremoslo entre todos. Ese é o consenso. Non que vostede vaya a comprometerse de que non haxe interferencia, porque para mellor que vostede unha interferencia, para o 70% da corporación municipal, pois sí hai interferencia. Esa é a diferencia, ese é o salto que ten que facer. Eso é educación democrática. Eso é chegar a consensos, eso é chegar a acordos. En ese sentido, imos a aceptar esta moción, pero co compromiso de que as decisións se van a tomar na comisión de condecoracións con consenso de verdad. Con consenso de verdad. Ben, vou por o meu tempo, aínda que non o vou utilizar todo. Eu o que fixen, eu creo que ás veces o que se busca é simplemente buscar primeiro a descualificación e logo un ataque onde diga, bueno, pois vostedes teñen que recoñecer que temos razón, non? Porque nestes momentos porque o decimos así, porque o decimos máis forte. A verdade, nós buscamos consenso o ano pasado, buscamos consenso, vostedes non estaban en desacordo, como din agora, nin coas persoas premiadas, nin co acto, e puidose buscar un consenso respecto ao horario perfectamente, pero naqueles momentos, polas razóns que fosen, eu creo que non quixeron facelo. Todo o mundo terá unha parte de responsabilidade, non as terá únicamente este goberno. E se eu digo que non haxa interferencias, neste caso que me comprometo a iso, é porque foi a solicitude tal cal que me fixo o Partido Socialista. Por tanto, claro, evidentemente, o compromiso de que non haxa interferencias é a partir de que isto se decida no Consello de Honras e Condecoracións, que xa está convocado, e ao que, por certo, ao último Consello de Honras e Condecoracións que foi realizado no mes de xaneiro, xa ali falamos desta cuestión e doutras que había que mellorar para modificar o regulamento e onde acordamos que se reenviaban á Secretaría as distintas propostas dos grupos. E foi pasando o tempo e ninguén mandou propostas. Nós temos unha proposta que faremos chegar, pero por suposto será para debater e para consensuar. Nese sentido, pois sí que xa o Partido Socialista nos fixo chegar algunhas propostas de modificación que melloren e que son razoáveis e lóxicas nese regulamento. O Partido Popular poderá facer o mesmo e estou segura de que, con esta vontade aquí expresada neste acordo por unanimidade, poderá haber un consenso, como houbo, xa digo, neste tema de que isto forme parte do regulamento de honras e condecoracións, que xa digo que é o mellor para as persoas distinguidas, é o mellor para o conxunto da corporación e para o Concello de Santiago de Compostela. E un espírito en que este goberno sempre estivo. Cando queira procedemos á votación, señor secretario.
Moción presentada polo PSDG-PSOE e polo Partido Popular para iniciar o procedimento de modificación do regulamento de títulos, honras e condecoracións. Votos a favor? Unanimidade, apróbase. Coa incorporación da emenda, que non o dixemos, pero... Vale, de acordo. Pois interrompemos, non sei se lles parece, até as 4:30, prefiren as 4? 4:30? Hai xente que prefire as 4:30, entón imos deixar... Como? Queren facer... Din que queren facer unha máis? Non. Facemos neste caso... A ver, acabamos pola tarde en 1:30, eu creo 4:30, 6 estamos fora, Vale, veña. Eu prefería seguir agora.
Ben, pois boa tarde e damos comezo logo a sesión de tarde, a continuidade do Pleno Municipal, coa moción, neste caso que viña como número 1, presentada polo Partido Popular para solicitar a conmemoración do centenario da incorporación do Concello de Conxo ao Concello de Santiago de Compostela. Señora Baleato, cando queira. Boa tarde a todas e a todos. A moción que traemos diante deste órgano municipal creo que ten un contido que a todos os membros desta corporación nos pode agradar dun ou doutro xeito, porque o que queremos é celebrar e conmemorar o centenario da anexión do Concello de Conxo co Concello de Santiago de Compostela. Como sinalamos no texto da moción, o 15 de maio deste mes veñen de cumprirse 99 anos desde que o Concello de Conxo deixou de existir como entidade local independente para pasar a incorporarse o Concello de Santiago de Compostela, polo que o ano que ven conmemoraremos o centenario deste acontecemento tan relevante na historia do noso Concello. Como vostedes saben, Conxo foi un concello independente desde o ano 1835 ata o ano 1925. A súa capital estaba na parroquia de Santa María de Conxo e incluía as parroquias de Arín, Soeixo, Bando, Marrozos, Villestro, Laraño, Figueiras e boa parte da zona do Ensanche. Conxo contaba tamén co seu propio xulgado e mesmo coa estación de tren, pero foi a expansión do núcleo urbano de Santiago o que provocou que se incorporara o territorio da capital. O xornal El Noroeste, de data 19 de febreiro do ano 1925, dicía o seguinte: Conxo se confunde con la calle del Camino Nuevo, que es el del casco de la población, con la ciudad de Santiago. La acera derecha es de Compostela y está enlosada. La izquierda es de Conxo y es un barrizal. La calle innominada de detrás del horno de Cardalada es una acera de Santiago y otra de Conxo. La calle de los Campos de San José, cortada perpendicularmente, es en una mitad de Compostela y la otra del municipio a anexionar. Conxo preserva nas súas rúas unha historia chea de cultura e momentos que marcaron a historia do Concello de Santiago e que non debemos esquecer. O Castriño de Conxo, o Mosteiro coa súa igrexa, o Castelo da Rocha Forte, o banquete histórico, o primeiro psiquiátrico nas instalacións do Mosteiro e o primeiro ferrocarril de Galicia que unía Cornes con Carril. Conxo, onde se construíron novas zonas residenciais, está a sufrir unha metamorfose que o ten convertido nun símbolo de revitalización e modernización, ademais de ser un barrio cheo de vida e de celebracións festivas que preserva o seu encanto e mantén a súa identidade cultural. E por todo isto, e por moitas outras razóns, nos pensamos que esta efeméride debe ser recordada e posta en valor diante da cidadanía compostela. Creemos que temos unha débeda co barrio e que o Concello, tendo en conta as achegas das asociacións e colectivos interesados, debería organizar unha programación cultural para conmemorar o centenario da incorporación do Concello de Conxo ao Concello de Santiago de Compostela. Ademais, hai algo que tamén nos parece relevante e significativo e que faría que a poboación fora consciente do que significou o Concello de Conxo para o Concello de Santiago, que sería a celebración dun pleno nalgún lugar do barrio, no mosteiro ou no lugar que se habilite o efecto, xa que ese pleno serviría para recordar eses últimos plenos que tiveron no Concello de Conxo nos que se adoptou o acordo que levou a súa disolución como entidade local independente. Unha noticia do 16 de maio de ano 1925 recollía a anexión de Conxo, dicía expresamente, establecía o seguinte. Alcaldesa, retíreme do segundo turno, si pode. En las primeras horas de la mañana de hoy, como se anunció que sucedería, dispararon algunas bombas en esta ciudad, anunciadoras de que llegará el día en que iba a darse por realizada la fusión de los dos municipios. A las 11 de la mañana se congregaron en el Palacio Consistorial los concejales del Ayuntamiento de Santiago. Con los concejales se reunió el delegado gubernativo, señor Fernández Bahamonde, quien informó a todos de que el señor gobernador civil de la provincia no había podido venir como era su deseo y que delegara en él para que lo representase. El Ayuntamiento de Santiago celebró una breve sesión. En ella se dio lectura del acta acordando la anexión del municipio de Conxo a Santiago. Luego se suspendió dicha sesión para trasladarse todos al vecino lugar de Cornes, en cuya casa consistorial habría de continuar la sesión, haciéndose cargo el Concejo de Santiago de las insignias y sollos del Ayuntamiento que ahora desaparece. Los concejales de Santiago, con el señor delegado gubernativo, se trasladaron a Conxo en varios automóviles y coches de punto. En la casa consistorial de Conxo le recibieron el alcalde, señor Lema, el secretario, señor Girón, y varios concejales. Había también un buen contingente de los nuevos vecinos de Santiago. Al llegar los representantes de nuestra ciudad a Cornes, se dispararon algunas bombas.
En la sala de sesiones del Ayuntamiento de Conjo se celebró una presidida por el representante del señor gobernador y con la asistencia de los alcaldes y concejales de Santiago y de Conjo. Comenzó la sesión con la lectura del acta en el que el municipio de Conjo acordara solicitar la anexión a Santiago y en la que se había aprobado dicha anexión. Despois vai recollendo distintos momentos da sesión e remata dicindo o seguinte: propone que se coloque una lápida en el salón de sesiones en que conste la fecha de este acto memorial y el nombre de los alcaldes que llevan a feliz término la anexión. Termina dando viva a España, que fue contestado por los presentes. El alcalde, señor Díaz Varela, propuso luego que se dirijan telegramas dando cuenta del acto y saludando a la vez a los señores presidentes del directorio, Martínez Anido, Muslera, Calvo Sotelo, capitán general, bueno, e demais. Se acordó conforme a lo propuesto y se terminó el acto. Los concejales, así los de Santiago como los de Conjo, se reunieron a festejar el acontecimiento en un banquete en el Hotel Suizo. En tanto, con un grupo de vecinos de Conjo, recorrió las calles dando vivas a esta ciudad, a las autoridades y al Gobierno. Esta tarde, de 7 a 9, habrá paseo en la Alameda, amenizado por las bandas de música en celebración del fausto acontecimiento. Por tal motivo, eu creo que sería moi interesante que o Concello de Santiago organice, como dicía, unha programación e que rinda homenaxe a este acontecemento. Moitas grazas. Ben, quedanlle 10 segundos para despois, pero deixamos de dicir unha frase o que se xa preciso. O Partido Socialista, señora Rosón, cando queira. Pois sería maravilloso poder facer ese pleno extraordinario nese espacio maravilloso que é o da escaleira de mármore do primeiro pabellón da finca do psiquiátrico de Conxo. Bueno, moi boas tardes a todas e todos. O Grupo Municipal Socialista, por suposto, vai a apoiar esta moción para celebrar, para conmemorar o centenario da incorporación do Concello de Conxo ao Concello de Santiago de Compostela. No pasado mandato, e con motivo tamén da conmemoración da chegada do tren a Cornes, xa empezáramos a pensar e a traballar nesta efeméride que se vai a celebrar o ano que ven e que representa esa incorporación de Conxo ao Concello de Santiago de Compostela. A historia e o valor patrimonial de Conxo, de todos os seus patrimonios, rupestre, natural, etnográfico, cultural, monumental, é extraordinario e axuda claramente a comprender tamén, como dixeches antes, María, a historia da nosa cidade e a evolución da nosa cidade de Santiago de Compostela. Quero repetir moitas das cousas que dixeches antes, pero empezar por todo ese patrimonio rupestre tan importante do Castriño de Conxo, cos petroglifos. Xa se fala eso da orixe na idade de Ferro, que se atopaba, as primeiras señas desa orixe se atopan en Volta do Castro, o monasterio de Conxo, o seu orixe de principios do século XII, o Castelo da Rocha, o Castelo dos Churruchaos, como coñecemos os que somos, eu me considero de Compostela, un dos castelos, como creo que sabemos, máis importantes da Península Ibérica dese momento, desa época, destruído na Gran Guerra Irmandiña, posiblemente a maior revolta europea do século XV, ten un grandísimo vínculo Conxo ca Universidade de Santiago de Conxo, está moi vinculada á Universidade de Santiago de Compostela, xa que o monasterio foi colexio maior universitario a partir de 1700 e ademais algúns dos seus frailes foron profesores da universidade. Quero recordar aquí ao mercedario Martín de Acevedo, que foi o que trouxo a Compostela as cátedras de Medicina e Dereito en 1649. En Cornes nace Rosalía de Castro, que é a nosa poeta máis universal, que está vinculada tamén ao que acabamos de celebrar esta semana pasada, o banquete de Conxo, Aurelio Aguirre, todos aqueles coetáneos que marcan un momento moi importante da historia do noso país e da nosa cultura. O tren era de Cornes, a nosa primeira estación chega a Cornes, o psiquiátrico, o grandísimo valor que ten o psiquiátrico, que foi o primeiro
sanatorio do noroeste español desa envergadura, que é un espazo tamén maravilloso, cheo de elementos etnográficos, de patrimonio etnográfico importantes. Está o río, as fontes, os lavadoiros, o cementerio, ese lugar tan maravilloso que é o cementerio, e eses edificios, facía referencia antes ao pabillón de principios do século XIX, dunha arquitectura que é bastante infrecuente na nosa cidade. Todos sabemos, e facía antes referencia tamén desa metamorfose María, creo que sí, que sufriu unha metamorfose moi importante, sufriu tamén as consecuencias das grandes infraestructuras da nosa cidade e que precisa un traballo urxencia de zurcido, de cosido. Entendo que acabou o tempo. Pero hai moito que facer en Conxo. Despois ten unha veciñanza históricamente moi reivindicativa, moi activa, con moitísima identidade propia, exemplo, ademais de xestión e de proxectos compartidos, no que, ademais, o Centro Sociocultural de Conxo, que foi convite os primeiros da rede municipal, xogou sempre e xoga un papel fundamental na cohesión social e na dinamización cultural, reforzando sempre esa identidade desta parroquia tan importante de Conxo. Por todo isto e por moitísimas cousas máis, o Entroido de Conxo, que a Escola Semente fixo un traballo moi interesante sobre a historia do Entroido de Conxo. Todo isto e moito máis, por todo isto e por moito máis, apoiaremos esta proposta de celebración que Conxo, sen dúbida algunha, merece. Nada máis e moitas gracias. Grazas, quedanlle 50 segundos. Ten a palabra a señora Louzao. Moi boa tarde a todas e todos. Queremos comezar esta intervención destacando o labor realizado dende hai 25 anos pola Asociación Amigos de Conxo, que se dedicou a investigar e localizar documentación para coñecer o pasado de Conxo de cando conformaba un concello propio antes da súa adhesión ao de Santiago, coa que teñen previsto elaborar unha publicación, segundo anunciaron, precisamente para conmemorar este centenario. É de xustiza recoñecer o seu empeño e a súa dedicación. Así, nós, desde este goberno, tamén consideramos que é necesaria esta conmemoración para recuperar a memoria dese tempo de puxanza económica onde se asentaron diversas empresas nese territorio en que tamén se produciron acontecementos históricos, como o nacemento de Rosalía de Castro 23 de febreiro de 1837 no Camiño Novo, o banquete democrático de Conxo o 2 de marzo de 1856, efeméride que este concello xa celebra con grande éxito e que xa unha data e unha festa clave de Compostela. A historia de Conxo tamén está ligada, como dicían, á estación de Cornes, da que precisamente celebramos o ano pasado o 150 aniversario da primeira viaxe en tren entre Cornes e Carril. Como saben, o Concello celebrou, xunto co Concello de Vilagarcía e coa Asociación Compostelá de Amigos do Ferrocarril, así como coa veciñanza de Conxo, esta efeméride, con varias actividades no Centro Sociocultural, unha exposición, unha escultura cunha placa conmemorativa e ata unha viaxe en tren para revivir este momento histórico. Poderíamos seguir con moitos exemplos, pero como xa vostedes deron bastantes, nada, continuamos. E fago todo este relatorio tamén para apoiar as razóns que vostedes indicaban e coas que coincidimos plenamente, coas de ambas, e tamén para deixar claro o compromiso deste goberno coa memoria do noso concello. Por tanto, estamos totalmente de acordo no que solicitan na moción e o Concello colaborará, como non pode ser de outra forma, na conmemoración deste centenario para dar a coñecer esta parte da nosa historia e farémolo, por suposto, contando coa veciñanza, coas asociacións do barrio, así como con toda a corporación. En canto ao segundo punto, que fai referencia á convocatoria dun pleno nalgún lugar do barrio para conmemorar este acontecemento, compre lembrar que o Regulamento Orgánico do Pleno Municipal de Santiago establece no seu artigo 51 que o lugar de celebración da sesión será na sede da Corporación, radicada na Casa do Concello, no Pazo de Raxoi. Tamén especifica que nos casos de forma maior a presidenta, despois de consultar na Xunta de Portavoces, poderá dispoñer a súa celebración noutro edificio habilitado para este efecto. Nese sentido, de propoñelo na Xunta de Portavoces, consultaríamos, veríamos se é factible esta convocatoria, ao non tratarse dun caso de forma maior, ou senón, simplemente poderemos facelo, aínda que sexa de forma simbólica, e así conmemorar este centenario. Calquera das dúas opcións, en todo caso, parecenos tamén unha moi boa idea, así que tamén traballaremos por facela posible. Votaremos, por tanto, a favor. Moitas grazas.
Non sei se quere comentar algo neses 10 segundos que ten. Si, soamente agradecer e dicir que Conxo é tan diferente, tan especial, que en Conxo remata antes o ano e comeza antes o ano. Nada máis. Moitas grazas. Grazas. Ten 50 segundos non fai falta. Pasamos á votación. Logo, señor secretario. Moción presentada polo Partido Popular para solicitar a conmemoración do centenario da incorporación do Concello de Conxo ao Concello de Santiago de Compostela. Votos a favor. Unanimidade. Apróbase. Pasamos daquela ao segundo punto, a segunda das mocións, presentada polo Partido Popular para o incremento en Santiago do número de efectivos de forzas e corpos de seguridade, unha proposta que ten unha emenda conxunta dos grupos de Compostela Aberta e o BNG. Quen a defende? Señor de la Fuente, cando queira. Perdón, pezo de novo. Boas tardes, decía a todos. Traemos ao pleno unha cuestión que sabemos que non é nova, xa foi abordada en legislaturas pasadas sin que nada se teña feito, polo menos conseguido que sepamos o que xustifica, na nosa opinión, a oportunidade da presente moción. O que si é novo é que esa mingua de efectivos que comentamos na moción está agora a mostrar, que pensamos unhas terribles consecuencias, que non é outro que o incremento importante da criminalidade na cidade. Comentaba pola mañán a señora Rozas, creo que con razón, que vou aportar ao debate datos e números, efectivamente, e traemos números e datos non de Valladolid, que por outra parte nos dá exactamente igual, sino de Santiago, e traemos tamén números históricos, como o caso dos comedores, porque históricos son os 4.778 delitos cometidos no ano 2023, que é o dato máis alto da serie histórica, e supoñen o segundo incremento da criminalidade máis alto de Galicia. Por poñer só algún exemplo, os delitos contra a liberdade sexual se incrementaron un 60%, os roubos con forza en domicilios e establecementos suben máis dun 71%. Esta mesma semana pasada, os veciños do barrio de Santa Marta denunciaron, seguro que son coñecedores todos, a proliferación de xiringas en parques infantís e a presenza cada vez máis numerosa de persoas pinchándose, nas rúas, piden lóxica e lexítimamente máis presencia policial. Santa Marta se une así agora a Conxo, Almáciga, Ensanche, Figueiras, en torno de Xoán 23, Vite, Vistalegre, Casco Histórico, Fontiñas e outros máis que podíamos enumerar, barrios que tamén padecen puntos de venta de drogas nos seus contornos que provocan problemas de convivencia. O Ministerio de Interior confirma que os delitos vencellados ao tráfico de drogas subiron desde o ano 2019 máis dun 500%. E vou a repetilo porque estou seguro que algún pensa que escoitou mal. Os delitos vencellados ao tráfico de drogas subiron desde o ano 2019 en Santiago un 500%. A pesar do exercizo sempre profesional da policía, cuxo esforzo non sempre é xustamente valorado, nin siquera polo propio Concello, que debe aos seus policías municipales máis de 8 meses de complementos retributivos de horas extraordinarias, dicía que, a pesar da profesionalidade da policía, Santiago non pode enfrontar o creciente nivel de inseguridade cas actuales plantillas de Policía Nacional e local, infradotadas e insuficientes para atender as necesidades da cidade. É unha simple cuestión numérica. Coas actuales plantillas non é posible chegar nin siquiera a unha parte significativa de lugares conflictivos. Os datos creemos que son amplamente significativos. Si cumpríramos coa ratio recomendable de policía local polos 98.687 actuais habitantes de Santiago, deberíamos ter 177 efectivos de policía local. Temos, sin embargo, a día de hoxe, 141. Faltan, polo tanto, 36 efectivos. Temos un 25% menos dos necesarios. Xa non falemos se tuveramos que cumplir ca ratio en función da población real de Santiago, que sabemos todos que é superior, que está en torno a 115, 120.000 personas. O catálogo actual da Policía Nacional prevé para Santiago 284 efectivos. Actualmente hai 263, o que son 21 efectivos menos. Os sindicatos de policía cifran en 300 os que entenden eles mínimos necesarios que serían en Santiago.
O catálogo da Policía Autonómica establece para Santiago actualmente 203 efectivos e actualmente hai prestando servicio 152, polo tanto 51. Si sumamos as carencias de efectivos que deberamos de ter de os dous corpos, estamos falando de máis de 100 efectivos. As xubilacións nos próximos anos sí, fai o favor, van a agravar aínda máis esta situación. Esta carencia de efectivos leva anos sendo suplida, no caso da Policía Local, coa realización de horas extras que o Concello recentemente tomou a decisión de restringir, polo que é imposible manter o actual número de patrullas pola cidade, especialmente pola noite. Sabemos xa que na extensión, o denunciou o PSOE a semana pasada, a unidade estuvo mal atendida, a unidade de atestados foi cuberta cun só efectivo, e as noites se controla a cidade únicamente con 2 patrullas en ocasións cunha sola. Este incremento da criminalidade ten creado un clima de inseguridade na cidade que demanda, con razón, unha maior presencia policial na rúa, unha medida imprescindible para revisar a frecuencia. Presencia que non é posible acometer co número de efectivos actuais de Policía Local e Nacional. Nese sentido, vai a nosa proposición, que seguro que coñecen, de impulsar os mecanismos de provisión de postos, de mandar do Ministerio a ampliación, actualización e incremento do catálogo de postos de Policía Nacional, a elevación de rango da Comisaría de Policía a rango superior, que conlevaría automáticamente certos servicios, por exemplo, a UIP, que estarían instalados de forma permanente en Santiago, e, por outro lado, instar o Ministerio de Interior a facer concurso para dotar a Policía Autonómica dos 75 efectivos que consideramos mínimos na actualidade. Nada máis e moitas gracias. Grazas, quedanlle 15 segundos para a segunda quenda. Ten a palabra o señor Duro, cando queira. Gracias, alcaldesa. Boa tarde a todos e a todas. Eu, de verdade, señor de la Fuente, non acabo de entender a súa teima en trasladar un apocalipse de delincuencia urbana no noso municipio que realmente non se corresponde coa realidade. Sin sacarlle con todos os problemas que poidamos ter, como calquera outro espacio urbano da nosa contorna, como ben dixo Santa Marta, hai un punto de consumo de drogas pois preocupante, como en calquera outra cidade, vou dicir, do mundo occidental, sin xa non estendelo mal. E os incrementos de porcentaxes que vostede fala, pois igual hai que estudalos, porque as porcentaxes son fáciles. Voulle poñer un caso, un exemplo. Unha actuación contra a trata de persoas e contra a prostitución, por exemplo, supón un aumento importantísimo do número de delitos, porque efectivamente de aí saen un montón de denuncias que antes non se coñecían. E iso a túa estatística elevacha dun xeito importante. É positivo que se eleve esa estatística por eso? Sí, porque se están actuando contra os delitos. De calquera xeito non vou entrar nese debate máis, porque realmente non nos leva a ningún lado, pero voulle poñer outro dato tamén. Este domingo puderon ler unha enquisa na Voz de Galicia, que eu estou seguro están contentos con esa enquisa, porque dan uns datos moi positivos na súa actuación como grupo municipal, pero tamén indica que a seguridade cidadá está no 13º posto entre as preocupacións da cidadanía de Compostela. 13º. Entón, temos problemas, digamos, de delitos na cidade, como ten calquera outra cidade. De aí a que se xamos iso, un apocalipse de delincuencia urbana, eu creo que hai moito camiño. E estou totalmente de acordo en que Compostela ten un problema de carenza de efectivos suficientes das forzas e corpos de seguridade, sen dúbida. Temos as nosas particulares como capital de Galicia, como destino turístico, que arrastra todo o que arrastra. Entón, necesitamos un persoal, sí, particularmente na policía local, sen dúbida, e eu como concelleiro padezo esa falta de efectivos. Non crean que non son conscientes. Pero, bueno, eu creo que nas posibilidades que ten o Concello como entidade pública se está facendo todo o que se pode. Efectivamente, hai que reclamar noutras instancias facelo. Ahora, tamén creo que temos que apuntar a quen lle temos que pedir que actúe. Por iso, presentamos unha emenda, a moción, no punto 4 da súa moción, no que creemos que o Concello non debería instar ao Ministerio ao respecto das actuacións relacionadas ca policía escrita, senón que debemos instar a Xunta, que é a responsable, ou a competente, ou diga como queira, para aumentar eses efectivos. Simplemente aceptan esa emenda e nos imos votar a favor. Se non aceptan, pídolles que nos permitan votar por puntos. Grazas. E non entendí ningún. Grazas, señor Duro. Polo Partido Socialista,
Señor Muiños, cando queira. Sí, boa tarde, compañeiras, compañeiros. Eu tamén lle iba a solicitar poder votar por puntos, sobre todo o noso sentido da votación. Vai ser favorable nos 3 primeiros puntos, pero no 4 xa é diferente, explicarei por que non sei se é posible, senón, pois, teríamos que modificar. De novo, pois, unha proposta do Partido Popular na que se quere trasladar pois unha imaxe de Santiago que coidamos pois que non é axeitada, que non ten nada que ver ca realidade. Tamén esos datos de ese incremento de criminalidade, pero xa o decía o compañeiro Xanduro, non? Hai certos datos que sube a estadística, é bo que suban esas estadísticas, eso que porque están a traballar os distintos corpos e forzas de seguridade, non? Queremos trasladar, deberíamos ser os primeiros, non? Os que somos os representantes municipais, pois trasladar que Santiago pois é unha cidade tranquila e segura, con esos puntos conflitivos, como se ben dixo, pero todos somos conscientes de que cos efectivos que hai se está pois a facer o máximo posible e moitos casos son cuestións de tempo, de moito traballo pois que necesitan pois todos os corpos e forzas de seguridade. Na cuestión punto 1, na cuestión da policía local, os socialistas creemos que é preciso pois acelerar eses procesos para cubrir os efectivos deste corpo. Temos que ter en conta que o proceso é lento, porque hai que contar que despois do proceso da oposición os aspirantes teñen que formarse logo na Academia de Policía. Aproveitemos esa tasa de reposición para acadar ese objetivo de ter esos 177 efectivos. Temos que marcarnos no horizonte pois o 2027, non? O seguinte ano santo, donde todos esos efectivos pois serán totalmente pois necesarios, non? E tamén é importante pois falar, xa que se fala aquí, de instar ao goberno central pois que non se está a investir en materia de seguridade. Non é así. Se falamos pois a nivel de infraestructuras, pois o goberno central, pois preto de 1 millón de euros, pois está investindo, que se están realizando as obras na comisaría de policía, en Rodrigo de Padrón, onde iban a estar pois unhas novas dependencias para cando se teña que desplazar ao IP, uns novos locais para o sindicato, mellores instalaciones, máis comodidades. É importante decir que a maior actuación, esos 14 millóns de euros que se están agora en este momento a realizar que no novo cuartel da Guardia Civil, que é en sí a maior inversión de toda España que vai a facer o Ministerio de Interior no noso Guardia Civil, así como pois en Galicia pois noutras zonas, non? Como pode ser a comisaría de Lonzas en Coruña, Centro de Cooperación Policial en Tui, en Monforte de Lemos, etcétera. E tamén con respecto persoal, pois dicir que Galicia alcanzou o ano pasado o maior número de efectivos de Policía Nacional e de Garda Civil da súa historia, chegando case aos 9.000 axentes entre ambos corpos. Esta cifra é un 7,8% superior a que se registraba na legislatura do Partido Popular e o fiel reflexo pois dese impulso que lle quere dar pois o goberno de Pedro Sánchez para recuperar pois esas plantillas afectadas por esos recortes presupuestarios dende que había pois no 2011. En Santiago a comisaría supera os 250 efectivos, sendo un 20% superior de fai 5 anos, e sí que estamos de acordo pois que esa comisaría principal. Penso que Santiago como capital de Galicia sí que o merece, así deste xeito estaría xa o IP aquí integrada, unidades caninas pois xa estarían aquí, non terían que desplazarse, sobre todo para a serie de eventos pois que hai, por cual é importante. Xa digo, e respecto pois ao último punto, non podemos estar de acordo porque en este caso somos coñecedores dunha carta que o pasado mes de xaneiro lle mandou pois o ministro de Interior, Marlaska, o que entonces era vicepresidente, o señor Diego Calvo, donde, por eso, nesta carta un pouco que decía que para convocar, como vos decía, desde convocar con urxencia esos 75 novos efectivos, o primeiro que hai que facer é pois a renovación do convenio que se está sin normalizar. Ese convenio pois ven no marco da Lei Orgánica 2/1986 de 13 de marzo de Forzas e Corpos de Seguridade para
reactivar, obrigas a decaída dese convenio que xa está vencido. E sin a sinatura dese convenio, como ben saben, o mantemento da unidade adscrita carecería dese respaldo xurídico. E, asimismo, tamén considérase imprescindible para garantizar a financiación da respectiva unidade que a Xunta de Galicia colabore ca súa financiación mediante a cobertura dunha cantidade anual equivalente ao 50% dos gastos do seu mantemento. Esta carta non solamente ya mandou, neste caso, a Xunta de Galicia, tamén houve outras comunidades que si ya habían reclamado tamén o mesmo, e dai que, mentres non está formalizado ese convenio, por eso penso que o primeiro paso que hai que dar, que Xunta de Galicia, estar Xunta de Galicia, para que se axilice a sinatura dese convenio para despois poder solicitar ese maior número de efectivos. Dai que solicitamos o poder votar por puntos. Grazas. Grazas, quedanlle tamén 15 segundos. Señor de la Fuente, cando serían 15 segundos, explicar un pouco a posición, se quere, o tempo que teña. Sí, dedicarei ese... Sí. Que pasa, porque non vai isto? Aí vai. 15 segundos, non me dixo? Sí. Dedicarei ese tempo, entonces, a postura sobre a emenda. Bueno, cando limos a emenda me causou certo costume entendela, non? Porque fala de que instar a Xunta como administración competente a dar traslado ao Ministerio do Interior a necesidade de convocar un socio concurso. O concurso lle corresponde convocar ao Ministerio do Interior, polo tanto é obvio que a Xunta non é competente para facer eso. O único que nos podería quedar pensar é que a Xunta de Galicia é a administración competente para dar traslado ao Ministerio do Interior, cousa que non ten sentido. O Concello pode perfectamente, como noutras ocasións e por outros temas, dirixirse directamente ao Ministerio do Interior, como non, é unha cousa que lla afecta directamente. Polo tanto, non aceptaríamos a moción, non temos inconveniente en que se vote por puntos o resto da moción. De acordo. Señor Duro, cando queira. Nada, pois agradecer que nos deixen votar por puntos, nada máis. Non sei se queren engadir algo en 15 segundos tamén que ten, señor Muiños. No, aceptar os puntos, reflexar o sentido do noso voto. Nos 3 primeiros puntos imos votar a favor, no cuarto en contra, por isto que expliquei, non? Porque sí que é necesario ter actualizado ese convenio para despois poder facer os distintos procesos. A día de hoxe non está actualizado. De acordo, daquela creo que podemos votar o paquete dos 3 primeiros e o último, non? Quere comentar algo? De acordo. Pretendo facer uso do direito a rematar para ratificar ou rectificar, neste caso, ratificar a nosa postura. Falaban de que non perciben no pálpito da cidade esa inseguridade, o comentou tanto o señor Duro, como non sei exactamente en que cidade viven, pero eu ando pola rúa e a xente nos transmite a súa preocupación polo incremento da inseguridade que si se está producindo. Non hai máis que facer un relatorio, unha recopilación de titulares de periódico deste último ano para darse conta de que si hai un incremento e unha preocupación creciente pola delincuencia na cidade. Unha asociación de veciños acaba de reunir en asamblea a toda a veciñanza dun barrio importante como de Santa Marta para lanzar, non sei se se deron conta, unha voz de auxilio pola situación que están vivindo. Por tanto, creemos que sí. Pois non. Segura depende con que nos comparemos e depende de que paramos. Desde logo é máis insegura que fai un ano. Trata desa cuestión de orden. O último minuto para ratificar ou ratificar unha postura, non para saltar un discurso. Estou de acordo. Vale. En todo caso, sí que lle solicito o de sempre. É simplemente para ratificar e rectificar e non para continuar incidindo en argumentos que xa dixo con anterioridade. Pídolles que se cinxan ao que di o regulamento. Os argumentos eran algúns que xa estaban dados. Non imos seguir discutindo, deixeino falar. Eu son quen organiza o pleno, pídolle, por favor, que no minuto, se o queren utilizar, que utilicen única e exclusivamente para rectificar ou ratificar a posición, decir a posición sobre as enmendas. Iso é o que marca o regulamento e non para insistir en argumentos que xa foron dados. Señor secretario, procedemos á votación, podemos xuntar os 3 primeiros puntos da moción e logo o cuarto. Moción presentada polo Partido Popular para o incremento en Santiago do número de efectivos de forzas e corpos de seguridade. Votación, entón, dos 3 primeiros puntos. Votos a favor. Grupos municipais. Unanimidade. Votación do cuarto punto. Votos a favor.
Grupo Municipal do Partido Popular, votos en contra. Grupos municipais do BNG, Compostela Verde, Partido Socialista. Pasamos daquela a cuarta moción na orde do día presentada polo Partido Popular para o deseño dun programa de muralismo municipal. Quen o defende? O señor Constenla, cando queira. De nuevo, muchas gracias. Buenas tardes. El arte urbano desempeña un papel fundamental en el embellecimiento y la mejora de los espacios públicos en las ciudades. A través de los murales, el arte urbano transforma entornos monótonos en lugares vibrantes y visualmente impactantes. Tiene la capacidad de convertir fachadas grises y aburridas en lienzos llenos de color y expresión. Estas obras de arte no solo decoran las paredes de los edificios, sino que también infunden vida y energía en espacios públicos, creando un ambiente más atractivo y agradable para residentes y visitantes. Cada vez ganan más en popularidad como una forma de expresión artística contemporánea, al reflejar la cultura contemporánea, valga la redundancia, de una manera auténtica y directa. Asimismo, ha demostrado tener un impacto significativo en la transformación de algunos espacios públicos. Estas intervenciones artísticas mejoran la estética de los barrios y revitalizan áreas abandonadas o degradadas, convirtiéndolas en destinos turísticos y puntos de referencia. Una de las ventajas más destacadas del arte urbano es su capacidad para brindar visibilidad a artistas emergentes. A diferencia de las galerías tradicionales, donde puede ser difícil para estos autores exponer su trabajo, el arte urbano ofrece un escaparate directo al público y estos artistas pueden mostrar su talento y estilo personal, llegando a un público más amplio y diverso. El arte urbano también actúa como medio de conexión entre artistas y comunidad. Las intervenciones artísticas en espacios públicos pueden ser interactivas, invitando a los espectadores a participar o reflexionar sobre el mensaje transmitido. Estos proyectos artísticos son una actividad cada vez que se va extendiendo más por Europa y por diversas ciudades españolas, y hay muy buenos ejemplos en toda la geografía del país. Incluso en nuestra ciudad encontramos también algunas obras en ciertos puntos, pues como la propia barrio de Pontepedriña o Romero Donayo. Un buen ejemplo también de esto pues también se puede encontrar en Ferrol, que organiza cada año un festival de este tipo, o Lugo, que si ustedes recuerdan llegó a ganar un festival internacional con un gran mural sobre una de sus fachadas. El proyecto que presentamos debería caminar hacia el establecimiento permanente de una ruta de murales y de un museo de muralismo contemporáneo. A través de las rutas, los aficionados a este tipo de arte urbano tendrían la opción de descubrir los barrios en los que se ubican y desde luego interactuar con nuestros vecinos, mientras que en el otro orden de cosas, el Museo Virtual de Muralismo Contemporáneo se abriría a la ciudadanía y a los visitantes a través de códigos QR que en la propia obra de arte pues permitiría obtener más información sobre los autores de esas obras, sobre los procesos creativos, etcétera. Estas iniciativas que hoy les presentamos podrían financiarse también a través de fondos o de programas de desarrollo urbano como los propios fondos EDUSI y podrían contribuir de manera decidida a convertir a Santiago en un epicentro de artes plásticas y de creación que apostase por la cultura como motor de desarrollo económico y social. Con relación a la enmienda que nos hacen llegar, nos inclinamos a no aceptarla y he de darles una explicación sucinta. Los dos párrafos que ustedes proponen que eliminemos nos parecen especialmente importantes. Por un lado, porque en uno de ellos planteamos implicar al conjunto de vecinos, a aquellos que tienen pues a veces propiedades en mal uso o son propietarios de muros susceptibles de recoger algunas de estas obras, y entendemos que es muy importante pues contar con ese apoyo y de algún modo movilizar esa voluntad a través de alguna iniciativa. Y en segundo lugar, animarles. El segundo párrafo que ustedes quieren eliminar y nosotros ratificar se refiere a una cuestión que entendemos que implica ser más ambiciosos, es decir, no tengan ustedes miedo a que invitemos a artistas internacionales a crear en los lienzos urbanos de nuestra ciudad. Esto sería bueno para ellos y sin duda para nosotros. Muchas gracias. Grazas, señor Constenla, polo Partido Socialista. Señora Rosón. Sí, boa tarde de novo. Pois a verdade é que eu, pensei que se iba aceptar a emenda do Goberno, posto que entendemos que tanto o punto cuarto como o quinto xa se están cumplindo, o sea, non se pode intervir en unha propiedade privada sin o acordo por parte da
propiedade, o sea, sempre que se fixeron calquer tipo de intervención en medianeiras ou en muros ou en calquer elemento de propiedade privada, sempre se fixo a través dun acordo con eles, non? E con respecto ao quinto punto, moi interesante, tamén temos que decir que nas dinámicas destes últimos anos con respecto ao arte urbano e ao muralismo xa incorporan obras de artistas, casi todas mulleres que son de fora de España. Dende logo, hai moitas galegas, hai moitas españolas e hai tamén un número importante de persoas, de artistas que veñen de fora. Creo que Santiago é un exemplo e é unha pena porque realmente creo que está moi ben plantexado os primeiros puntos e os compartimos, por eso insisto en que ainda hai tempo para darlle a volta ao tema. E a nosa intención era votar a favor pois se asumira esa emenda, non? Porque de alguna maneira pois nos estamos entón condicionados e absteríamos, non? Dende logo, creo que Santiago de Compostela é un exemplo ordenado de como se vai incorporando o noso patrimonio ese arte urbano tan importante, tan actual e que pois, como decía vostede, pois ilumina moitos ámbitos da nosa cidade e no noso caso, pois a través de festivais tan importantes como o de las FES, que é un festival que non é únicamente de Santiago, sino de todo o que é o Santiago Grande, con Ames, con Brión e con Teo, que, como decía, o que fai é aumentar o noso patrimonio a través de todas esas obras, que reflexa moi ben, expresa moi ben e conecta moi ben cas novas xeracións, porque unha forma parte de esa cultura urbana que tanto lle presta a xuventude e que tamén lle gusta moito a xente de idade. Temos que recordar esas intervencións en diferentes barrios de Compostela, como son Pontevedriña, como é San Lázaro, como en Conxo, onde a través dun proxecto moi colaborativo, moi de acordo cos colectivos veciñais, se va feito durante estes anos en Compostela. Existe xa un roteiro consolidado en torno á arte urbana da nosa cidade, que nace ademais de Conxo e que se estende por toda a nosa cidade. Por lo tanto, pois se chega a un acordo para eliminar os dous últimos puntos, nos votaríamos a favor e senón, pois teremos que absternos. Nada máis e moitas grazas. Grazas, señora Rosón. Ten a palabra a señora Louzao. Moi boa tarde. Ademais da relevancia no cultural e no urbanístico, esta moción vai precisamente na liña na que tanto insistimos tamén dende o Goberno Municipal de que é preciso levar a cabo medidas que descentralicen o foco turístico. Nese sentido, pois confiamos contar co apoio do Partido Popular naquelas iniciativas que desenvolvamos desde o Goberno Municipal que vayan nesta liña, que é fundamental para ese cambio de modelo turístico na cidade, e tamén agradecemos as súas propostas como esta que traen hoxe aquí. Pero neste caso vemos igual algo de descoñecemento, pois propoñen algo que xa se fai, como tamén indicaba a concelleira Mercedes Rosón. O Concello xa conta desde hai anos cun programa estable anual de intervencións muralísticas, ademais de ter algúns puntuais a maiores cada ano e tamén colaborar con programas que impulsan outras entidades. En concreto, é o Departamento de Mocidade Municipal o que ten un programa específico que leva xa unha década fomentando o muralismo na cidade, con 3 ou 4 novos murais cada ano en función das posibilidades orzamentarias. Trátase do Compostela Contemporánea, Festival de Muralismo e Intervencións Urbanas. Ademais, no termo municipal, como tamén recordaba a señora Rosón, pois tamén se desenvolven diferentes iniciativas como Delas Fest, que organiza 7H Cooperativa Cultural desde o 2019 na Bisbarra de Compostela, e no que colabora o Concello de Santiago, e este ano, además, aumentaremos a colaboración e no lugar de un mural que se fai habitualmente, pois faránse 2. E hai tamén outros departamentos do Concello, como dicía, que puntualmente fan este tipo de actividades. A UMAZ, Acción Cultural ou Turismo, por exemplo. A finais do ano pasado, na recuperación dun tramo na senda Ponte de Sar San Marcos, en concreto no túnel do Multiusos, promovemos un mural desde Turismo no que podemos ver varias xacias elixidas pola súa relación cos ríos, fontes e mananciais de auga doce, poñendo tamén en valor os nosos seres mitolóxicos, a nosa historia e a nosa cultura.
En canto ao inventario, xa hai un listado de espazos nos que poder realizar as intervencións. En todo caso, é unha tarefa inxente porque prácticamente todos os edificios do Concello, salvo os ubicados na zona especial de protección, pois son susceptibles de contar cun mural. O que se fai é solicitar que os propietarios se candidaten a través da web ou redes sociais dos diferentes festivais e despois analízase se esas paredes cumpren as condicións e fanse os murais. A respecto do coñecemento dos murais, compartimos o 100% este punto da moción. Existe xa, como se comentaba tamén, o Paseo Compostela Mural, que propón unha ruta por 16 obras que comeza no Castiñeiriño e remata nas Fontiñas. Dende Turismo de Santiago, xunto co Departamento de Mocidade Municipal, están traballando nesta liña para pôr en valor o conxunto de murais cos que contamos no Concello, así como tamén os seus autores e autoras, e ao mesmo tempo, como dicía ao comezo, para que axuden esa liña de xestión dos fluxos turísticos e de coñecer Compostela en todas as súas vertentes. Por iso abriremos un apartado de arte urbana na web de Turismo de Santiago que os recolla a todos e os xeolocalice, facilitando así a súa visita. Para apoiar a moción, efectivamente, como dicía vostede, pedíamos que retiraran os puntos cuarto e quinto e senón, pois pedímoslle se se podería votar por puntos. Polos seguintes motivos. O proceso de escolla dunha ubicación para un mural é un tema complexo no que hai que ter en conta múltiples factores: orzamento, visibilidade, disponibilidade, accesibilidade para colocar a montaxe precisa e ou as propias características da parede, que ten que ser dun material que permita que se poida pintar sobre el. E, ademais, outro dos criterios que é preciso ter en conta é a permanencia no tempo do mural. Xa que se vai facer un desembolso económico, o lóxico é que se faga que o obxectivo de que este mural perviva no tempo como unha manifestación artística da que poida disfrutar a veciñanza e mesmo as persoas que nos visitan e non sexa só unha solución puntual para particulares. Se me paso, résteme, por favor. En relación a contemplar un programa que convide a artistas internacionais a facer estes murais, por un lado xa indicamos que contamos xa con este programa e por outro, neste programa, ademais, por suposto, de haber artistas internacionais, o que se prima é a elaboración de murais por artistas locais e galegos, porque se entende que é tamén unha forma de promocionar a nosa industria cultural e de plasmar a visión das nosas artistas en diferentes espazos da cidade. Por lo tanto, pedimoslle, se pode ser entón, pois que votemos por puntos. Moitas grazas. Restarei 20 segundos e agora quen dá para a réplica o señor Constenla cando queira. Gracias de nuevo. Gracias a las dos intervinientes por sus palabras, señora Rosón. No tengo inconveniente en aras del consenso de aceptar esta enmienda, pero no quiero dejar de decirles, quizás no me expliqué de manera adecuada, ustedes no me entendieron bien. El hecho de que algo se venga haciendo no es óbice para que no se recuerde la oportunidad de hacerlo. En el punto 4 se viene a decir impulsar y fomentar implicar a los propietarios de solares mediante algún tipo de incentivo. Yo lo que venía a decir es que trabajemos para incentivar un mayor. Yo soy conocedor, como no puede ser de otra manera, lo que se está haciendo, pero me parecía que era importante que quizás se recogiese la oportunidad, como digo, no solo de respetar la voluntad de los propietarios, que ya sé que se hace como es natural, sino de animarles de manera activa a que colaboren con este programa. Señora Loufau, usted insistía mucho, evidentemente, en la presentación de esas iniciativas y yo, como le digo, las conozco y las comparto, me parece que son muy razonables, pero el sentido de la propuesta que este partido les hace a ustedes hoy no solo se recoge, como digo, en el texto literal de la intervención que les hemos hecho llegar, sino también en mi texto que oralmente les he explicado. Y lo que he planteado es la oportunidad de crear un programa un poco más ambicioso. Hablamos de un museo permanente, donde se pueda recoger, como digo, a través de códigos QR y de espacios online, pues más información sobre los procesos creativos, los autores, sus obras, etcétera, la oportunidad de contar con un material de difusión que en la actualidad no existe, que indique dónde se pueden observar estos murales, etcétera. Y el hecho de que yo les animase a contemplar la oportunidad de establecer un programa que invitase de manera activa a artistas internacionales, pues también era una manera un poco ambiciosa, ¿no? Yo sé que ustedes, efectivamente, en estas iniciativas, como se decía, y usted se encargaba de recordarlo, bueno, pues participan algunas personas que no tienen su origen en Santiago, pero mayoritariamente son vecinos nuestros. Yo lo que le planteaba es seamos más ambiciosos y seamos capaces de invitar pues a esos grandes autores de murales internacionales a que tengan obra en nuestra ciudad y como un elemento más, como digo, de oportunidad turística. Ya por último, acabo ya, solo son 3 segundos, si es tan amable.
y me acabo de perder. Doña Miriam, mire, el pleno pasado recordará que también trajimos otra iniciativa relacionada con la descentralización del turismo. Ahora, este es otro elemento que incide en el mismo sentido. Por tanto, no dude usted en que este grupo municipal hará sugerencias que entiende que es lo mejor para esta ciudad. Muchas gracias. Grazas. Señora Rosón, non sei se quere intervir ou non. Señora Louzao. Nada, simplemente non sei se permiten a votación por puntos. Digo que en aras al consenso vamos a aceptar a... Precisamente por iso lle agradecía que sempre que traen este tipo de propostas, como fixemos o pasado mes, pois agradecerémolo e traballaremos para que se leven a cabo, e tamén insisto no que decía agora de que efectivamente creemos que é importante que na web municipal estén xeolocalizados, incluso se poida facer varias rutas para tamén fomentar esa visita. Moitas grazas. Pois pasamos daquela votación coa incorporación da emenda, señor secretario, cando queira. Sí. Moción presentada polo Partido Popular para o deseño dun programa de muralismo municipal coa emenda. Votos a favor. Unanimidade. Imos logo coa penúltima emenda moción do día de hoxe, presentada neste caso polo PSDG-PSOE, relativa á situación das familias ucraínas en Santiago. Quen a defende, señora Val, cando queira. Bueno, boa tarde a todas e a todos. Vou a procurar ser breve, porque xa na visita que tivemos a fortuna de ter o pasado 15 de maio de familias, de refugiadas e refugiados que temos en Compostela procedentes de Ucraína, pois máis ou menos podemos coñecer de primeira man un pouco a súa situación que, bueno, como ben saben, pois están acollidos a unha serie de programas que de algún modo pois todo parece indicar que van a finalizar sen que nada se poña enriba da mesa pois de algún modo para solucionarlos de xeito inmediato, porque realmente hai que darlles asistencia e solucionarlles polo menos de entrada no curto prazo determinadas necesidades, porque a ver, todos sabemos que cando viñeron para aquí eles pensaban que viñan de modo temporal, pero o certo é que xa van máis alá de 819 días dende o inicio da guerra de Ucraína. A verdade é que non parece que a cousa vaya a ter fin, e moita xente xa non é, aínda que se poña fin á guerra, aínda que finalice, que como todos desexamos a guerra, o certo é que moitas familias non teñen a donde volver, con lo cual sí que é verdade que hai que proceder á súa integración real e efectiva. Desas familias, en concretos que están en Monte do Gozo, recordemos que son 23 familias, dos cales son 16 nenos, 2 persoas con discapacidade. O certo é que as nenas e nenos son os que quizáis mellor integrados están, porque teñen quizáis moita máis facilidade, pero o certo é que temos que axudar a integrar a totalidade das familias, sobre todo as nais, que son as nais, as aboas, porque os pais ou avós, pois tristemente quedaron no frente, a verdade, pois para axudarlos a integrar de xeito efectivo. Para eso, pois, acompañalos non só na integración social, sino tamén na integración laboral, conseguir pois que poidan encontrar traballos que lles permitan conciliar, porque realmente era un dos problemas que poñen en riba da mesa. O certo é que encontrar un traballo que lles permita cuidar das nenas e nenos é complicado, xa nos costa a nos, a veces no día a día, e tendo traballos relativamente estables, pois para canto máis a estas persoas que están aquí tan en situación en precario. Por eso, por todo isto, e tendo en conta que estes programas transitorios van a poñer o seu fin e que, dende logo, temos que poñer en marcha ou adoptar medidas para a súa integración real e efectiva e de algún modo permanente na nosa sociedade de todo este colectivo, é polo que trasladamos ao pleno da corporación este acordo, instar ao goberno municipal a iniciar conversas pois con outras administracións, con outras entidades sociais e benéficas pois implicadas coas familias ucraínas no noso concello para consensuar pois políticas sociais de integración e pôr en marcha programas específicos de formación e inserción laboral. Do mesmo xeito, é dicir, a través das distintas conversas coas distintas administracións públicas, pois solucionar inicialmente o problema de acceso ás vivendas dignas. E por eso pois trasladamos esta proposta ao conxunto do pleno da Corporación Municipal. Moitas gracias. Grazas. Ten a palabra a señora Rozas, cando queira.
Moi boa tarde a todos e a todos. Eu tamén vou intentar ser breve, como di o Partido Socialista na súa moción e acaba de explicar, expoñer Marta Val, a concelleira Marta Val. As familias ucraínas levan case 800 días en Santiago de Compostela e dende a súa chegada ao Concello e tamén diferentes entidades sociais fixeron un traballo intenso para garantir a súa protección e a cobertura das súas necesidades básicas. Eran vostedes quen estaban gobernando no momento en que chegaron a maior parte das familias ucraínas e, polo tanto, pois son vostedes ben coñecedores dos diferentes servizos e do diferente traballo que se implementou dentro do Concello de Santiago, non? No texto falan de que esa cobertura fixose ou ese traballo se fixo desde un punto de vista caritativo. Eu teño que decir que non comparto ese tipo de descripción e creo que na exposición que acaba de realizar a concelleira Marta Val tampouco fai, non? Me parece unha explicación máis acertada. Eu creo que é un matiz importante decir que non foi unha cuestión caritativa, senón que é unha cuestión de xustiza e de dereitos sociais. E creo que acaba de explicar moi ben na súa exposición cando fala de integración e de inserción sociolaboral, non? Pero eu quería tamén insistir nesa visión. Durante este mandato tivemos xa diferentes reunións coas entidades sociais implicadas e seguiremos tendo. Temos, de feito, nos próximos días, iba a ser a semana que ven, pero finalmente creo que vai a ser na segunda semana de xuño, pois unha reunión tamén coas familias ucraínas. Eu creo que nesta cuestión que traen vostedes a pleno vamos a ter consenso. Está ben rematar pois este pleno non con consenso. Durante este tempo que levamos gobernando, as diferentes familias ucraínas que se foron achegando a servizos sociais, que tal vez agora nos teñamos que nos achegar as familias, pero as que se foron achegando aos servizos sociais fomos tramitando pois diferentes trámites administrativos como o seu empadronamento, foron informadas dos diferentes recursos públicos existentes que hai, que lles poden servir de axuda, tanto municipais como autonómicos, para a cobertura das súas necesidades básicas. Xestionamos xa dende servizos sociais pois axudas de inclusión social a familias ucraínas ou tamén tramitamos prestacións como poden ser a Risga ou, no caso do Concello de Santiago, a Ordenanza de Garantía Básica e vinculamos todo iso a un itinerario social, que é o que realmente importa, non? Ese itinerario de inclusión social. Mais alá desas accións que foron accións iniciais, agora estamos nun traballo, como ben indica vostede na súa exposición, dun programa municipal de inclusión sociolaboral, porque, como ben decía, pois lamentablemente, esa situación que inicialmente se podía prever como temporal, pois parece que non vai a ser así, non? Entón, estamos tramitando un programa de inclusión sociolaboral a través da Escola Oficial de Idiomas, tamén tramitando a homologación de títulos e a participación en accións encamiñadas á busca de emprego. Trabállase, por tanto, dende servizos sociais na inserción social destas familias. Seguiremos traballando nese sentido, sempre con colaboración cas diferentes entidades sociais implicadas. Neste momento tamén estamos en proceso de contratación dunha profesional de traballo social para reforzar a atención á veciñanza de determinados ámbitos territoriais, entre eses ámbitos territoriais, pois a ubicación onde se atopan agora mesmo as familias ucraínas, no Monte do Gozo. Esperamos que esta tramitación de contratación de persoal pois se resolva nos próximos días para a súa incorporación, porque, dende logo, hai unha labor intensa aí que facer e é necesario, sobre todo, agilizalo, non? Rematou o tempo. Pois restemo da segunda quenda. Sei que todo o que podamos facer é insuficiente. E sei tamén que necesitamos a colaboración xa non só de entidades sociais implicadas, senón doutras administracións. Dende logo, a situación ben o merece, non? E dai tamén a emenda que lle propoñíamos, que non aclarou na súa intervención se a vai aceptar, que máis ben unha diferente redacción vinculada a aclarar ben o de procurar solucións para o acceso á vivenda. Dende logo sabemos das dificultades que se atopan estas familias para atopar vivenda, dificultades que non son exclusivas das familias que agora mesmo están vivindo no Monte do Gozo, e creo que debemos colaborar
entre todas as administracións públicas e entre as entidades sociais para procurar unha solución a esta problemática, non? En ese sentido, pois a presentación da emenda. Nada máis, gracias. Grazas polo Partido Popular. Señora Otero, cando queira. Boas tardes a todos e a todas. Señora alcaldesa, con motivo desta moción, dado que falamos de conversas con outras administracións, pois quero me retrotraer un momento a unha intervención que se produciu esta mañán, pola mañán aquí neste pleno. Fundamental colaboración e coordinación interadministrativa, pero primeiro que ten que haber é coordinación administrativa, na propia administración. Digo isto porque hoxe, pola mañán, a raíz dunha nova publicada nun xornal en relación a unha licencia ou retraso na licencia municipal relativa a unha residencia de maiores en Santiago, díxose neste pleno que a administración solicitante estaba pendente da presentación dunha documentación. Vostede mesma interviu para matizar este punto. Pois ben, mentres estábamos neste pleno, pois un técnico municipal estaba chamando a administración solicitante dicindo que toda a documentación estaba ben e que en media hora iba a emitir un informe. Entón, un pouco de seriedade, estamos na capital de Galicia, ou na casa de Tócame Roque. En relación a esta moción, todos somos coñecedores, lamentablemente, que con motivo do conflicto de Ucraína produciuse un desplazamento de grandes fluxos de persoas residentes nese país aos países do entorno europeo. Deste xeito, distintas comunidades autónomas e concellos foron acolledores das distintas persoas ucraínas que por distintas vías foron chegando. Por suposto, Galicia e Santiago tamén acolleu estas persoas. En resposta a esta emerxencia humanitaria, adoptáronse medidas excepcionais polas distintas administracións públicas, que fixo que a administración do Goberno central pois dictase 2 reales decretos relativos á concesión directa de subvencións a comunidades autónomas, tanto para a concesión directa ás persoas beneficiarias como ás administracións locais. A vista destes 2 reais decretos, publicouse no Diario Oficial de Galicia do 5 de xaneiro de 2023 e o 9 de xaneiro de 2023 2 ordenes de axudas. En relación á orden de axudas para administracións locais, repasando a memoria de servicios sociais do Concello de Santiago de 2023, na súa páxina 623, recóllese unha serie de subvencións recibidas polo Concello de Santiago e en ningún punto está unha subvención a este respecto. Temos 3 escenarios. Ben, un erro na memoria de servicios sociais, que dubido que fose posible este erro, a non concorrencia do Concello de Santiago a esta orden de axudas ou a denegación da axuda. Sen perxuízo de se o Concello de Santiago concorreu ou non a esta orden de axudas, o importante é que as persoas de Ucraína teñen a súa disposición unha serie de recursos. Hai que ter en conta que partimos de que dunha orden ministerial as persoas afectadas polo conflicto de Ucrania que chegan a España poden acceder de forma rápida ao réximen de protección temporal. Na propia moción, facedes referencia, todos sabemos que van a facer casi 800 días que as familias ucraínas están aquí en Galicia. Hai que recordar que o réximen de protección temporal ten unha duración dun ano prorrogable hasta un máximo de 3. Entón, estamos a cumprir os 3 anos, entón, quen ten a competencia en materia de estranxería, por iso falamos de cooperación interadministrativa. A concesión da protección temporal dá dereito a residir e traballar legalmente en España, a recibir atención sanitaria e, no caso dos menores, a acceder á educación. Ademais, no caso de carecer de recursos económicos, poden acceder ás axudas sociais, segundo varias vías: acceso ao sistema de acollida de protección internacional e acceso ás prestacións sociais normalizadas. A RISGA, ingreso mínimo vital, axudas de inclusión social e, por suposto, a todas as axudas sociais municipais. Por tanto, hai que recoñecer a labor, neste caso, dos servicios sociais do Concello en toda a labor e atención que prestaron a estas familias desplazadas aquí en Santiago. En todo caso, tamén é un problema non só das administracións públicas, senón que tamén temos que involucrar a cidadanía, posto que a cidadanía debe de ser o principal mecanismo de integración. Temos que ser posible de que estes beneficios dos programas, axudas e campañas a favor destas familias os convertan en actores activos dos proxectos comunitarios. Vamos a votar a favor, como non podía ser de outra maneira, desta moción. É fundamental a transversalidade e a colaboración institucional para camiñar todos xuntos cara a políticas sociais de integración que leven, en definitiva, a unha sociedade moi xusta. Moitas gracias. Grazas.
Tempo para réplica, señora Val, cando queira. Sí, bueno, moitas gracias. Empezando polo tema da emenda, a verdade é que teño que recoñecer que non entendíamos moi ben a emenda porque ven a dicir o mesmo pero con outras palabras, as cousas como son, con lo cual a verdade é por non facer guerra desto, se lles parece que queda mellor redactado ou se entende mellor, non temos ningún problema en aceptar a emenda, pero a verdade é que ven a dicir o mesmo pero con outras palabras, as cousas como son. Bueno, nada, simplemente que me alegro de que todas as forzas municipais estemos de acordo en este punto. Sí que é verdade que hai moitos programas, hai moitos reales decretos, hai moitas medidas, pero a veces, é dicir, temos que todas as administracións públicas poñer o noso graniño de area e a todas nos compete, porque todas temos competencias na materia para facer que cheguen e que realmente sean efectivas, que é do que se trata. Entonces esperemos que entre todos non é unha labor sinxela. A verdade é que me alegro moito do que citou especificamente a concelleira María Rozas, a tenente da alcaldesa, falando do programa municipal de inclusión sociolaboral a través da que están poñendo en marcha e tamén eses contactos coa Escola Oficial de Idiomas para a homologación de títulos. A verdade é que todas as medidas que se adoten en ese sentido serán moi necesarias, seguro que insuficientes, pero pasiño a pasiño vaise facendo o camiño e espero que polo menos axudemos un pouquiño a esta xente que temos aquí en Santiago de Compostela. Moitas gracias. Grazas, señora Val. Señora Rozas. Non vou facer uso da segunda quenda. Non vai facer uso da segunda quenda. Señora Otero. Tampouco. Vale. Vou facer eu uso desta quenda única e exclusivamente para responder ao tema relacionado con esa residencia. Como todo deixa rastro do que facemos na vida, non é hoxe porque saíse esa noticia nos medios de comunicación, senón que eu hai semanas que justamente lle comuniquei ao Departamento de Urbanismo que quería saber como estaba esa licenza, que pasaba, que acontecía, porque pasaban as semanas e esa licenza non se daba unha vez que xa foi feito ese anuncio desa residencia hai tempo, así que non foi motivado única e exclusivamente por iso. Mais como é lóxico, unha vez visto hoxe esa noticia, ás 7 da mañán eu mandeille un WhatsApp á directora de área de urbanismo para que me dera información en canto eu chegase ao Concello sobre ese tema e tamén me comuniquei, como é lóxico, co Concelleiro de Urbanismo. E ás 8:10 da mañá, cando eu cheguei ao Concello, falei justamente ca directora de área que me deu, tal cal lle ensinei antes ao señor Constenla, para que vise non foi algo que eu recollese despois, el pode dicir que o tiña aquí, entre os meus papéis desde hoxe pola mañán, ás 8 da mañán, deume en que situación estaba e mandoume o expediente onde non constaba que houbese esa incorporación desa certificación que faltaba. Eu tamén dixen na miña intervención que polas noticias que eu tiña de hoxe pola mañá a primeira hora da mañá. Se iso non é así, non lles caiba dúbida que se realmente sí que se incorporou ao parecer esa cuestión e non chegaba a estar metida no expediente, miraremos a ver que aconteceu e por que se tardaron eses días en incluir eso que se meteu nun día e tardou algo en chegar ao expediente. En todo caso, eu o que digo é que foi única, exclusivamente, eu trasladei a información que tiña de maneira, neste caso, técnica, a través do persoal que traballa en urbanismo. Entendo que eu contestei porque se fixo referencia a unha cuestión que non tiña nada que ver con isto. Agora, creo que este tema debe estar zanxado aquí. Non creo que sexa o sitio de poñernos a debater sobre el. Só 15 segundos, presidenta alcaldesa. O concelleiro de urbanismo dixo expresamente que había unha documentación que era unha solicitude e que, por tanto, non era válida. Dixo expresamente nesta sesión plenaria. Vostede colleu a palabra e dixo que estaba incompleto. Por tanto, hai un problema gravísimo no Departamento de Urbanismo. Un problema gravísimo. Xa digo que non é cuestión de debate agora este tema. Desde logo, se houbo algunha cuestión que non trasladásemos ben, foi pola información que tiñamos nese momento que nos comunicaba o persoal técnico. E, desde logo, se hai por algo que solicitar desculpas neste caso, non nos caen os anéis de solicitar desculpas e estudarase que foi o que aconteceu para que iso non se incorporase ao expediente ao seu debido tempo. Pasamos á votación, se lle parece, desta moción coa incorporación da emenda. Moción presentada polo PSDG-PSOE relativa á situación das familias ucraínas en Santiago. Votos a favor. Unanimidade. Apróbase.
Pasamos daquela derradeira moción do día presentada polo PSDG-PSOE para mellorar a situación das escolas unitarias do noso Concello. Señora Val, cando queira. Sí, bueno, nada, como sabedes, no noso Concello pois contamos con 3 escolas unitarias, que a Escola Unitaria do Galloso na parroquia do Eixo, a Escola de Bispo Teodomiro en Marrozos e a Escola de Orrial en Laraño. Son realmente escolas moi singulares, algunhas están ubicadas en concreto do Galloso en edificios pois moi singulares, incluso desde o punto de vista histórico e arquitectónico, pero sobre todo, e o máis importante, bueno, recoñezo que tuve ocasión de visitalas durante esta temporada porque non as coñecía de primeira man, é que pois ofrecen un servicio educativo pois moi especial, moi interesante, ofrecen unha atención educativa moi personalizada, as relacións coas familias pois é moi doada, dende logo a relación dos nenos cos entornos e cos entornos naturais, pois dende logo que facilita o seu desenvolvemento social, o seu desenvolvemento realmente educativo. Bueno, a verdade é que son escolas no que o coñecemento que o profesorado pois pode chegar a ter do seu alumnado pois é realmente moi importante pois para garantir esa educación tan necesaria e tan especial que se requiren das nosas fillos e fillas pois durante os primeiros anos das súas andanzas educativas. Pero é certo que estas escolas, recoñezo que non é de agora, pois ano tras ano vimos oindo son noticias ano tras ano pois risco de peche destas escolas unitarias. E o certo é que son unidades moi importantes non só para ofertar estos servicios educativos que son realmente excepcionales e moi interesantes, sino tamén pois para contribuir desde logo a que o noso rural non morra. A verdade é un rural sin servicios e un rural sin escolas, pois a verdade é que ten quizá isto va las papeletas de desaparecer. Por eso é tan importante manter estos servicios, aínda que non sexa realmente eficiente desde o punto de vista económico, pero, dende logo, seguro que son escolas moi eficaces desde o punto de vista do desenvolvemento das nenas e nenos que teñen a oportunidade de ir. Pero o certo é que estas escolas pois compiten en desventaxa co resto dos centros de educación infantil e primaria de Santiago de Compostela. Con desventaxa porque, bueno, en primeiro lugar, pois é necesario facer unha intervención nestas escolas. Son escolas que realmente son edificios antigos, é necesario melloralos, pero tamén sin ir xa a esa parte da mellora das escolas, pois é imprescindible que estas escolas pois conten con profesorado fixo. De feito, solo a escola unitaria, a día de hoxe, solo a escola unitaria de Orrial conta con profesorado fixo. A escola de O Galloso e a escola de Bispo Teodomiro non conta con profesorado fixo. Sobre todo, tamén é moi importante que estas escolas pois teñan un profesorado especialista para atender sobre todo os nenos con necesidades educativas especiais. Realmente a nós, que eu penso que a verdade cada día hai máis nenos con necesidades educativas especiais, é algo que creo que todos podemos constatar na nosa realidade. O certo é que estes entornos, estas escolas ofrecen entornos excepcionales para atendelos e para de algún modo contribuir ao seu desenvolvemento pacífico que necesitan de algún modo o seu ritmo sin excluílos. Por lo tanto, dende logo é un modelo que hai que impulsar, que costa, evidentemente, pero que hai que impulsar porque na práctica vai a ser moi eficiente de cara ao futuro. Quíteme da segunda intervención, alcaldesa, de cara ao futuro pois da inmediato de todas estas nenas e nenos, sobre todo dos nenos e nenos con necesidades educativas especiais. Pero tamén pois están en desventaxa porque realmente estas escolas pois carecen de servicios complementarios que teñen outros os centros de educación infantil e primaria de Santiago. Por exemplo, o servicio de comedor e madrugadores, que tamén sería interesante pois poder poñelo en marcha, ofertalo en estas escolas unitarias, ou o servicio de transporte escolar. Pois para todo isto, por un lado, que é necesario, por un lado, e vital que se proceda por fin á creación dun centro rural agrupado, que foi unha proposta
que xa foi tramitada en reiteradas ocasións á Xunta de Galicia por parte destas escolas unitarias e que lle permitiría ter esa necesaria autonomía, sobre todo desde o punto de vista do profesorado, sin ter que depender de outras escolas, como por exemplo das escolas de Lamas de Abade, é dicir, sin ter que pechar, porque como sabedes, a escola do Gaioso algunha vez tuvo que pechar, porque non tiña profesorado para dar clase. Dende logo, a creación deste centro rural agrupado pois axudaría precisamente a que ganasen en esa autonomía, sobre todo desde o punto de vista docente, pero tamén é importante que se poña no medio curto prazo pois en marcha en estas escolas o servicio de transporte e tamén que se poña en marcha o servicio de comedores e madrugadores. E por todos estes motivos elevamos ao pleno esta moción que se trata de instar a Xunta de Galicia que para o vindeiro curso forme coas 3 escolas unitarias de Santiago, rurais de Santiago, un centro grupal agrupado e tamén poñer a disposición destas escolas rurais o servicio de transporte escolar e tamén, por outra banda, instar ao Concello de Santiago a poñer a disposición destas escolas rurais o servicio de comedores e madrugadores. Quedanlle 20 segundos para a seguinte intervención. Señora Louzao, cando queira. Moi boa tarde. Non me vou parar a enunciar de novo todo o que ten de positivo unha escola rural, pois acaba de facelo vostede. En todo caso, está claro que é un valor a protexer, que ademais da relevancia do modelo educativo, pois axuda a fixar poboación no rural. No pasado mes de decembro falábamos aquí neste mesmo pleno da situación, como recordaba, da escola do Gaioso, que tivera que pechar un día por non terse sustituído a mestra nun permiso. Isto solucionaríase tamén cun CRA e se tivera unha mestra con praza definitiva, pero a Consellería teima en poñerlle a etiqueta de a extinguir e usa esa excusa para non quitar a praza definitiva, con todo o que iso conleva para crianzas de 3 a 6 anos. Somos plenamente conscientes do perigo que corren as 3 escolas unitarias que temos en Compostela, sobre todo a do Eixo, e por iso desde este goberno son tratadas con especial atención nas cuestións que son da nosa competencia. Como lembrarán, fixemos no Eixo precisamente a nosa visita de inauguración deste curso escolar para darlle tamén a relevancia simbólica que merecen. Nos entendemos que todos os centros deben de ser atendidos correctamente, independentemente dos nenos e nenas que acollan. E no caso das escolas rurais, incluso, como dicía, con especial atención precisamente polo risco no que se atopan. Ademais das melloras básicas que se fan de obras que se fan ao longo do curso, para do Rial en Laraño acabamos de aprobar a licitación dun novo parque infantil e hortas para uso educativo por 125.000 euros, que terá un prazo de execución de 40 días, co cal estará, esperemos, se non hai ningún problema, no inicio do novo curso escolar. Na escola do Gaioso rematamos todo o peche perimetral para garantizar a seguridade das crianzas, melloramos tamén o parque infantil e, ademais, estamos neste momento redactando o proxecto coa previsión de realizar ao longo deste ano e con fondos propios a súa conexión á rede de abastecemento municipal, ademais de saneamento. E incorporamos a Bispo Teodomiro en Marrozos a rede de servizos básicos do Concello coas obras que se están a executar neste momento con cargo ao POS. Con estas obras, que se completarán coas outras que se están pechando agora para facer este verán en distintos aspectos, quedarían as 3 escolas conectadas ao saneamento e abastecemento do Concello. Por suposto, ademais, contan con todo o apoio deste Goberno nas súas demandas ante a Xunta, por iso aprobamos esa moción que presentaron vostedes no mes de decembro, na que comunicábamos á Consellería a preocupación desta corporación pola situación destas escolas e o compromiso con esta forma con este modelo de ensinanza. E tamén instábamos a xefatura territorial a dispoñer dos recursos humanos necesarios nas mesmas. Por iso tamén ambos os grupos que conformamos o Goberno temos apoiado en diversas ocasións a creación dun colexio rural agrupado, dun CRA, que solucionaría moitas das cuestións que estamos comentando. Por iso votaremos a favor de novo da demanda do CRA, así como a do transporte. Lamentablemente, esta demanda dun CRA non foi escoitada desde a Consellería de Educación, que, como saben, nin siquiera deu resposta oficial a esta demanda feita no curso pasado, e segundo as familias, nas reunións que tiveron presenciais, o argumento da Xunta foi que Santiago de Compostela non é rural.
igual hai que invitar ao conselleiro ou a xefe territorial a que pasen un pouco o noso concello para que se desenganen desta aseveración. En canto á rede de comedores e madrugadores, como ben saben vostedes, non o incluíron no actual contrato que temos vixente neste momento que se aprobou no seu mandato en xaneiro do ano pasado. Entendíamos que porque consideraban que era a Xunta quen debería prestar este servizo e, desde logo, desde este goberno estamos de acordo, pero xa saben que non é así. O 20 de marzo do ano pasado, este pleno aprobaba, estando o BNG e Compostela Aberta na oposición, unha moción, résteme, por favor, se me paso, unha moción na que se lle pedía ao goberno local do PSOE daquela que estudara a posibilidade de ampliar o contrato de comedores e madrugadores ás 3 escolas do rural. E nos mantemos ese compromiso agora desde o goberno. Por iso fixemos esta emenda engadindo o de estudar, comprometéndonos efectivamente a estudalo de maneira real dentro da nosa estrategia nova que queremos facer do servizo de comedores. Como saben, queremos cambiar o modelo de comedores e pular por cociñas propias nas que sexa o Concello quen elabore os menús dos nenos e nenas e, por tanto, nesa nova fase dos comedores, pois estudar se a Xunta segue sen asumir as súas obrigas, incluir, por suposto, as escolas rurais. En todo caso, insistimos que tamén seguiremos demandando que a Xunta asuma as súas competencias e se somos os concellos que as temos que asumir, como parece que xa vai a ser, pois a lo menos que sexa co orzamento correspondente e preciso. Por iso lle pedimos que consideren ter en conta esta emenda. Moitas grazas. Grazas polo Partido Popular. Señora Barcia, cando queira. Boa tarde a todos e a todas. Hoxe desexo centrar a atención na relevancia crucial das nosas escolas infantís, especialmente nas zonas rurais. En Santiago de Compostela temos a sorte de dispor de escolas unitarias que coa súa educación gratuita e de calidade ofrecen unha base sólida para o desenvolvemento dos nosos nenos e nenas. É importante recoñecer o esforzo constante da Xunta de Galicia para garantir a súa continuidade e excelencia. Desde o ano 2009, a Consellería de Educación ten seguido un criterio claro: manter abertas todas as escolas unitarias con 6 ou máis alumnos matriculados. Este compromiso é parte dunha visión máis amplia de proporcionar unha educación igualitaria e accesible en todo o territorio galego. No noso sistema educativo contamos cunha gran variedade de centros distribuídos estratéxicamente, desde as escolas de educación infantil aos institutos de educación secundaria. Esta diversidade reflicte o noso compromiso coa educación e coa cohesión social. O esforzo orzamentario de Galicia para manter a ensinanza nas zonas rurais é exemplar. O investimento por alumno no medio rural é significativamente maior que nas zonas urbanas, con aproximadamente 9.000 euros por estudante en comparación cos 7.000 euros en áreas urbanas. Ademais, en servicios como transporte e comedor, Galicia triplica a media nacional, con máis de 120 millóns de euros investidos só en transporte escolar. Neste contexto, é esencial recoñecer o valor das nosas escolas unitarias e o compromiso continuo de todas as partes interesadas en garantir unha educación de calidade para todos os nenos e nenas. Moitas gracias. Grazas. Ten 20 segundos, señora Abal. Sí, dúas cousas. En primeiro lugar, non vamos a aceptar a emenda. Non vamos a aceptar a emenda porque entendemos que pode haber alternativas para poñer en marcha este servicio de comedor, modificar do contrato, etc. O contrato é susceptible de prórroga, etc. E en relación en concreto con isto que se acaba de decir, a Consellería do Partido Popular, dificilmente podemos manter as escolas abertas se non ofrecemos algo tan esencial como profesorado fixo. É dicir, iso é imprescindible. Profesorado fixo e tamén profesorado para atender os nenos con necesidades educativas especiais, con lo cual non se nos pode encher a boca con que realmente a Xunta de Galicia aposta por manter abertas as escolas unitarias e as está pechando por detrás a base de non dar servicios, porque o que pasa é que os nenos non van a esas escolas. Rematou o seu tempo. Entonces, non sei moi ben se van a apoiar, entendo que sí, porque se están a favor, supoño que estarán moi de acordo en que se constitúa un CRA, porque organizativamente é imprescindible para a supervivencia das escolas unitarias. Señora Louzao, ten minuto e medio. Bueno, vostedes aprobaron este contrato ano pasado e non recollía esta cuestión, entón, bueno, é un pouco surrealista que veñan agora pedíndonos isto, pero en todo caso, en aras do consenso e do noso compromiso coas escolas rurais, pois aprobaremos igualmente esta moción a non recoller unha data concreta neste segundo punto, porque, insisto, nós sí imos estudiar realmente e teñen o noso compromiso de engadilas á rede de comedores tan pronto como sexa posible a nivel, pois, tanto burocrático como orzamentario. Señora Barcia, espera que voy os 2 minutos, cando queira.
Resulta canto menos irónico, señoras e señores do Grupo Socialista, que agora propoñan medidas para as escolas unitarias cando durante os seus 4 anos no poder non fixeron absolutamente nada para implementalas. Por que non aproveitaron ese tempo para realizar estas melloras? É inadmisible que no acordo orzamentario no co Goberno municipal, asinado con atriz transparentes, non se animasen a asegurarse a posta en marcha dos servicios de madrugadores e comedor nestes centros. O que xa é absolutamente un delirio é que vostedes, señora Louzao, comprometéronse coa comunidade educativa a ofrecer estes servizos desde o próximo curso e agora rexistren unha emenda para máis estudos. Isto é unha burla á cidadanía. Mareando a con promesas baleiras é unha notable falta de acción. Unha vez máis, demostran a súa incompetencia, manifesta o criticar a xestión da Xunta de Galicia con datos erróneos. Aquí teñen un dato correcto e verificable. O criterio respecto ao mantemento das escolas unitarias é claro e foi máis favorable desde fai máis dunha década. Durante a época do bipartito, nos cursos 2007-2006 e 2007-2008, vostedes pecharon 27 e 26 centros respectivamente, mesmo con máis alumnos matriculados que os que agora enfrontan posibles peches. Así que, por favor, deixen de presentar estudos e enmendas que só atrasan a acción real. Súmanse as iniciativas concretas e realizables que xa están en marcha. Esencial que deixen de enganar aos nosos cidadáns con palabras baleiras. Enfoquémonos en accións reais. Moitas gracias. Pode usar un minuto se quere, sí, para fixar a posición. A ver, a posición do Partido Socialista é que temos que garantir a supervivencia destas 3 escolas unitarias, que somos das que estamos falando, Bispo Teodoviro, Gaioso e o Rial. É imprescindible, e para eso toda a comunidade educativa nos traslada que é imprescindible constituir un CRA, é imprescindible. Eu non sei se vostedes falan coa comunidade educativa. Por qué? Porque sin profesores non van nenos. Que nenos van a ir se non hai profesorado estable? Entonces, realmente non poden decir que a Xunta de Galicia aposta por estas escolas cando realmente despois do dito a feito hai un gran treito. Con lo cual, anímolles a que, dende logo, falen cos responsables da Xunta de Galicia e que, dende logo, se realmente lles importa tanto o rural, pois contribúan coa supervivencia destas escolas unitarias a que o rural de Santiago siga tendo un valor especial. Nada máis. Deixeina falar igual que o señor de la Fuente, pero eu insisto en que hai que revisar os criterios. Se é un minuto para fixar posición, non para volver a insistir sobre a argumentación que xa se deu. Pasamos á votación. Por cuestión de orde, por nós non hai ningún problema. Como utilizou o minuto a concellera do Partido Socialista, parécenos exquisito e correcto. Señor secretario, proceda a votación cando queira. Moción presentada polo PSDG-PSOE para mellorar a situación das escolas unitarias do noso Concello. Votos a favor. Grupos municipais, Socialista, BNG e Compostela Aberta. Votos en contra. Non hai. Abstencións. Grupo Municipal do Partido Popular. Apróbase a moción. Moi ben, pois rematamos a sesión. Moi boa tarde para todo o mundo.